Comezar o pleno ordinario deste mes. Sí, tranquilo. E queda grabado. E pódelo revisar na grabación. Queda a grabación como a quedan a de todos. Moi ben. Bueno, pois moi bons días a todos. Con algo de retraso, pediremos disculpas. Vamos a iniciar este pleno ordinario. O punto primeiro é decretos da alcaldía dar conta ao pleno de 27 do 11 de 2020. Que hoxe, vamos a ver, el señor secretario ten a palabra. Espera, César, solicita. Activa o micrófono. Sí. Bueno, buenos días a todos. Va a hacerse por el sistema ese de que no va a ser en directo, sino que posteriormente subirase a YouTube y todos vos poderéis intervenir. O primeiro punto é a dación de conta do decreto da alcaldía que dictou dende a data da anterior convocatoria da anterior sesión plenaria do mes de outubro ata hoxe. Consta no expediente e quedan enterados, e se non teñen copia poden obter en calquera momento. Vale? Moitas gracias, señor secretario. O punto 2, dación de conta dos informes de morosidade ao período de pago do Concello de Lalín e o cuadrado cultural de Lalín correspondente ao terceiro trimestre de 2020. Señor secretario, ten a palabra. Vamos a ver, a Tesorería dá conta do índice de morosidade deste Concello durante o terceiro trimestre que foi en líneas xerais en conxunto entre o Concello e o Padroado de 19 días con 71. En conxunto, o do Concello de Lalín foi de 19,66 días e do Padroado de 26,61 días. Quedan enterados, poden obter conta. Moitas gracias, señor secretario. Vamos co punto 3. Expediente de modificación de crédito extraordinario 22P. Ten a palabra Avelino, o concelleiro de Deportes. Espera, Avelino, que che activo aquí o micrófono. Carlos. Los micros cerrados. César. Micro. Xo cerrei eu. O problema é o meu. Moi bons días a todos. Como ben sabedes, pois, despois de varias negociacións e de moito tempo pois traballando sobre o tellado do Lalín Arena, ca empresa que o instalou, ca aseguradora, con Fran Miñán, que foi quen colleu a contratación e por aí, pois finalmente, como ben saben, pois vais a proceder á reparación do tellado do Lalín Arena. Esa reparación ten coste cero para o Ayuntamiento de Lalín, xa que a empresa que fabricou no seu día da nosa, pois finalmente faise cargo dos daños e de que a lona efectivamente pois viña cun defecto de fábrica. Comenzaremos as obras para o mes de decembro hasta o 24 de xaneiro. Non é a mellor época, pero certo foi que pois deu máis traballo do que se contaba pois chegar ao fin desa resolución favorable para o Concello e acordamos co Club Balonmán Lalín, pois xa que ten aí un parón de partidos aquí na casa, pois proceder nese mes e pico a facer as obras. Entre medias, nós queremos que o Lalín Arena quede en perfecto estado de revista e que non entre ningunha gota. Entón, queremos aproveitar, de paso que se vai a facer as obras no tellado, xa que se vai a sacar esas tres lonas que hai actualmente e poñer unha nova, queremos aproveitar para facer unha parte que evidentemente nos corresponde ao Concello, que sería a parte dos canalóns. Esa parte debese acometer agora para que quede ben xunto ca lona, porque vais ir facendo por tramos, entón o primeiro que se vai poñendo é un tramo de canalón e un cacho da nova lona e vais ir facendo todo por tramos. Entón, nós a par que se vai facendo eses traballos, pois queremos executar a mellora dos canalóns, poñer tamén unhos aliviadeiros para que un día que haxa moita auga, dada a capacidade do tellado, pois en vez de cando chega a 20-30 centímetros o canalón, a pesar de que sea moi ancho,
pois para que non bote auga para dentro, rebordará para fora, pero bueno, poderá ser un día ou dous ao ano. Entón, nós vamos a proceder a eso. Suprimimos tamén as claraboias todas que se ven desde abaixo, porque a realidade é que os clubs, cando están entrenando, sempre están cas luces encendidas. Entonces, pois, falamos de suprimir todas as claraboias, excepto as 6 de incendios, que son obligatorias por legislación, e vamos a suprimir esas claraboias todas. Entón, correspóndenos a nós tamén pois poñer a chapa que leva por abaixo, que se ve cando estás na pista, pois tamén nos corresponde a nós poñer esas chapas, que tamén será as que poñamos. E logo, prevemos tamén nesta modificación unha partida para modificar algunha parte do cumio da chapa negra, que, como saben, xa se levantou pois 2 veces, entón hai algunha parte que está deteriorada e queremosla cambiar para que o Lalín Arena quede en perfecto estado. Pero contamos que para o 24 de xaneiro estén todas estas obras terminadas e logo tamén procederemos aos arranxos ca pista, que, como ben saben, pois ao Concello de Lalín tampouco lle van a costar nada, faise cargo o seguro e vamos a arranxar a pista. E deste punto, pois, nada máis. Levamos esta modificación para facer eso, poñer eses canalóns en inós, que son inacabables, porque os que hai ahora mesmo pois son de latón, e levaremos esta modificación para eses canalóns, para esas chapas e para as chapas do cumio, e para que xa o tellado quede cerrado e perfecto por 15 ou 20 anos, polo menos. Pola miña parte, nada máis. Moitas gracias e bons días. Ben, turno para Paco Vilariño. Ten a palabra. Tens que lle dar ao micrófono. Eu douche ahora solicitar. Ayer lo teníamos que haber probado. Vale. Pues nada, bo día. A ver, nós imos apoiar, obviamente, esta proposta porque queremos que o Lalín Arena pois arranxe, non? O que, desde logo, é moi chamativo é que, bueno, un arranxo que afecta a canalóns, a unhas claraboias e un anaco de chapa que, vamos, que precise tantísimos meses para que se faga, non? E, vamos, non é unha cuestión de que deu moito traballo, como dicía o concelleiro, é unha cuestión de que se xestionou moi mal para que isto non acontecera. Non é que isto vaya a quedar en perfecto estado, faltaría máis, claro, que é a responsabilidade de manter as instalacións en perfecto estado. O problema é que trouxo moitísimos perxuicios, a xente que emprega o Lalín Arena e incluso con imaxen como está dando bastante mala, non? Porque cando chove, por exemplo, nos partidos do balonmán de Lalín, pois constantemente se ten que parar. Por lo tanto, non intenten vostedes vender algo que, bueno, pois moi sinxelo de arranxar, que tardaron moitísimos meses como se fora un logro, non? En todo caso, a nós o que nos interesa é que o fagan xa con maior celeridade posible para que ninguén máis sufra as consecuencias. Moitas gracias. Habrá que quitar polas fanfaltas 5 operacións. Moitas gracias, señor Vilariño. Vamos co Partido Socialista. Ten a palabra a Alba. A ver onde está Alba. Tranquilo, César, que eu só sei non facer o que non sei, é como non me vai estrechirme para arriba. Aí está. Alba, ten a palabra. Bo día a todos e Activa o todas. micrófono. Escoitádesme? Vale. Pois nada, nós neste tema, pois, por suposto, estamos de acordo con facer o arranxo e as melloras que haxe que facer no Lalín Arena. Non é sin tempo, porque temos que darnos conta de que esta historia ven de xullo do 2019, de principios de xullo, do día 4 en concreto,
E non foi ata fai pouco cando soupemos que a empresa que colocou a lona que iba a asumir o gasto de repoñela porque viña defectuosa, non? Vender isto como un traballo estupendo despois de un ano largo, pois, home, pareceme a verdade excesivo. Despois de que moitos veciños tuveran que estar en partidos de balonmán, por exemplo, e ver como separaban os partidos para limpiar a auga porque literalmente estaba chovendo dentro. E logo disto sí que me queda unha dúbida que é se a empresa que colocou a lona e que agora vai a repoñer, por que non asume tamén o custo dos danos que provocaron neste caso as filtracións. É dicir, durante este ano e pico estuvo habendo filtracións, o parqué está danado, e entón, unha vez que asume a causa, non entendo moi ben porque non se asume tamén os danos que causou que esa lona fose defectuosa. E nada máis, esperamos a que nos lo aclare e así diremos o noso sentido do voto. Avelino, activa o micrófono. Non che vai. A ver. Avelino, activa o micrófono, por favor. Non podo. Agora sí. É que non me deixaba a min. Ben, señora Alba, vexo que non escoitou a miña intervención, xa vou empezar por aí, donde dixen que a aseguradora da empresa se facía cargo dos daños da pista, que, por suposto, se vai a reparar unha vez finalizada as obras do tellado. Entón, aí hai unha cuantía importante de cartos que a aseguradora se vai a facer cargo e vai a repararse todo o parque dañado a coste cero para os veciños, que o vai a facer a aseguradora. Por outra parte, dicirlle que é increíble escoitar o voceiro do partido do Bloque Nacionalista Galego e a señora Forno, porque parece que este goberno non estuvo facendo nada nun ano e medio. Este goberno, desde que chegaron as primeiras goteiras, o primeiro que fixo foi poñer unha solución donde tuvemos apenas un mes cerrado pola Lin Arena, a diferencia de vostedes que tuveron un auditorio 2 anos cerrado. Entón, nós tuvemos un mes e demos unha mínima solución para que pudera seguir desarrollándose a actividade no La Lin Arena. Entre medias, estivemos negociando a ver se vostedes pensan que a aseguradora quería firmar semejante cantidade de cartos. E a outra opción era acabar nos xulgados e teríamoslo resolto dentro de 6 ou 7 anos e mentras tiñamos que pagar nós a reparación. Porque nós, ademais, teríamos que denunciar a varias empresas e estas acabar denunciando a aseguradora, porque estamos falando dun importe superior aos 300.000 euros. Decirlles que, entre medias desto todo, quero tamén agradecerlle a Framiñán e a Danosa, que se portaron excelentemente con este concello e se responsabilizaron desde o primeiro momento, pero chegamos hasta o punto de que houve momentos que os peritos da aseguradora non nos collían nin o teléfono a este concello. Entón, que vostedes digan que non se fixo nada, fixos unhos análisis, que houve que facer un análise á lona, que tardaron 2 meses e pico, porque hai un único laboratorio en España que o analizan, pediron un segundo análisis desa lona, houve que volver subir ao tellado, abrir, sacar a lona, volver a mandar ao laboratorio, volver a analizar, ou vostedes pensan que non estuvamos facendo nada e que nun momento dado dixemos, pois agora para o mes de diciembre, veña, no mes de setiembre xa vamos a cerrar isto para facer a obra no mes de decembro. Que máis quixéramos nós que haber feito a obra no verán e que máis quixéramos nós que telo resolto antes. Este foi un tema moi complexo, foi un tema que deu moito traballo e é un tema que lles podo asegurar
que todos os días estiven encima deste tema, que todos os días iba para a miña casa, estaba soñando xa pouco menos cas goteiras do Lalín Arena. Entón, que teñan a desfachatez de decir que non se fixo nada, pareceme increíble. E despois de saber a súa xestión que fixaron cas goteiras, porque recórdolle que tuveron o auditorio cerrado 2 anos, cousa que este goberno non fixo co Lalín Arena. Agora vamos a executar esta obra, vamos a poñer o tellado en perfecto estado de revista e logo vamos a continuar cos restos de mantemento que, por certo, vostedes deixaron sen facer en 4 anos. Por a miña parte, nada máis e moitas grazas. Darlle aquí, vale. Sí. Sí, xa está. Nada, eu non iba a facer segunda intervención, pero a Belino é unha auténtica máquina de alongar os plenos e de ser un faltón. Mire, señor concelleiro, non pretenderá... Bueno, eu primeiro non teño ningún interés en saber os soños de vostede no que consiste. Iso vaya por diante, non quero nin imaginalos. En todo caso, o que sí que me preocupa é que o Lalín Arena este practicable e é do que eu penso que este punto trata. E, home, non me, claro, non nos intente colar e ainda vostede se ofenda e diga que unha insensatez con esas formas, ademais, de chulería, de decirlle a Alba que non se entera do que dixo, non sei que, aquí nos enteramos todos. Vostede o que máis se entera, ademais, por cuestións evidentes nesta corporación, pero mira, aquí nos enteramos moito e vostede con esa chulería non vai tapar o que tardaron en xestionar isto, non? Si quere, aplaudímolo, porque levoulle prácticamente 2 anos, cun seguro, aplicar un seguro, ni máis ni menos. Mire que gran xestión, que, vamos, a máis a Alba que lle fale de seguros tamén é bastante atrevido. Pero, en todo caso, que vostedes aplicaron un seguro é para aplaudirlle aínda, vamos, eu entendo porque ten ese supersalario vostede, agora sí que entendo, pero permítame decirlle, e falando do Lalín Arena, que eu creo que é o punto que nos trata, que a xestión para nós, e apoiando este punto, como lle dixen, é bastante deficitaria e trouxe unhas consecuencias e unha imaxe para a Lalín bastante mala. Moitas gracias, señor Villarariño. Turno para Alba. Alba, aprete o micro. Agora, nada, bueno, que me explique a min como funciona o tema dos seguros, pois, home, eu que sei, non me parece o máis adecuado, pero bueno, en fin. Dito isto, eu non dixen que non fixeran nada, dixen que non o fixeron, pois, nin o máis rápido posible, nin ben, e moito menos que a xestión fose idílica, porque ao fin é que, pois, o que ben dixo o compañeiro do BNG, que un seguro se faga cargo do que se ten que facer cargo, vale? E a solución que lle deron no seu momento, pois, tamén sabemos que non foi a mellor, porque de feito segueu filtrando, segueu caendo auga e a xente, os veciños e veciñas de Lalín, cando iban aos partidos de balonmán, por exemplo, seguían vendo como se paraban os partidos para limpiar a pista. Entón, dito isto, nos vamos votar a favor tamén porque queremos que se repare, pero que non vendan esta xestión como unha xestión boísima, como unha xestión idílica, porque non o foi, porque estamos falando de uns danos que se produciron o 4 de xullo do 2019. Moitas gracias, Alba. Rafael Cuiñas, espera un momentiño. Activa o micrófono, por favor. Está. Venga. Señor concelleiro de, entre outras cousas, de deportes. Mire, eu non tiña pensado entrar en este debate, simplemente votar a favor, porque como homo de deporte que son, e pai de deportistas tamén, o que quero é que se arranxase o Lalín Arena, pero que vostede ten unhas ganas de verdade. Mire, primeiro que o auditorio sempre o mantra de falar do goberno anterior. É absolutamente mentira que o auditorio estivese 2 anos sin funcionar. Vostedes o saben. Foi un ano e pico, igual que foi o Lalín Arena. Estas circunstancias pasan.
Punto 2. Decir que isto lle sai gratis aos veciños e veciñas de Lalín é absolutamente mentira. Por moito que cubra o seguro esta circunstancia. O que vostedes deberían ter feito é denunciar as empresas responsables en esta cuestión por danos e perxuicios e non falo da empresa concretamente a de Lalín, que creo que non ten culpa, senón a outra. E o que non se pode é... Mire, hai unha frase de Nietzsche que seguramente Begoña coñece tamén, que di que cada vez que subo ven un can detrás de min que se chama ego, non? E eu o que lle digo, señor concelleiro, que se controle, que sexa máis constructivo, que faga xestión e que deixe de falar da xestión do goberno anterior, da que estamos moi orgullosos, e que eso demostra unha vez máis que vostedes intentan tapar as súas evidentes carencias falando sempre de tempos pretéritos, e iso fala da súa mediocridade tamén en termos políticos, nada máis. Ben, para rematar, decirlles que, a ver, eu entendo que ustedes se cabren cando se menciona o anterior goberno, pero é algo que ustedes facían tamén connosco, e nós facémolo con ustedes porque temos o mesmo dereito, é dicir, ustedes tamén apelaban moitas veces a nós, pero ese é o de menos. O que sí non é de recibo é que nos digan como que non traballamos nada. Traballamos moito e ben nese caso. Por qué? Porque, señor Cuíña, non podíamos denunciar a Danosa, tiñemos que denunciar a empresa que lle contratou o Concello, que era Framiñán, que era o que se estaba portando ben connosco. Non ben, moi ben. Entón, nós non podíamos denunciar a subcontrata da empresa, tiñamos que fazer a denuncia á empresa que se lle contratou do Concello. Entón, aí eu creo que, sin dúbida, arreglar polas boas, que nos levou 2 anos, como dixo, que nos levou 17 meses, como nos dixo, bueno, menos, porque o Pedrazo sabedes que foi no Bravo, nos levou uns 15 meses, pero arreglar polas boas é unha ventaxa sobre calquer pleito. Calquer pleito serían 2 anos, máis apelación serían 5 anos. Despois daríamos a razón, probablemente, pero, bueno, eu creo que unha boa negociación sempre é necesaria. Por lo tanto, eu entendo que, ao mellor, Abelino se enfada un pouco porque que lle negades o paño ao sal. É como dicir que tarde, mal lle arrastro, non. Tarde sí, mal lle arrastro non. Fixémolo ben e fíxose que, ao mellor, das intencións para o Concello. É claro que non sale absolutamente gratis, pero gordo sí. E, Alba, non te ofendas porque Abelino che diga que non nos coitaxe a nosa intervención porque el dixo que o tellado é máis para a cancha. O sea, onde choveu, nas filtracións, tamén se vai arreglar. Creo que son 30.000 euros para o que é o terreo do xogo. Entón, Alba, é normal que se ti dices que a aseguradora debería pagar o tellado e malas filtracións, cando se está pagando, é normal que che diga que non escoitaches a intervención, porque non a diches escoitar, senón, obviamente, non o dirías. En todo caso, vamos a dar por finalizado o debate. O importante é que se vai arreglar o Lalín Arena agora no mes de decembro e xaneiro. Esperemos que quede, con isto que llemos meter nós, cas canaletas de aceiro inoxidable, malos rebosaderos, esperemos que quede o que é o teito para moitísimos anos, e, por lo tanto, pois vamos a darlle para diante pola nosa parte. Entón, vamos ca votación. Señor secretario, empezamos polo Bloque Nacionalista Galego. O Bloque que vota? O Bloque vota a favor. Señor Santalla, o Partido Socialista vota a favor. Rafa, o Compromiso vota a favor e o Partido Popular votamos a favor. É un voto unánime. Señor secretario, vale así ou... Vale, votamos, aprobase por unanimidade. Imos co punto 4. Expediente de modificación de crédito extraordinario. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Paz. Espera un momento, Paz. Hola. Hola, bos días. Esta proposta é trátase de dotar de crédito por un importe de 51.297...
euros para o pagamento de terreos ocupados polo Concello de Lalín en virtude dos acordos que se formalizaron no seu momento para a obtención dos terreos da Rúa Molinera ocupados polo Concello para a conexión viaria do SUE1 do Regueiriño Sur coa Rúa Ramón Aller. Isto sería para indemnizar aos herdeiros de don Andrés López da Lama por esa ocupación deses terreos. No expediente constan informes favorables tanto por parte da Secretaría como da Intervención municipal. A modo un pouco de detallar por que xurde este expediente, indicar que o Concello de Lalín suscribeu 2 convenios urbanísticos nos anos 2004 e no 2005. O Concello, naquel momento, ocupou estes terreos sin que as partes dos mesmos cumprisen polas razóns que non están recollidas nos documentos que temos as obrigas previstas nos convenios urbanísticos. E o convenio que motiva este informe é de data 14 de outubro de 2005. É certo que transcurreu desde 2005 a data na que estamos actualmente, pois bastante tempo, pero iso non significa que ao longo deste tempo pois tivera o Concello presentado pois algunha reclamación ou documento para solventar o que hoxe traemos aquí con esta modificación. Exemplo delo é que vostedes mesmos, ao igual que nós, porque é un expediente que se iniciou connosco, pero en data 7 de febreiro de 2019, o abogado en representación dos herdeiros desta familia de propietarios destes terreos, xa presentaron no Concello unha instancia na que se solicitaba, por un lado, a nulidade radical dos convenios urbanísticos e, por outro, a reposición ao estado que tiñan ao tempo da súa celebración. Posteriormente, a 30 de setembro de 2020, se volve a registrar un escrito tamén polo mesmo abogado representante da familia e, polo tanto, estimamos que é algo, un expediente que debemos de resolver, entre outras cousas, porque hai eses compromisos adquiridos e tamén porque estamos generando sobre o importe inicial que estaba calculado, que era inferior, pero nos que temos que recoñecer os intereses e o IPC ao longo destes anos e, polo tanto, alcanza ese importe. Como ben dixen anteriormente, constan informes de Secretaría e de Intervención. Na miña, esta primeira intervención, non teño máis que aportar, porque vostedes poderían comprobar tamén nos documentos aportados toda a información ao respecto e tamén entendo que se algunha aclaración precisan, pois o señor secretario ou a señora interventora accidental neste pleno, pois tamén nos poderían aportar información se fose necesario. Moitas gracias. Gracias, Paco Vilariño. Sí, nos imos absternos porque, a ver, aquí estáse pagando algo que son 41.000, casi 42.000 euros, 41.994 de valor, de valoración, pero claro, con os intereses unha actualización de superiores a 9.000 euros, que fan un total de 51.297. Nós non entendemos, e non entendo que a explicación, tampouco a min polo menos non me resolveron,
aquí hai algo raro que non casa. É un expediente do 2005 que de repente, rematando o 2020, ven de urxencia as comisións informativas deste pleno, que non se dá unha información coherente sobre o mesmo, que, cando menos, o BNG non tiña, e eu creo que o conxunto do goberno anterior tampouco constancia deste tema, e nos imos abster porque temos a sensación de que nos faltan datos e que isto non é o que aparentemente aquí reflicte, non? Pero claro, o que a mí me preocupa é porque non pagarlle, obviamente, a ocupación de terreos, non? Cando se fan a un veciño, unha familia, o que sexa, faltaría máis, senón, a min o que me preocupa é estes 10.000 euros casi a maiores de intereses que se pagan, non? Por algo que é do 2005, insisto, e que extrañamente aparece agora rematando 2020. Aquí algún dato falta que non se nos está dicindo, non? Moitas gracias, Paco. Vamos a... Ten a palabra o Partido Socialista, Cristóbal. Activa o micrófono, Cristóbal. Activa o micrófono. Ahora sí está bien, ¿no? Sí, oyes ahora. Vale, bons días a todos e a todas. A ver, se estuvera aí, houbera xa, quero dicir, no primeiro momento falado dunha cuestión de orde, pero como non tiña oportunidade, pois quero facer agora, que non tuve oportunidade antes. É unha cuestión de orde porque, a ver, o señor secretario sabe perfectamente que a documentación íntegra de todos os expedientes ten que estar a disposición dos concelleiros dentro do momento mesmo da convocatoria. Tamén sabe o señor secretario que, ademais, iso é unha regra fundamental para a formación da vontade dos órganos colexiados e se esa regra non se cumpre, incurrese en nulidade dos acordos adoptados posteriormente. E, ademais, esa é un cometido non do grupo de goberno ni do alcalde, non é un cometido do señor secretario. A preparación dos asuntos que teñen que ser incluídos na orden do día das sesións que celebre o pleno. O señor secretario elaborou un informe de 12 páxinas no que fai referencia exactamente a 15 documentos individuais, a un expediente do xestiona e un expediente da Xunta de Goberno local. De toda esa documentación, no expediente só consta un papeliño, non se pode chamar ningún convenio porque é un papel privado, de 2 páxinas. A mesma concelleira falounos continuamente de cantidade de cousas de antecedentes. Toda esa documentación non está ninguna no expediente. E, ademais, quero lle referir documento a documento porque nós vamos a ir con isto hasta o final se non se retira da orden do día. O primeiro documento é un escrito do que falou tamén a señora concelleira de data 7 de febreiro de 2019 do abogado que representaba a parte que ahora se vai a pagar, solicitando a nulidade radical. Non consta no expediente. O segundo é outro escrito do mesmo abogado xa solicitando outras cousas distintas. Tampouco consta no expediente. O terceiro documento que non consta no expediente é un expediente de gestiona 756/2019, que non está no expediente. O cuarto é un informe técnico asinado polo arquitecto asesor urbanístico de 20 de decembro de 2019. Non estamos falando alá da prehistoria. Tampouco consta no expediente. Seguimos. O convenio de data 7 de setembro de 2004, que é o primeiro convenio, por chamarlle de alguna maneira, porque non o vi, non podemos ver o que non está, que, por certo, aí a cesión era gratuita nese convenio, polo que di o secretario, polo que di a referencia que fai o secretario, que nós non podamos consultar ese documento. O documento 6 é un informe do técnico municipal sobre as parcelas afectadas do 20 de 12 de 2019. Non está no expediente. O documento número 7, que tampouco está, é un escrito de 14 de setembro de Fernando González López. Tampouco consta unha afirmación que fai o señor secretario de que a maioría dos herdeiros afectados están dispostos a aceptar o cumprimento parcial por parte do Concello dun convenio sen prexuízo de continuar a defensa dos seus intereses,
toda esa afirmación non hai ningún documento do expediente que acredite eso. O documento 9, aportación de documentación de herencias, tampouco consta no expediente. O documento número 10 falase dun expediente tramitado pola Xunta do Goberno local, tamén dunha fase contable do Departamento de Intervención e finalmente de que se aprobaron os convenios pola Xunta do Goberno local. Todo ese expediente non consta no expediente que estamos debatindo agora. O número 10 fálase dunha partida de herencias que tampouco consta no expediente. No 11, un informe que se emite polos servicios urbanísticos municipales, un informe técnico que tampouco está. O 12, falase dun acordo da Xunta local autorizando o gasto e ordenando o abono dese importe. Falamos do 2007, por que non se fixo naquele entonces? Non consta tampouco ese acordo. Hai un informe de valoración do ano 2005 que tampouco consta. Hai outro informe de valoración máis actual do 7 de xullo de 2020, dai uns días que tampouco consta. Falamos entonces de 14 documentos aos que se refiren o señor secretario e a señora conselleira que non está no expediente. Nós así non podemos formar o sentido do voto. Por lo tanto, solicitamos formalmente que isto se retire da orden do día e que se traiga novamente cando vostedes decidan, pero con toda a documentación a que se aquí se fixo referencia e que non está. Senón, lógicamente, nós vamos a votar en contra e solicitaríamos formalmente a nulidade destes acordos. Moitas gracias, Cristóbal. Quen actúa por ti? Palabra ahora para Compromiso. Ahora está. Está activado. Sí. Ben, eu onte, bastante sorprendido por este tema, porque é un tema que a min, sendo alcalde, nunca se me falou, e, como sabe o actual rexidor, teño boa relación coa familia en cuestión. Pedíronos que votásemos en contra, ímonos a abster, porque a verdade é que consideramos que é un tema máis técnico que outra cousa, non? Pero sí que nos decían que non estaban de acordo nin nas cuantías, nin nos anos, e, polo tanto, nos intereses a cobrar deste tema. E pedíanos que votásemos en contra, porque eu chameinos preguntando por este tema, porque en 4 anos de goberno meu, por así decirlo, nunca se nos falou de semellante historia que, polo que vexo, ven de 2005. Sí, non sabe chan, pero digo que eu personalmente non tiña constancia, non? Por iso chamei para preguntar. Xa digo que considero que é unha cuestión máis técnica que outra cousa, e é unha cuestión na que estamos bastante perdidos en canto a información. Sei que Teresa Varela reclamou o secretario, estame dicindo nas comisións exactamente o mesmo que fixo ahora Cristóbal, e que chamou unha persona de secretaria dicindo que vai o que vai en papel, e a verdade é que creo que hai unha falta de información a este respecto. Eu entendo que nos conflitos entre aspas, entre familias por temas urbanísticos e concellos, pódese disentir, é unha cuestión bastante habitual, e estou convencido que por parte do Goberno de la Lei non hai ningún oscuro en este tema para intentar perxudicar, senón que estarán intentando defender, lógicamente, os intereses xerais do Concello. Daí a nosa abstención, pero insisto que a familia que o que nos pedía, ou algún membro da familia, o que nos pedía que votásemos en contra porque non estaban de acordo nin nas cuantías, nin na cuantía tampouco dos propios intereses, vale? E se son tan amables, ou ben no pleno, ou ben máis adiante, de aportar máis luz dende un punto de vista técnico a esta información, pois Compromiso agradecería, non? Nada máis. Moitas gracias. Señor secretario, despois do que acaba de decir o señor Vilariño, pero especialmente Cristóbal Fernández Vázquez, e tamén das dúbidas que tamén Compromiso dice que deberíamos traer luz sobre este punto, decir que por parte do Goberno de Lalín nós non temos ningún interés en perxudicar a ninguén, nin en desfacer ningún acto irregular. Por lo tanto, tendo en conta que a oposición non só non apoia, sino que no caso do PSOE
vota en contra e anuncia que vai recurrir, eu, desde logo, non son ningún kamikaze, polo tanto, eu vou a propoñer, vou a retirar do orden do día. Se teñen que ir a un contencioso, que vai a un contencioso, que fagan o que estimen oportuno os familiares, pero, desde logo, eu non levo para diante un proxecto que está aí, un proxecto non, algo que está aí encima da mesa desde hai moitos anos, todo o mundo saberá polo que. Eu, desde logo, non coñezo os entrecixos dese convenio, porque, obviamente, pois, é do ano 2005, creo recordar. Tampouco sei o que pasou ca familia, probablemente algún membro do goberno pois o saberá, pero eu non o sei, porque unha cousa desde o ano 2005 que este sin haberse resolto, e sobre todo que de repente no ano 2017 que se meta un escrito no Concello que non se lle conteste, logo agora meten outro escrito, en definitiva, que non o vexo claro. E como non o vexo claro, e encima a oposición, no caso do PSOE, amenaza con recurrilo, nada, por suposto que retirámoslo do orden do día, que o secretario faga unha explicación, se a dá feito oportunamente, non, pero xa fora do orden do día, porque eu isto non o levo para diante. Sí, pero eu douche a palabra, pero neste asunto xa non, porque vamos a retiralo do orden do día. Eu, desde logo, non o teño claro. Despois do que lle acabo de escoitar ao señor Fernández Vázquez, non o teño claro. Entón, como non o teño claro, non vou ser nós que o propoñemos e que propoñemos o seu voto a favor, se eu non o teño claro, porque eu pensei que estaba totalmente claro. Eu pensei que este tema, que nas comisións informativas se habrían dado explicacións por parte do secretario a todos os membros da corporación, cousa que non foi así. Por lo tanto, como eu ese tema non o coñezo a fondo, eu non digo que non lle teñamos que pagar á familia o que corresponda, faltaría máis. Estamos na obligación de pagarlle á familia. Ahora, desde logo, con total claridade, por suposto, porque nós non temos ningún interés en darlle a unha familia máis da conta, nin menos da conta. Nós queremos lle dar o que é xusto. E se iso está sin pagar, habrá que pagalo. Ahora ben, desde logo, porque ademais xúntanse varias cousas, porque por un lado está o que dixo Cristóbal e despois por outro tamén está o que lle escoitei ao voceiro do Compromiso dicindo que algúns familiares pediron que votaran en contra. É que isto xa é o mundo ao revés, vamos, porque se os familiares lle piden ao Compromiso que voten en contra, é que eu non entendo nada, entón xa non entendo nada de nada. Vale, pois entón, o que me digo é que pois xa está, entón pois non ten, entón sí que xa non entendo nada. Entón, resumindo, que é un tema que está aí coleando desde 2005, vamos a retomalo, vamos a mirar de a ver como podemos solventar. Cando este claro, convocarei unha reunión de portavoces, explicarásevos cos técnicos pertinentes e se estimades oportuno, traémolo a pleno. E se non estimades oportuno, pois non traemos a pleno. Así de sencillo. Entón, queda pendente. Sí, pero eu creo que agora xa vou retirar, César, porque é un canto que escoitei falar aos portavoces, despois do que escoitei falar aos portavoces, eu tamén tiña as mesmas dúbidas que eles. Por tanto, eu pensei que isto non había dúbida ninguna. A ver, perdona, espera que che dou voz, espera. Vamos a ver. Ahora ya, xa. Ben, bons días a todos. Eu, tal como o señor alcalde ha indicado que retira el tema, non tengo ningún problema. Simplemente aclarar algunas cousas. Ese convenio, xunto con outro, elaborouse e asinouse nos anos 2004-2005 sen que a Secretaría participase en ditos convenios. Posteriormente, un deles, en concreto José Ramón, veo aquí e empezou a preguntar por ese tema e trouxe documentación. A partir de aí, pues, a Secretaría pusose en marcha e tendo en cuenta que todo eso estaba xa tramitado, que estaban ocupados os terrenos, pues iniciamos a tramitación correspondiente. Se expusieron a público os convenios, se aprobaron por Xunta de Goberno, e a intervención que había entonces de uno para adiante. Posteriormente, a intervención
parou o tema, parouse en seco. Posteriormente, tamén, algunos dos participantes, porque son convenios moi enrevesados, son convenios urbanísticos increíbles, que eu nunca los había visto, costoume tamén moito tempo entenderlos, pues parouse o expediente, estuvo completamente paralizado o expediente, hasta que, pues, no ano 2015 ou 2016, José Ramón, pues, volveu por aquí, díxome varias veces, o sea, veo por aquí moitísimas veces, o sea, non sería justo dicir que se olvidaron do tema. O propio José Ramón veo moitísimas veces por aquí preguntando por ese tema. Entón, eu se diseñei que falar co alcalde, creo que ele falou en varias ocasións, ainda que o alcalde seguramente non coñecera o fondo o problema. En total que eu, o sea, parei o tema hasta que no ano 2019, pois veo xa o abogado dun deles, diciendo, bueno, pues quería reclamar todo este expediente, en concreto os terrenos que estaban ocupados. Son terrenos que afectan a Rúa Molinera según se baixa desde a Rúa Ramón Ayer hasta aquí, hasta Calle Habana, e tras moitas visitas, o abogado de unha das partes aportou a partición hereditaria. Con lo cual, con ese documento de partición hereditaria, dá a entender que os convenios que se habían firmado anteriormente pues habían sido feitos ou asignados por persona, por dos membros da familia que non tiña esa legitimación, esa capacidade suficiente para firmar el convenio. A partir de aí, cando xa están firmados a partición hereditaria, pues xa poñémonos en marcha e traen aquí documentos firmados por todos os membros da partición hereditaria. Pues ahora sí que tenemos... No, dun deles. Gestiona e está funcionando aquí no Concello de ano 2017. Eu teño aberto un expediente, o expediente 756, que é o que dicía Cristóbal, e aí é onde figuran os documentos. No expediente, que forma parte do expediente de reconhecimento de créditos, é outro, obviamente. Posteriormente a ese escrito do ano 2019, que tras falar conmigo moitísimas veces o abogado, eu dixenlle que a opinión que me parecía máis correcta era que, a parte da propiedade, que aquí o color verde claro, que non había ningún litigio, que non quedaban afectados por estas 4 esquinas, que aquí non había ninguna dúbida que era da familia. Entón, eu fixe un informe en ese sentido para pagarlle esta parte central donde non hai ninguna dúbida, que pertenece a la familia. As outras 4 esquinas, que son conflictivas, porque son convenios triangulares, eu non os teño informados e, por lo tanto, quedaré para o futuro. E, posteriormente, a raíz de eso, a parte deles, que está representada por este señor que es abogado e que representa a todos, pues, porque así figuran aquí, pues aceptó. Bueno, non lo representa, pero ten aí unha partición hereditaria donde a cada uno se le atribuye unha porción da propiedade. Se esa porción da propiedade se corresponde con a partición hereditaria, eu entendo que esta parte, que donde non hai ninguna discusión, que é a parte verde clara, é a que corresponde aprobar. O expediente está así. O expediente consta desde o ano 2004, 2005, hai moitísimos documentos e en principio está no expediente número 756, que non é este expediente de reconocimiento de crédito. Reitero que concurren varias circunstancias. Primero, que hubo cambio de interventora, que hubo cambio de criterio. En segundo lugar, que non había gestión. E en tercer lugar, que non había partición hereditaria. Entón, eu pensei que esta parte donde non hai ninguna discusión posible, donde todos admitimos que é propiedade desa familia, hai que abonarla. O igual que hai que abonar outros terrenos que están ocupados, pero aquí en principio eu non teño ninguna dúbida. E por eso fixen eso de acordo con ese abogado e de acordo coa partición hereditaria. A mí dame igual que se retire que non se retire. Eu non vou a cambiar a miña opinión sobre este tema. E sobre os documentos están aí desde sempre. Incluso na comisión informativa, a única persona que preguntou foi Teresa. Teño que dicirlle que preguntou por varios aspectos, que eu di orden administrativa para que preguntara que máis documentos quería, e a administrativa os aportou. É o único que teño que decir. Os documentos están aí. É un expediente moi gordo, desde o ano 2004, porque reitero que estos expedientes se fixeron un pouco con desconocimiento e de espaldas á Secretaría. Eu o único que fixen aquí foi intentar resolver parcialmente este problema.
ese problema, nada más. Resolver parcialmente este problema donde no hay ninguna dúbida, donde no se discute a propiedad de esta familia y de acuerdo con la partición hereditaria. Entonces, ¿eh? ¿Una oportunidad de qué? ¿Pero qué? ¿Pero cómo que no se ya estoy llamando a la persona esta que está ahí, secretaria? Bueno, yo no tengo nada más que decir. O sea, no tengo ningún interés en aprobarlo, ¿eh? O sea, en que se apruebe. Dios mío, Dios mío. Sí, estánme llamando todos los días, hombre. O sea, por Dios, tanto abogado como miembro de la familia. Todos los días desde hace años. Eu non teño dúda de que te chamen, César. O que pasa é que, vamos a ver, o que non cabe dúbida é que desde que temos coñecemento, eso tiña que saber articulado. Eu xa sei que ao ser de herencias, o problema que temos ao ser de herencias é sempre un problema complexo, porque cando os herdeiros entre eles non se entenden, dificilmente dan chegado a un acordo. No, pero hai unha partición hereditaria, hai unha partición hereditaria. Sí, hai unha partición hereditaria, pero que seguro que non están de acordo todos con ela polo que vexo, porque estuveran todos de acordo. Está asinada, a partición hereditaria está asinada ante notario. Sí, pero si, a ver, se hai unha partición hereditaria non están de acordo todos con elo, cando unha parte... Como afirmaron? A ver, César, pero algo ocurre cando unha parte non está de acordo, porque se estuveran de acordo todos, non habería este problema, houberase arreglado hai moito tempo. Isto se non se arreglou antes foi porque non se puxeron de acordo entre eles. Se non houberase arreglado sin problema ningún, porque a interventora, o interventor que había anterior a Marta, estaba de acordo en abonarlle esa parte que fora. O que pasa é que non se puxeron de acordo. Entón, eu creo que, a ver, se hai dúbidas sobre os propios herdeiros, que son moitos e variopintos, e hai dúbidas sobre que o que pasou aí, eu creo que o mellor é deixalo encima da mesa para que se estudie, e se se dá sacado para diante, sacámoslo, e se non queda sempre a vía contenciosa administrativa. Sí, pero señor alcalde, non hai ningún problema. Eu non teño ningún interés en que se aprobe. Vale, pero eu non lle estou acusando a vostede de ningún interés. Eu intentes encontrar unha solución parcialmente. O expediente está aquí, e calquera dos conselleiros pode vir aquí e pode ver todo. Pero vostede mesmo, señor secretario, pero vostede mesmo di que os herdeiros están de acordo, pero non en todo. E, sobre todo, hai unha parte que non hai dúbidas, pero hai outra que está en dúbidas. Entón, que pasa? Que cando arreglemos a que hai dúbidas, vámonos a volver a tocar aquí outra vez o expediente para volver a arreglar as que hai dúbidas. Non, home, que se arregle todo dun golpe. Eu, desde logo, o que non me parece normal é que arreglemos unha parte, se aí hai 3 esquinas que teñen dúbidas, hai unha parte central, hai 4 esquinas que teñen dúbidas e unha parte central que non as ten, o mellor é solventalo todo dunha vez. Se non seguimos empantanados. Sin duda, eu propoño o seu retiro. Eu, desde logo, non hai ningún problema, porque eu manteño a miña posición sobre as 4 esquinas, ainda non están informadas, porque hai 2 esquinas que sí que están ocupadas desde o ano que se fixeron esos convenios. Pero hai 2 partes que están ocupadas. As outras dúas dependen entre eles que teñen que comprar... Vale, César. Que non o vemos claro, xa sei que é moi complicado, non o vemos claro, empezando porque, eso, se non houbera ningún problema entre os herdeiros, eso estaría pagado onde vai. Dese conta que foi cando se fixo o plan parcial do Regueiriño, foi cando abrimos esas 2 vías, e abreuse esa vía, e fixose un convenio. Entón, o problema cal é? O problema é que había un problema, valga a redundancia, sobre, non estaba claro de quen era a propiedade. Agora, pois agora hai un documento particional que parece que está máis claro. Ben, pero aí hai 4 esquinas que siguen sin estar claras e, por tanto, eu creo que procede retiralo, estudialo a fondo e despois, lógicamente, se vemos, nós non queremos perxudicar a ninguna familia. Se realmente despois están todas as bendicións para pagarlle, págaselle. E se non están todas as bendicións para pagarlle, non se lle pode pagar, e terán que ir a un contencioso e que despois que haxa unha sentencia, e a sentencia cumple ese punto, non hai outra fórmula. Cando non hai acordo entre as partes, só queda ir ao xulgado. Pero o expediente está aí, calquera conselleiro pode vir, pode verlo, pode obtener copia, non hai ningún problema. Bueno, César, eso non é o que escoiteu aquí. Non é o que escoiteu aquí. En todo caso, a ver, si que non traemos somos nós, o goberno. Eu mesmo digo que non o teño claro, pois, obviamente, non quero votar algo que non teño claro. Eu pensei que isto estaba perfectamente claro, por lo tanto, retirámoslo, punto. Hai que fazer a votación para retirarlo? Non, se retira. Pois moi ben, retirámoslo entonces do orden do día. Estamos todos de acordo, verdad? Sí. Eso, Román, estamos de acordo en retirarlo. Digo, estamos de acordo en retirarlo. Paco.
Estamos de acordo en retiralo? Ah, sí, pero, a ver, eu diríamos, a ver, retiramos. O secretario máis ou menos teno claro, eu non teño claro. Entonces, sentámonos os portavoces co secretario, preguntámoslle o que haxa que preguntarle, eso temos claro, xa vámoslo para diante. E se non o temos claro, só queda ir ao contencioso, punto. Xa. Que se un tema non hai mala fe e por nosa parte, non soubemos ir pagado eso onde vai, o que pasa é que aí houve problemas. Si, xa sei por eso. Bueno, entón, mira, retiramos do orden do día, o punto 4 queda retirado do orden do día, e imos co punto 5, expediente de reconhecimento especial de crédito. Estas son as facturas que veñen todos os meses, a reconhecimento extrajudicial de crédito, sempre a mesma proposta por a oposición, sempre a mesma resposta por parte do goberno. Dicirlles que, como noticia, eu creo que boa, que temos desde o día 1, é dicir, dentro de uns días, entra a traballar un técnico que xa estuvo nesta casa, que David, entra en contratación. O cal en contratación vai haber a técnica responsable, máis outro técnico do grupo A como ela, máis a persoa que estaba na alcaldía, que leva xa máis de medio ano aí, o administrativo, máis un auxiliar administrativo que queremos meter da bolsa de emprego. O cal, a nosa idea cal é? A nosa idea é dotar a contratación do máximo número posible para poder facer contratos de todo e eliminar todo isto que vemos aos plenos, facer contratos absolutamente de todo. Por tanto, ahora vamos a ter 2 técnicos do grupo A e vamos a ter 2 administrativos. O cal, de ter unha persoa sola, pasamos a ter 4. A idea é reforzar ese departamento para desatascar todo o que está en contratación, a máis que somos conscientes de que se non desatascamos contratación, cas pegas que lle siguen poñendo, porque eu quero dicir que, a ver, dixeno onte no Parlamento e repito xo aquí á Corporación. É dicir, o goberno deixanos gastar os remanentes entre este ano e o ano que ven. Vale? Eu desde aquí xa vos digo, auguro-vos, nos vamos a intentalo, con todas as nosas forzas, pero vamos a intentalo, eu desde aquí auguro que os concellos non van dar gasto aos remanentes porque o sistema de contratación é totalmente, onte tamén me queixei, é totalmente anormal, perdonen pola expresión, para os concellos. Non é o mínimo que o proceso de contratación para non pode ser o mesmo proceso de contratación para un concello de 3.000 habitantes, ou de 1.000, ou de 20.000, que para a Xunta de Galicia, para unha consellería ou para a Diputación. Está sendo, por tanto, algo injusto que se fixo desde o Goberno Central, pero que non se arreglou. É certo que o fixo o Goberno do Partido Popular, sí, é certo que o fixo Montoro. Para que? Para meternos en cintura aos concellos. A verdade é que conseguiu meternos en cintura, porque os concellos teñen tantos remanentes non porque quixeran, senón porque non os deron gastado, ningún, de calquer color político. Porque teñen tantos remanentes? Porque se fixo unha lei que ten tantos saltos, primeiro fixo unha lei de estabilidade presupostaria. Perfecto, naquel momento facía falta, pero depois, cando veio a situación económica, non a cambiaron. O cal os concellos quedaron sufrindo. E logo faz unha lei de contratos que é infumable para o común dos concellos pequenos e medianos. E o problema é que iso significa atrancos. E, por lo tanto, sí, iso significa atrancos e iso significa que para salir dela, pois temos como non, eses atrancos hai que saltalos todos. Se queremos ter un nivel de contratación decente, temos que reformar o departamento e ainda así veremos. Eu xa digo que verán vostedes como a finales do ano 2022, donde en teoría a partir de aí volveránse a restringir os remanentes, comprobarán con certeza de que algún concello, algún non dou gastado nin o 50, nin o 20, nin o 30% dos remanentes. Por que? Porque é que é imposible, porque, ainda que vostedes me digan o contrario, vostedes e máis eu sabemos que se non houbera tantos atrancos, non houberan quedado tantos remanentes nesta casa, nin aquí, nin en ningún sitio. Pero agora seguimos co mesmo problema. Entón, agora xa que, como se suavizou para estes 2 anos, vamos a intentalo. Pero como os mecanismos son os mesmos, ou reforzamos o departamento ou nada que facer. Dixo onte e manteño. Por lo tanto, mentres tanto veñen estas facturas e se irán vendo. Eu espero, como vos digo, o día 1 empeza unha nova persona, un novo técnico,
Entón, agora vamos a ter 2 técnicos permanentemente e vamos a ter, é unha eternidade, claro. Sí, claro. E vamos a ter despois, pois en teoría, sobre todo estes que son de trámite, como os peles, como o arreglo de maquinaria, como tal, eso en teoría vámoslo ter ao día, ou eso espero. Dous a palabra por orden ou... Queredes falar todos? Ti tamén, Paco? Sí, a ver, espera que che dou a palabra. Espera un momento. Espera un momento. A ver, ó. No, escoitaseme, non? Sí. Simplemente decirlle que na reunión de transición que tivemos entre os dous gobernos advertínlle que cambiaran moito as cuestións relacionadas con contratación. E meses despois, unha conversa informal, creo que podo decir algo que non ten máis importancia, díxome que agora entendía como algunhas cousas que non entendía como non salían antes o porqué. E evidentemente a legislación cambiou e o único que está facendo, estou absolutamente de acordo coa súa intervención, pero quero que entenda agora algunhas cousas que pasaban no mandato anterior. Todos queremos sacar obras adiante, todos queremos licitar, todos queremos vender políticamente o noso traballo, pero topámonos co muro da administración. E esta lei de contratos, que eu tamén penso que é excesiva para un concello como o de Lalín, o único que fai é poñer atrancos. Alégrome que agora entenda determinadas cousas, non? Non máis. Gracias. Vale, bueno, derivou o tema en falar dos remanentes, non? E da Lei Montoro, non? En todo caso, que sempre estivemos en contra da Lei Montoro, pois benvidos ao que o BNG desde o minuto un dixo sobre esa lei, porque ademais quen creaba o déficit era precisamente a Administración do Estado e da Xunta, non os concellos, non? E, polo tanto, fixo moitísimo dano aos veciños de cada concello pola súa incapacidade de poder gastar os propios cartos. Non digamos endebedarse, sino poder gastar o que os concellos tiñan e teñen, non? E máximo nun momento agora tan importante, de unha profunda crise económica, onde se fai moi necesario, bueno, pois investir toda a capacidade orzamentaria que se ten para, desde logo, sair desta crise. Ben, e no tema en concreto, pois, hombre, sí, é o debate de sempre, pero é o debate de sempre porque vostedes están no inmobilismo de falta de xestión de sempre. Se vostedes... Claro, es que eu, por certo, onte, por outra cuestión, fun a ver un pleno de facía un ano e algo. Non, minto, do anterior mandato, quero dicir. Do último ano de mandato, onde vostedes chegaron a pedir neste punto un informe de Secretaría e de Intervención. Chegaron a pedir iso naquel pleno. Bueno, resulta que levan casi 2 anos gobernando e ni máis ni menos que o pleno de hoxe traen 238.800, casi 239.000 euros para recoñecemento dunhas cantidades que son discrecionais o seu gasto, porque vostedes ou non queren ou son incapaces, como están admitindo, de xestionar precisamente e de sacar estes contratos, non? E nada máis transparente e necesario hai, senón non traerían isto aquí. Para nós é unha radiografía perfecta que todos os meses temos que discutir de como funcionan, non? E da súa nefasta xestión nesta materia, porque, insisto, haberá contratos que son complexos, que requiren tempo, pero hai contratos, como pode ser, por exemplo, o de que nos ocupa neste tema, que ten grandes importes, por exemplo, de maquinaria, que, bueno, evidentemente un contrato que se dá sacado que hai, vamos, collendo o anterior que sacáramos, pois, se non se saque porque non se quere ou porque hai interés en que non se saque para seguir contratando cos mesmos, non? Por lo tanto, eu creo que é fundamental que isto se desatasque, pero non de palabra, pleno tras pleno, non? Porque es que aquí, cuidado, non estamos mellorando, estamos sumando caducidade de contratos e, por lo tanto, aumentando o recoñecemento. Insisto, tamén me extraña
non lle vou pasar o marrón a interventora accidental de hoxe, porque non me parece xusto, pero claro, hoxe tiña pensado que se pronunciara a interventora, porque eu creo que isto é inaudito que siga acontecendo sin que se poña ningún remedio ao mesmo, non? E que pleno tras pleno, e eu insisto, non só se xa nos imos abster neste punto, pero para vindeiros plenos, desde logo xa non vai ser nin tan siquiera esa nosa posición. Gracias, Pablo. A Toby. A ver, espera. Sí, Toby ten a palabra. Activa o micrófono, Toby. Hola, bo día de novo. Bueno, en relación co medio minuto que ten anterior, unha segunda intervención, que o señor secretario que a súa obriga é que nós teñamos toda a documentación a nosa disposición donde este, donde ten que estar, que tal como é agora, ten que ser na sede electrónica. E iso non estivo. A súa versión pode ser boa ou mala, pero que temos a responsabilidade de adoptar os acordos e logo que a quen se nos pode exigir responsabilidade por adoptar os acordos outros é a nós, os concelleiros. Por lo tanto, para iso queremos ter toda a documentación da que el dispuxo e que nós non dispuxemos. Non ni siquiera estamos en contra do tema. Hai un tema que hai que estudiar, hai máis persoas afectadas, máis parcelas afectadas, é un tema a estudiar conxuntamente, pero tendo a documentación, que é o único que pedimos, ter a documentación nada máis. Entrando xa neste tema, o tema que nos ocupa, bueno, o señor alcalde xa parte que puxe un pouco a venda antes da Frida, e además despois desviou un pouco a atención cara á xestión dos remanentes. Estamos de novo con 55 facturas por importe de 238.000 euros, que unidas, sin ir xa máis longe, ás 73 do pleno anterior, por 303.000 euros, estamos falando de 540.000 euros, máis de medio millón de euros. Este medio millón de euros significa, ao facer este gasto desta maneira, que se está falando, ou que estamos nun procedimento administrativo absolutamente irregular e inapropiado na xestión pública. Tal como se dice no propio informe da intervención, omitindo nestes expedientes requisitos ou trámites esenciais. Pero é que estamos tamén falando da adxudicación a dedo de moitísimos gastos. Estamos falando nos dos últimos plenos, pois eso, de máis de medio millón de euros. Nestas adxudicacións a dedo, evidentemente, moi poucos poden ter acceso a esas adxudicacións, porque siquiera podían ustedes aproveitar, dado que o fan a dedo, a repartir un pouco. Pero dá a impresión, por exemplo, de que non hai máis almacéns de construcción que un en Lalín, ou máis talleres de reparación de vehículos que un en Lalín. E, por outra parte, estamos falando tamén de diñeiro que podía aforrarse en todos, se os contratos todos estiveran funcionando, como se demostrou recentemente no caso do suministro de enerxía. Ano e medio que levan vostedes no goberno, de momento foron incapaces de elaborar a gran maioría de contratos que faltan, que en moitos casos deles xa estaban funcionando anteriormente e prácticamente con adaptación, con pequenas adaptacións xa podían estar funcionando. Entón, polo menos, sexan ustedes un pouquinho máis humildes e non presuman tanto de vos xestores e de grandes xestores, porque nestes casos non o están facendo ben. Nada máis. Vámonos a abster. Ten a palabra Teresa Varela. Activa o micrófono, por favor. Hola, bos días a todos. Xa que fixo unha intervención sin ceñirse ao punto que nos trata, como para dicir que iba a meter un técnico máis en contratación, que diga que ese técnico provén dunha bolsa que activou o anterior goberno. E tamén estaría ben que dixera o tempo que vai a estar contratado esa interinidade, porque sí que nos sorprende moitísimo os cambios de criterio.
as normas son iguais para todos, a forma de interpretala, lóxicamente, non é a mesma. Entonces, se nós antes para ter unha persoa reforzando as actividades dun departamento só podía estar 6 meses, eu voto en falta que usted me dixera neste punto canto tempo vai a estar. Os contratos é reiterativo decir o de sempre, porque había contratos que quedaron en vigor, contratos moi sinxelos de sacar, porque as prescripcións técnicas do prego de cláusulas administrativas xa estaban realizados, e revisalos e volvelos a sacar non ten maior problemática, entonces sí que podían habelos feito, e se non, como se mencionou no pleno anterior, podíanse adherir por exemplo, que ten en vigor a FEM, que tampouco é tanta cousa. Que veñan facturas reparadas, eu son consciente, se algo quero ser, e digo sempre, coherente, é imposible ter todo contratado en un concello como o nos, pero que sea imposible ter todo contratado non quere dicir que non o fagan nin poñan medios. Vostedes levan 2 anos gobernando casi e non sacan ningún contrato. Cada vez que vence un, veñen máis facturas reparadas, é dicir, non están facendo xestión ninguna. É nula a súa xestión. Entonces, nin siquiera inician o seu debate dicindo que contratos teñen, porque se algo fai o Departamento de Contratación moi ben e que ti indicas as pautas a seguir, e eles cúmplenas e sacan os contratos según se lle vai dicindo. Entón, o que non é normal é que veñan facturas reiteradas e non se lle poña unha solución nin den un cronograma de cando van facer. Cando eu, como concejala de Facenda, vivín os ter que me someter, que parecía que o facíamos todo fatal, cando non era así, simplemente foi un cambio de normativa, é un cambio de interpretación dunha base. Vostedes pediron o informe de intervención en secretaría. Facían auténticos paripés nos plenos, de levantarse de votar en contra, daballe igual que o secretario lle fixera o informe dicíndolle que as tendas non tiñan responsabilidade. Bueno, chegaron a facer tal barbaridade de, en vísperas das eleccións, de seleccionar as empresas que eran de la LIN e esas, deixalas na relación e aprobar as facturas e o resto votar en contra. Chegaron a facer auténticos esperpentos, pero non é só eso. Eu pásame como a Paco, porque como aprobamos os orzamentos o outro día, vimos que se modificaron as bases, creo que non é xusto, nin é de recibo, pedirlle a Mari Carmen que nos diga como vai afectar esas novas bases, que solucionamos con isto e que facturas agora se van a eliminar ou cales van a ser os criterios interpretativos. Como iso non o fixo ela e a señora interventora non está hoxe, pois pedirémolo para o próximo pleno, porque si que imos estar expectantes no sentido de como vai afectar ese cambio de bases ou que queren ocultar con ese cambio de bases, porque que cousas van salir da relación de facturas, que nesto realmente non é un reparo suspensivo, é unha indicación para que o pleno as aprobe, para que non teñan que ir a un recoñecemento extrajudicial. Entonces, sí que votamos de menos se usted fixera esa intervención falándonos deste punto e dicíndonos como se vai aplicar, porque probablemente usted o sepa, esta nova bases de execución de cara a 1 de xaneiro, pois sería máis produtivo. E agora, se me permite, sí que quería facer un inciso sobre o punto anterior que foi retirado, que, aínda que eu non son moito destas cousas, a funcionaria de secretaría, por orden do secretario, chamoume. Cando lle dixen que había documentos que se mencionaban que non estaban, ela díxome que verificara todo o que estaba en papel e que estaba todo colgado. Eu dixenlle, pero é que vostede non fixo informe do secretario, con vostede non me vai poder axudar, dígalle ao señor secretario que me chame e el poderá aportar todos eses documentos que faltan ou dar unha explicación, cousa que don César non fixo. Moitas gracias. Menudo rollo isto dos... Non se dá activado isto. Hai que facer 20 genuflexións para poder... A ver, agora, por fin. Ben, vamos a ver. Eu creo que isto, además o pleno está sendo especialmente engorroso técnicamente, encima
non se dou subido a YouTube, non por ningún problema técnico municipal, sino por culpa da empresa Gestiona, que é a que nos leva isto. Parece ser que é un problema deles, entón é especialmente complicado de seguir, pero é o que nos toca ahora. Ben, a ver, eu non quero presumir máis que a ninguén, pero tampouco menos que a ninguén. Home, que a nós nos estén acusando o señor Vilariño e a señora Teresa Varela constantemente, tamén Cristóbal, que nos estén acusando de ineficaces na xestión, home, eu entendo que vostedes lo digan, pero nós non nos queremos ineficaces. A xestión é todo. Mire, eu ainda que estamos ca pandemia, non hai case semana que non vaya 2-3 veces a Santiago, pero non o digo, non vou estar dicindo vou a Santiago, para isto, para aquilo. Pero mire, ao final, igual hai quen pensa que caen paz cocidor do ceo. E paz cocidor do ceo non collen, E se vostedes observan que de 20 millóns de euros que veñen nos presupostos da Xunta para as dúas comarcas de Deza e Beirós, que somos 9 concellos, de 20 millóns, 14 son para Lalín, igual pensan que nos quedou dun guindo. E non quedou dun guindo. Iso non quere dicir que non tuveramos a sorte de ter o CIS pendiente, que obviamente libera moito máis cantidade. Por suposto, o CIS é o que tal. Entón, non nos diga que facemos gestión cero, porque non o acepto, porque, a ver, haberá que na faga mellor que a nós, pero moito mellor non creo, porque a prova, eu remítome, porque xestión é todo. Xestión é xestionar a Diputación, é xestionar a Xunta e é xestionar o funcionamento da casa. Con respecto ao funcionamento da casa que nos ocupa ahora, a ver, eu sei das dificultades que tiñan vostedes, porque tamén as temos nós, pero eu estou poñendo, eu dixenlles a vostedes, cando se cumpleu un ano de mandato, dixenlles, pensei que isto que iba a ter o día no primeiro ano de mandato. E dixenlles, en mes de xullo, se mal non recordo, no pleno de xullo, dixenlle, señores, hasta que se cumplan 2 anos non vou ter isto en estado de revista, non dou. Por lo tanto, eu fixeime xusto nun ano, un ano despois, é dicir, o 13 de xuño do ano que ven, que se cumplen xusto 2 anos, o ecuador do mandato, se temos isto, máis ou menos, o día, eu doume por satisfeito. Non se saben a loita titánica que é. E mire, vostedes en contratación tiñan 2 persoas, de acordo? Nós imos ter 4. Precisamente, nós imos ter 4 e que pensa? Que non nos dou traballo preparar o pouco que temos? Claro que nos dou preparado. Eu confío que con 2 técnicos e 2 administrativos poida ir isto ao doble de velocidade ou ao triple. Entón, a ver se é certo, e non vou regatar esforzos porque tamén estou disposto a contratar unha asistencia técnica que apoie a estes 2 técnicos. Porque, desde logo, que non vou a permitir é que se nos bloquee isto, porque, a ver, vostedes creen que temos interés en que unha factura que ven, bueno, as de Fenosa xa son un mundo aparte, porque as de Fenosa e a Telefónica é algo que non se dará arreglado mentre non se cambie o sistema. Pero as outras, por exemplo, as de maquinaria, as de unha cousa, as de outra, que pensan que nós disfrutamos traendo esa renunciando institucional de crédito? Para nada, por eso, pero para nada. Pero quero dicir que temos que evitalo. Por tanto, vamos a evitalo, vamos a intentar evitalo. Eu xa lle dixen, deime 2 anos de plazo para poder ter isto en perfecto estado de revista. Entón, eu non podía perder nestes momentos algunha cousa que ao mellor no Concello podía ter arreglado, tuve que dedicarme á Xunta. Valeu a pena. Agora temos unha gran inversión da Xunta, agora hai que canalizala, porque a Xunta mete eses cartos. Se nos poñemos a nosa parte, non de cartos, senón de xestión. Porque, claro, o CIS hai que facer a urbanización, ten que facer o Concello, que son 495.000 euros. Tamén o temos que adxudicar nós. Temos tempo, obviamente, porque incluso a ver se déramos feito simultáneo, porque senón se urbanizas agora para que despois cho rompa a construtora que fai o CIS e despois teñe que volverlo a arreglar. Entón, sí, vai con 2 anos de retraso, pero temos que adxudicalo nós. E tamén ten que pasar polo proceso de contratación. Quere iso dicir que, a ver, mira, nunca se tratou en contratos, aparte dos que levaban vostedes, estamos ahora mesmo con 2 contratos moi grandes. Un é o da ESE, o da empresa para facer os pliegos da ESE, do Servicio Enerxético, para xustificar a subvención de IDAE, que é a máis grande da historia, no Concello de Lalín, e logo, algunha máis que vai vir dese aspecto, non tan grande, pero sí tamén vai vir do IDAE, espero que veña algunha máis, e logo tamén temos o proceso da auga, que tamén estamos ultimando. Creo que non quero botar carros antes dos bois, pero creo que pode vir
os documentos necesarios para sacalo, a miña idea é que veñan no pleno seguinte. Por lo tanto, vou a reunir con ustedes, cos portavoces, eu calculo que en 15 días, máis ou menos, para poder ver no pleno de outubro, no pleno de diciembre, perdón, traer xa os 3 documentos necesarios para a xestión. Entón, temos esos 2 grandes temas, o do IDAE e malo da auga, e a maiores todo do Concello. Entón, claro, co mesmo persoal non se dá feito, obviamente. Se unha cousa funciona mal e non a arreglas, seguirá funcionando exactamente igual de mal. Por tanto, arreglámola. Teresa, nós fixemos o que nos dixeron os técnicos de acordo cos medios que tiñamos. Por tanto, preguntas canto vai durar a interinidade, o que diga a lei. Neste momento eu non teño nin idea. Eu só digo que temos unha interinidade para a contratación e vai durar o que diga a norma. Eso pregunta yo, é un contrato. A ver, vamos a ver. Nós o que fixemos é unha interinidade con cargo a unha vacante que hai en secretaría. Entón, cando se cubra en propiedade, obviamente extínguese a interinidade. Eso pasa con todo. Por lo tanto, funciona como todas as interinidades. Entón, nós vamos a votalo. Eu digolles que gustaríame que cando se cumpla o ecuador do mandato, si temos contratación ao día, que vai ser difícil, pero vai estar casi ao día, ou polo menos aspiro, salvo que non nos pase unha desgracia no sentido de que unhas baixas destas prolongadísimas que pasou en contratación, que eso agravou o tema, pero non foi por culpa de ninguén, como despois, como lles pasou a ustedes, cando tendo unha sola en contratación, pois tamén por un tema dunha baixa, tamén estuver estes 6 meses sin... Entón, eu que sei é que efectivamente iso é así, é que ten difícil solución, pero vamos a intentar solucionalo, pero de aí a que nos acusen de falta de gestión, a ver, eu creo que exaxeran vostedes moito. Nós falta de xestión non, porque mire, eu non me considero un incompetente. E nunca tanto traballei na miña vida. Agora de vello teño que traballar máis que de novo, que eu colmo. Porque normalmente debería traballar menos, digo eu. Pois non. Eu resultei que busquei o pau po lombo. Porque, mire, eu digo unha cousa. Eu nunca salí tan tarde do Concello como estou salindo agora nestes últimos 6 meses. E ainda así. Non dou tido. Non, do equipo non me queixo nada, por favor. Non me queixo nada. Eu só lles digo unha cousa. De que as cousas non salen por azar. Mire, nós tenemos que dar conta, cando acaba o mandato, e dicir, señores, isto foi o que fixemos. Estará mal ou ben, pero hase ver, porque, a ver, eu non saben que son moi práctico, é moi pragmático. E ás veces a min, cando me din que esa solución non se pode facer, son tozudo, insisto, e teño tamén un goberno de xente moi tozuda, moi testana, que ten partes malas e ten partes boas. Eu quedome que a xente testana porque aquí insiste, terminas... Eu lembro-me, poño sempre de exemplo, señor Cuña, cando nos sentamos aquí a primeira vez que dixen de regularizar o conservatorio, dixeronme que era imposible, vale? Imposible, non se pode, e púdose. Por lo tanto, as cousas imposibles, se insistes, pódense. Entón, eu sei que o de contratación é un problema estrutural deste Concello, e que é difícil de arreglar, pero uno intentar arreglar. Vai nos dar traballo, de acordo, e ao mellor teño que tomar algún acordo, algún departamento ten que quedar con menos persoal para favorecer ese departamento ao mellor resíntese, pero é como cando tomas unha pastilla. Cando tomas unha pastilla, ao mellor o teu fígado non lle vai moi ben, pero arreglas outras cousas. Por tanto, o mal que me sabe polo ben que me fai. Pois aquí pasa o mesmo. Haberá que priorizar e haberá que dicir vou tratar esta doenza que me doi máis a cabeza que me doi a perna. Entón, pois, bueno, en fin, que sei que é difícil. Recoñezo unha cousa, recoñezo que comentábamoslo antes, eu recoñezo que a administración local cambiou moito pa mal con respecto a antes. E iso non evita para nada o que se pretendía, porque había un disco duro en Madrid que replicaba constantemente as facilidades de contratación de concellos, orixina, non sei que, para nada, non arreglou nada e só o dificultou todo, a todo o mundo. Por tanto, cando se ven 13.000, 15.000 millóns de remanentes nos concellos, é porque os concellos non deron contratado, porque non hai un alcalde do color que sexa que queira ter remanentes. Outra cousa é que non se endeude, pero remanentes son teus, poderos gastar perfectamente. E se os tes é porque non tes mecanismo. A ver, eu sempre lle digo ao meu equipo, e remato, señor Cuña, sempre lle digo ao meu equipo, a ver, isto é unha moeja, e por aquí colle unha X de grau. Se traemos moito grau e botamos mal grau, e vostede que ven de familia de muñeiros o sabe, e lle botamos mal grau do que colle pola moeja, o que corre é o que colle pola moeja. Ou amplías a moega e corra máis grau, ou senón, aínda que lle botes 20 ferrados de grau,
e teñes aí unha tulla chea de grau, non vai moer máis, porque é o que colle pola moega. Pois aquí temos varias moegas, e esas moegas hai que cambiarlas por unhas que teñan pois a boca máis grande que corra máis grau, senón non damos. E neso estamos. Esa é a dificultade que estou tendo realmente, créanme. E máis estou me empeñando no persoal. O problema? Pois é certo. Vale, pois vamos a votalo, a ver se o secretario termina aí. A verdade é que o pleno este... A ver, a cuestión de que simplifiquemos máis todos e xa está, porque isto ahora mesmo, isto é un... Tiño sin sonido, además tiño sin sonido. Espera. A ver, eu dei aquí silenciar a todos, tú. Bueno, queda entonces aprobado por maioría o punto 5. Vamos co punto 6. Aprobación do plan de acción para o clima e a enerxía sostible do Concello de Lalín. Ten a palabra o concelleiro delegado de Medio Ambiente, Cesario Reboredo. César, activa o micrófono. Escoítaseme. Bo día. Vou empezar a facer unha indicación do PACES. O primeiro que vou a definir é que o PACES. O PACES é un pacto das alcaldías polo clima e a enerxías sostibles. É unha iniciativa que naceu no seo da Unión Europea no ano 2008 co fin da construción dunha rede de entidades locais que comparten o obxectivo común de reducir nun 40% as súas emisións de gases de efecto invernadeiro ata o 2030. Como se acordou, o Concello de Lalín adhireuse ao PACES nun acordo plenario o 29 de marzo de 2019. Sometido a unha votación ordinaria, a moción, mediante o sistema de man alzada, por unanimidade dos asistentes, é dicir, que 21 concelleiros foi aprobada a moción por unanimidade. Quero dicirlle que non somos os únicos. Hai 7.000 entidades locais e regionales, en Galicia 198 concellos de 57 países. Así que non vamos a presumir de que somos os únicos. Para que vale esta adhesión? O objetivo deste plan é definir a estrategia do Concello de Lalín para conseguir reducir as emisións do Concello nun 40% ao ano 2030 respecto aos datos referenciados do ano 2015, a mellorar a adaptación fronte aos perigos climáticos. Por que poñemos con respecto ao 2015? Porque é un acordo internacional sobre o clima chamado COP21 de París. Foi en decembro de 2015 e di: nós, os alcaldes, comprometémonos a reducir as emisións no territorio dos nosos municipios polo menos un 40% daqui ao 2030. De aquí refírese a decembro de 2015. Para tal fin, defínese unha serie de medidas de mitigación, é dicir, a reducción de emisións en todo o termo municipal e a adaptación fronte ao cambio climático. Os compromisos, os obxectivos e a visión, neste apartado houve unha enquisa na que se solicitou en primeiro lugar ordenar de máis a menos os
prioritarios os seguintes obxectivos e compromisos de cara ao ano 2030. É dicir, reducir as emisións municipais, fomentar a reducción das emisións non municipais, conseguir que a enerxía sexa segura, loita contra a pobreza, adaptar as políticas municipais, crear un comité de seguimento dos impactos, dedicar os recursos necesarios para o cumprimento dos obxectivos do PACES, fomentar unha economía verde, fomentar o uso das enerxías, deseñar unha cidade atractiva e eficiente, reducir a xeración de residuos, mellorar a recollida de residuos, fomentar o uso responsable da enerxía, fomentar a reducción dos residuos e desperdicios, favorecer a economía circular, fomentar o uso das enerxías renovables, deseñar unha cidade atractiva e eficiente, reducir a xeración de residuos, mellorar a recollida, fomentar o uso responsable da enerxía, fomentar a reducción dos residuos e favorecer a economía circular. A lista de posibles liñas xerais de medidas de mitigación facilitada na enquisa para ser ordenadas de máis a menos, a prioritaria é a seguinte: crear un comité de seguimento, favorecer a economía, loitar contra a pobreza, adaptar as políticas, mellorar a recollida, conseguir que a enerxía sexa segura, fomentar a reducción, dedicar os recursos necesarios para o cumprimento, deseñar unha cidade atractiva, reducir a xeración de residuos, fomentar unha economía verde e sostible, fomentar o uso responsable, fomentar a reducción das emisións non municipais, reducir as emisións municipais e fomentar o uso das enerxías renovables. A lista de liñas xerais de medida de adaptación facilitada na enquisa queren ser ordenadas de máis a menos prioridade, e a seguinte: a reducción do consumo de auga, e depois a reducción do efecto do selado do terreo, reforma das infraestructuras, medidas encaminhadas á agricultura e silvicultura, reforma dos edificios e aumento da superficie de áreas verdes. A definición de ditas medidas realizouse a través dun proceso de participación, no que interveu o equipo de goberno, o personal técnico municipal de diversas áreas e, de xeito paralelo, desenvolveuse un proceso de participación cidadá a través de enquisas. Canto nos costa este traballo? Pois este traballo solicitouse con unha axuda do acordo da orden do 5 de maio ao Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional no marco Programa Operativo FEDER de Galicia 2014 a 2020 por un importe de 10.950. Conseguiuse a concesión da subvención pola Consellería de Medio Ambiente o 28 de agosto de 2020. 28 de agosto. O Concello de Lalín, mediante o acordo da Xunta de Goberno Local, o 28 de setembro, contratou a empresa Innova Labs Digital por un importe de 1.950 para o servicio de asistencia técnica para a elaboración do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, con un prazo de execución do contrato a 30 de novembro de 2020. A empresa Labs é unha empresa consultora que ten 3 laboratorios especializados e ten a sede en Vigo. A explicación da urxencia desde esta comunicación de que se conceda a subvención, data de 28 de agosto, tomouse o acordo 28 de setembro, fixose un contrato coa empresa o 19 de novembro de 2020, e quero dicir que o 19 de novembro de 2020 presentouse o plan de acción en menos de 2 meses. Ca data do 19 de novembro, a empresa Innovalans presentou o documento solicitado, Plan de Acción polo Clima e Enerxía Sostible do Concello de Lalín, no cal se incluye neste expediente, que é o expediente 1283 do 2019, polo que se cumpre co prazo de entrega. O documento recolle as inquedanzas do equipo de goberno e do personal técnico municipal e da participación cidadá respecto do cambio climático, e tamén analiza a sensibilidade da viñanza de Lalín fronte aos perigos derivados do clima e o seu nivel de adaptación frente aos mesmos, de acordo ao co exixido en dito pacto. A oposición, o único que colaborou neste pacto foi o día da reunión coa empresa para decir que os compromisos do 40% de reducción das emisións eran unha miseria e o traballo feito pola empresa era despreciable porque era todo copiado e pegado. Esa é unha cita textual. E vou dicir, xa remato, que a elaboración deste plan de acción é o primeiro punto do compromiso adquirido por este Concello e, polo tanto, a primeira das tarefas a acometer polas entidades de forma voluntaria que asinan o pacto das alcaldías. Polo tanto, é preciso a súa aprobación polo Pleno e logo a publicación no boletín oficial da provincia de Pontevedra e dar traslado á Dirección Xeral de Calidade Ambiental, á Consellería de Medio Ambiente, para que envíen á sede do Pacto da Unión Europea en Bruselas. Tamén, por último, xa remato, así como tamén cada 2 anos, dende a presentación do mesmo, debe presentarse un informe de seguimento do mesmo. Nada máis.
Moitas gracias, César. Consumiches o tempo da primeira intervención e máis da segunda. Moi ben, sí, sí. Vamos, intervención, Francisco Vilariño. Sí. A ver, consumí o tempo, pero para nada, porque ler o que se aprobou aquí, a iniciativa do anterior goberno, home, pois claro, que nos leas o que nos trouxemos a este pleno, pois é bastante de barrio sésamo, non? Eu entendo que terás que justificarte, pero justifícate co teu traballo, non co que fixemos os demais, non? E aquí traedes algo que tedes, vamos, tedes que traelo primeiro, porque vos obligan, evidentemente, na súa tramitación, pero non porque creades en absoluto neste tema, non? Neste pleno, o problema que vostedes tiñan cando nos puxemos en marzo do 2019 esta proposta era que a proposta delegaba no alcalde anterior a execución do mesmo, non? A súa tramitación. E isto é onde vostedes fixeron, ademais, o fincapé para poñer algún tipo de crítica, non? Bueno, pois, evidentemente, aí, e sobre todo cando a proposta, insisto, unha proposta tipo da Xunta de Galicia, que nada, ademais, iba xestionada en clave local. Ben, desde marzo de 2019, hai unhas eleccións municipais, vostedes entran no goberno e resulta que están esgotando o último segundo que teñen para poder aprobar isto. O último segundo que teñen. E ainda vostede di como se fora un traballazo que vostede aquí presenta hoxe. E é máis, a empresa que vostedes contrataron, que ainda dá os prazos, eu supoño que por insinuidade, dá os prazos da mesma, claro, contrata co 28 de agosto, fíxese que nefasta xestión, votaron máis dun ano sin facer absolutamente nada. E claro, esta empresa, o traballo que nos presentou os voceiros cando tivemos o pasado mes aquela reunión, pois era un traballo dun copia e pega, non sei, un 90%, que podía valer para Lalín como para calquer concello da China Oriental. Quero dicir que non está feito o traballo de campo, non está feito o traballo social, non hai obxectivos e, sobre todo, para poder, e daqui o que se trataba, sobre todo, de ter unha boa análise para que a diagnose fose correcta. O traballo e os cartos que se gastaron nesa empresa, e non é problema da empresa, porque as datas que vostede di, é evidente que non se dá feito ese traballo seriamente, eu non cargo sobre a empresa, senón cargo sobre os prazos que se lle dá a empresa para poder facer un traballo tan ambicioso, pois resulta que non vale fundamentalmente para nada, porque non está adaptado nin feito desde logo en clave local, que era o objetivo e para o que se gastaron os cartos públicos. Cuidado, os cartos eran para eso, pero o que pasou na realidade e o que nos vimos naquela reunión, é que a análise concreta de Lalín non existe. E insisto, cando non hai diagnose é imposible que se faga, desde logo, medidas correctivas ou efectivas. Por que? Porque non sabemos do que partimos, por lo tanto, tampouco hai líneas claras nese propio proxecto que vostede intenta vender aquí como se fora algo de vostedes, que valga absolutamente para nada. Non sei se daqui para adiante van variar, pero que até aquí, até o día de hoxe, o que podemos nós analizar é máis que evidente que máis do mesmo. E se atoparon con algo que se tiveron que comer, non que lles gustaría ni que farían ustedes nunca. Moitas gracias, señor Vilariño. Palabra agora para Cristóbal Fernández Vázquez. Activa o micrófono, Cristóbal. Ben, despois da lectura do resume do plan polo Consello de Medio Ambiente, que foi o único que fixo, salvo disparar contra a oposición, non sei por que razón, no que a mí me podía tocar, no que o noso grupo podía tocar, que era o tema do 40%, e o que lle dixen ali é que neste momento está en Europa barallando que deste ano subir esa porcentaxe
a un 55, entre un 55 e un 60%. Non subilo, senón subilo a un 55 ou ao 60%. Pasar do 40 ao 55 ao 60%. Por eso lle dicía eu que xa debían contemplar eso. En fin, este tema evidentemente, pois, froito dunha iniciativa do goberno anterior, bueno, un pouco personificado neste caso porque lle tocaba, porque era a concelleira responsable por Celia Alonso, que hai que tamén agradecerlle aquí públicamente. Eu estou absolutamente convencido de que se o goberno anterior non levara eso a pleno, hoxe en día non estaríamos dentro do pacto de alcaldes. De momento, o único que están facendo vostedes é cumprindo un compromiso que está aí nese pacto, que é a elaboración e a presentación do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, o PACES, vamos. Penso que se fixo con moi pouquísimo tempo. O tempo que se llevou a empresa foi de menos de 2 meses, bastante menos de 2 meses. Nese tempo, evidentemente, non se pode elaborar un documento, non é problema da empresa, non se pode elaborar un documento como debería terse elaborado con máis tempo. Falou vostede das enquisas. As enquisas son de risa. Lalín ten 20.000 habitantes e aquí preséntanse 31 enquisas. Tendo en conta que esas enquisas proceden de 3 estamentos distintos do equipo de goberno, dos funcionarios do Concello e da participación cidadana, xa me dirán vostedes que validez poden ter ou que representatividade poden ter esas enquisas. De 18 a 24 anos hai unha persoa que cubra a enquisa. Te supoño que sería Avelino, porque está nesa marxen, e é do grupo do goberno, supoño que será Avelino. E de 25 a 34 tamén hai outra persoa nada máis. Pois imaginades, o sea que de 18 xa sen ir a idades, a menores de idade, de 18 a 34 hai 2 persoas que opinan sobre isto. Entonces, a ver que consecuencias se poden sacar desas enquisas. Como decía antes, o objetivo de reducción das emisións de CO2 para 2030 do 40%, pois claro que podría ser máis ambicioso, polo que decía antes, porque está previsto, parece ser que este mesmo ano se eleve ata 55 ou 60, porque senón xa estaríamos quedando obsoletos nese objetivo. Eu, lógicamente, non son ningún experto en medio ambiente, pero creo que este documento é francamente millorable. Pero, repito, o problema da súa elaboración non é tanto problema da empresa, sino do tempo que se lle deu á empresa para facerlo. Nese tempo é prácticamente imposible facelo seguramente moito mellor. Si ten algo de positivo aí, que adianta unha serie de liñas, o sea, incorpora medidas de adaptación que non era obligatorio, e dentro delas adianta unha serie de liñas estratégicas que, unha delas parece interesante. En concreto, unha referida a mellora da rede de abastecemento de auga que vai na liña precisamente do que este grupo municipal estuvo dicindo nos últimos días. Refírese, como decía, a mellora da rede de abastecemento de auga e di que o Concello de Lalín porá en marcha medidas encaminhadas a mellorar a actual rede de abastecemento de auga. E concreta, ademais, que se debe actualizar as canalizacións e reparar as ineficacias detectadas na rede de abastecemento de titularidade municipal, e tamén di que o Concello de Lalín realizará auditorías da súa rede de abastecemento co fin de identificar e reducir as perdas de auga ao longo de toda a instalación. É unha medida, como dicía, da que nós falamos nestes últimos días e que si é importante. Repito, é un documento francamente mellorable, non sei se nos valerá. Nós o que vamos a facer é un seguimento, lógicamente, do cumprimento de todos os acordos que están no pacto. Vamos a estar moi vixiantes e esperemos que isto vaya na liña que ten que ir e que, repito, está neste pacto relacionado co cambio climático e cas enerxías sustentables. Nada máis.
Moitas gracias, Cristóbal. Palabra para o señor Cuíña. Ten a palabra. Nada, unha cousa elemental, un documento que creo que leva a miña rúbrica, que trouxemos, como ben dixo o portavoz os dous portavoces, o do BNG do PSOE, o mandato anterior. Non vou entrar en tesituras de se o terían traído en outras circunstancias vostedes ou non, porque creo que é un debate que é perder o tempo. E, señor Reboredo, eu, ao contrario de outras persoas, non dubido da súa capacidade e que traballe todo o que poida nesta cuestión, que terá todo o apoio de compromiso. Faltaría máis dun documento rubricado por quen lle faga, non? Moitas gracias. Moitas gracias. Palabra ahora para Cesario Reboredo. Ten a palabra, César, active. César. Escoítaseme. Se me escoita? Hola. Fala, César. Vamos a ver, con resposta ao señor Paco Vilariño, pois, lóxicamente, a cousa foi premura de tempo, pero a través dunha subvención da Xunta de Galicia, lóxicamente, que se aprobou en setembro, que, bueno, que se fixo todo o posible, que se traballou ben e que estea tranquilo, que sí que vamos a facer todo o posible para que o PACES se cumpla con todos os seus obxectivos e que tamén dicirlle que sí que eu vou a dalo todo, como estou facendo na actualidade, para que o Concello de Lalín sexa un referente medioambiental e, sobre todo, cumplindo no PACES. Con respecto ao señor Cristóbal, pois o mesmo, non se preocupe, que nos vamos a cumplir todas as cousas que se nos demandan, que as enquisas ainda están entrando, lóxicamente, que se votaron a última hora, están entrando enquisas, de todas as maneiras, que, bueno, ustedes que se preocupen un pouco máis do que fixeron no goberno anterior, sobre todo o PSOE, porque no término medioambiental, pois, estamos poñendo moi fácil, non teño máis nada que dicir. De acordo, algo que non se dixo, teño que ir a despachar este acordo porque eu tenho o último día. Tengo que estar despachando da vontade. Pero ese acordo que o prepare o personal da Secretaría e paramos un minuto e valo firmar e listo, ou fírmalo desde o móvil. Ben, vamos a votalo. Señor Vilariño, vostede? A favor. O Bloque Nacionalista Galego, a favor. Señor Ramón Santalla, a favor. Señor Cuña, a favor. Nós tamén a favor. Apróbase por unanimidade. Entón, vamos a ver, secretario, como dis que tes que ir? Canto tempo? 5 minutos. 5 minutos. Pois facemos un receso de 5 minutos para que o secretario vai a reenviar ese acordo, que é o último día.
Como? Está ben. Eu teño vídeo. Continuamos co pleno. Señor secretario, podemos? Ben, pois imos continuar co pleno. Acabamos de falar aquí os portavoces, como este pleno vai un pouco ao ser mixto, pois vai así daquela maneira, porque tecnolóxicamente pois danos máis dificultades. O que acordamos aquí os 4 portavoces é das intervencións máximas 3 minutos para todos. E, por favor, cando pasen os 3 minutos, voullelo advertir. Entón, é para todos en todas as intervencións, vale? 3 minutos, así que por favor, resumimos todo, senón salimos de aquí ás tantas. E imos co punto 7, moción do Grupo de Goberno para instar a Xunta de Galicia a que habilite axudas de apoio ao comercio ao igual que o ven de facer coa hostelería e o Goberno do Estado a que reduzca o IBE na hostelería e a que se active un plan de rescate deses sectores. Ten a palabra Karen. A ver, espera, Karen, que vou a buscar. A ver, espera. Non me aparece aquí. Karen, perdón, ay, Dios mío. Sí, a ver, espera un momentiño. Pero onde está aquí, Karen? Non me aparece, caeríase do... Corto o micrófono, Rafa. Corto o micrófono, Rafa. Aí. María del Carmen Fernández, aquí está. Karen, solicita activa o micrófono. Karen. Bos días. Óiseme. Sí, 3 minutos, por favor. Sí, vou a ser breve. Bos días a todos. Aquí decirvos que esta situación excepcional require de respostas excepcionais por parte de todas as administracións e hai que sumar esforzos para axudar ao tecido productivo a capear esta crise, tanto por parte da Diputación como por parte do Goberno, como por parte da Xunta. Dende o Concello de Lalín estámoslo a facer, traballando coa hostelería e co comercio nun plan de axudas que habilitaremos con cargos remanentes, que será o segundo plan de axudas desde o inicio da pandemia. Como ben sabedes, desde o momento cero, puxámonos a traballar no Lalín por vir, onde puxamos riba da mesa, como ben sabedes, porque o consensuamos coa oposición, 700.000 euros en axudas directas, 100.000 euros para os microcréditos e puxemos unha páxina online, Mercalalín, tamén para axuda ao comercio. Agora xa desenvolvemos 3 reunións coa hostelería, unha co representantes todos da hostelería e 2 co grupo de traballo saído desa asamblea. E 2 co comercio, unha con todos os grupos e outra con ese grupo que saliu dai. Agora estamos traballando cos técnicos municipais nun borrador de bases para axudar a todos, absolutamente todos os comerciantes e hosteleiros e consensuando con eles. O pago das axudas farémolo o antes posible, dentro da lei, ao principio do 2021. Cando rematemos o proceso, Lalín estará entre os primeiros concellos da súa categoría que máis investimento achegou proporcionalmente aos efectos derivados da pandemia. Pois ben, con esta moción o que pretendemos é que as demais administracións tamén cumplan o seu cometido e que colaboren. Por iso pedimos á Xunta, que anunciou axudas á hostelería e hoxe saliu publicado no DOGA, como ben sabedes, 17 millóns de euros. Pois pedimoslle que os estenda tamén ao comercio, porque somos tan perxudicados casi, non pechamos de todo, pero casi foi un peche encuberto co comercio e ten que sacar unhas axudas para o comercio. Tamén solicitamos ao Goberno do Estado, sumándonos á petición da Xunta de Galicia, a que reduzca temporalmente o IBI no sector da hostelería, como fan outros países. Aplique as axudas directas á hostelería e nos pedimos a maiores que o Goberno Central este plan de rescate tamén o estenda ao comercio. E prorrogar os ERTES para a hostelería e nos solicitámoslo tamén para o comercio.
Eu xa acabei, alcalde. Non sei se me pasei dos 3 minutos, pero eu xa acabei. Moitas gracias, perfecto, sí, 3 minutos exactos. Vamos ca intervencións dos grupos. Francisco Javier Vilariño, ten a palabra. Xavier. Sí. A cuestión, para nós, bueno, a moción implícita e explícitamente amosa a carencia por parte da Xunta de axuda, de apoio, bueno, para estes sectores que están pasando tan mal na crise. Nos imos apoiar esta moción e llevamos a facer unha emenda, unha engádega, se é que aceptades, porque como BNG xa metimos neste pleno e se ten aprobado, ademais, eu creo que de xeito unánime, mocións similares para abrir líneas de axudas a estes sectores, non? Cando foi neste ano. Ben, eu o que lle engadiría aí é tamén solicitar á Deputación que abra unha línea de axudas para que estes sectores tamén podan acollerse ás mesmas, non? Pero, evidentemente, que en todo caso lexisla e que en todo caso pecha negocios é quen ten que dar a cobertura aos mesmos, non? E quen ten as competencias, evidentemente, para facelo, é quen ten que marcalas. Isto das axudas, bueno, eu estou vendo as axudas que se publicaron no día no 18 de novembro, que son de 1.200 euros, dúas líneas, unha de 1.200 euros e outra de 2.000 euros. Bueno, pois que distan moito do anunciado, non? E nos, claro, as que vemos tamén en clave local, que, bueno, vostedes siguen rexeitando medidas que se lle propoñen, din non, están facendo reunións cos sectores, iso é máis que evidente, a oposición nin se nos convida, nin nos enteramos absolutamente de nada. Eu creo que é un error que nestes momentos, e desde logo o BNG unha vez máis insiste que nos vamos sumar as iniciativas que sean boas para os nosos veciños e que é o momento de non dividir, sino de sumar, e aí é onde nos imos estar. Pero, hombre, sigue pasando o tempo e a xente de Lalín, os hosteleros, o comercio, etcétera, que precisa estas axudas, está vendo como vostedes non as gestionan nin acordan nada. A data que vostede dá, que en xaneiro van estar cobradas, eu xa lle digo que non mo creo. O galla me equivoque eu, pero non me creo que sexa así. E tamén lle digo que deberían sair dese sectarismo no que están para precisamente sumar e, desde logo, estar á altura do que os nosos veciños eu creo que requiren de nós, non? E iso é para nós fundamental e que nese sentido, claro, xa vamos minuto, que se lle mande pechar os negocios, por exemplo, a hostelería, e que non haxa unha axuda a día de hoxe, ou crisis profundas, como é o tema do comercio, e que non haxa absolutamente nada, pois evidentemente ten responsabilidade política e evidentemente ten siglas, non? Que é a do Partido Popular. Nos, en definitiva, insisto, nos vamos sumar a esta iniciativa, se tedes a ben engadir eso que propoñemos, pero insisto, o que tedes que ter, e non me vou estender máis polo tempo, porque hai mocións despois para falar diso, pero en todo caso, sacar xa esas líneas para os nosos veciños. Moitas gracias. Espera. Vale. Ten a palabra o señor Santalla. Apreta aí, Román. Muy bien. Pues moitas gracias. Eu creo que desta moción vamos a ter ocasión de seguir falando durante este pleno. E a verdade é que creo que das mocións, sin menospreciar a ningunha delas, penso que é a moción máis importante que en estes momentos pois a xente máis atentamente nos estará escoitando. Por qué? Porque toda na vida é importante, pero cando a vida de un e o negocio de un e, sobre todo, o esforzo que se fixo nos términos de loitar por a vida e sobrevivir e ver todo o que vai por ría abaixo, pois, lóxicamente, eu creo que é
unha moción que vai a despertar o máximo de interés. Nos, se non se torcen as cousas, tamén imos apoiar esta moción e imos apoiar todas as mocións que vayan relacionadas co apoio aos sectores afectados, que todos sabemos que son a hostelería, o comercio, as perruquerías, o mundo do ocio, o mundo da cultura, e non quixéramos os socialistas que ningún dos sectores se quedase atrás, porque son sectores moi afectados. Cando falamos do comercio ou falamos da hostelería, bueno, pois o comercio en estes momentos está olvidado pola Xunta de Galicia, pero olvidado da man de Dios. É dicir, o comercio nestes momentos é como quen lle pega un tiro a alguén e o deixa tirado nunha cuneta. Señor Crespo, neste caso teñen que ustedes chamar siquiera unha ambulancia, se é posible medicalizada, decirle á Xunta de Galicia e que os rescate. Porque están nunha situación peor que se pudera imaginar. A hostelería está pechada, pero o comercio está aí nesa situación latente que non ten, desde logo, ningunha maneira de sobrevivir. Mire, dixen que íbamos a apoiar todas as medidas que foron dirixidas a apoio a estes sectores afectados. A Xunta, efectivamente, publica hoxe unhas medidas, teñoas aquí, onde tuvemos ocasión incluso tamén de velas ca plataforma de comercio. E a verdade é que, en términos económicos, a Xunta de Galicia é unha verdadeira rácana. Parece mentira elementable que para un sector que o pecha a Xunta de Galicia que convoque axudas por pouco máis de 30 millóns de euros. Para a hostelería, porque volvo a insistir, para o comercio, podollos asegurar cero. Está aquí, poden ver, poden enseñar a calquera, está aquí cero. Unha verdadeira vergoña. E nós, claro que nos sumamos ás axudas da Diputación, pero claro, se comparamos a Diputación de Pontevedra con unha axuda de 10 millóns de euros e comparativamente cunha da Xunta con un presupuesto de 11.700 millóns de euros, cunha capacidade de endebedamento este ano de 1.500 millóns de euros e 1.700 millóns de euros adicionales que recibeu do Fondos do Estado para este tipo de cuestións, eu creo que a Xunta de Galicia non se pode despachar con 30 millóns de euros de axudas para o comercio. Gracias, señor alcalde. Moitas gracias, Román. Paso o tempo. É que os 3 minutos pasan moi rápido. Vamos a ver. É que me puxeron por orden de lista dos nombres e dos apellidos. En vez de poñendo por lista de apellidos, puxeron por orden de lista do nombre. Por exemplo, Ana Varela está na A. E tiña que estar na V. Ana Varela ten a palabra. Activa o micrófono, Ana, por favor. Ahora sí, escoitaseme. Ben, bo día a todas e a todos. Xa lles anticipo que dende Compromiso por la LIN vamos a votar a favor desta moción e de outras tantas outras que veñan e que propoñan para activar e axudar ao sector da hostelería e do comercio tan afectado nestes momentos pola situación de pandemia. Ahora ben, tan comprometidos que os vexo a vostedes co sector da hostelería e do comercio, como ben din, e lle recordo que dende o mes de marzo ata o 28 de novembro, que é hoxe, o 27, xa non sei moi ben, tanto o sector da hostelería como o sector do comercio, o único que percibiron foron unha axuda ou ben de 300 euros ou ben de 1.200 euros. Dígame vostedes como dende marzo ata agora un local de hostelería ou de comercio pode sobrevivir. Decirles tamén que se vostedes, como ben decían, están tan comprometidos
co sector da hostelería e do comercio, porque cando a oposición lle presenta un plan de medidas que están máis que demostrado que van a axudar a reactivar e a paliar esta situación de crise que están a sufrir estes sectores, vostedes votan que non. Eso non é preocuparlles un sector ou preocuparlles unha situación que se está a vivir agora. Eso é non ir da man todos en buscar unha solución a un problema que agora mesmo está afectando a miles de veciños e veciñas da nosa contorna. Tamén decirlles que, mire, anunciaban unhas axudas que supuestamente vanse a cobrar no mes de xaneiro. O mes de xaneiro é dentro dun mes. Se esas axudas se van a cobrar dentro dun mes, dígame vostede, por favor, en que modificación de crédito están esas cuantías reflexadas para que xa se poidan estas bases sacar canto antes, porque hai uns prazos que se deben de cumplir antes de que estén materializadas esas axudas nos seus beneficiarios. Ben, decirles que, por outro lado, me alegra que se comprometan, pero o compromiso vai máis alá de traer mocións que simplemente sexan ou que para vostedes sexan titulares de prensa sin realmente un contido e sin realmente unhas axudas reales a estas persoas que ahora mesmo o están pasando realmente mal. E claro, vendo todo isto, veremos en xaneiro se esta xente recibiu estas axudas das que vostedes están falando e se non, pois, bueno, volveremos a falar delo porque, como ben lles decía, aguantar con 300 euros desde marzo hasta agora ou con 1.200 euros tendo que facer frente, como teñen que facer igualmente aos seus impostos, ás súas taxas do lixo, ás súas taxas da basura, ao seu IBI, a todo, pois, ao alugamento e o resto de gastos que ten un comercio ou que ten un local de hostelería, pois, francamente, é bastante difícil de aguantar. Gracias. Moitas gracias, Ana. Karen. Que me cambia os sitios. Activa o micro, Karen. Activa o micro. Está? Oídesme. Hola. Oídesme. Sí, oímoste. Vale, Eu fago así a cabeza é que sí. E se fago así é que non. Vale. Nada, contestar. Vale, perfecto. Contestarlle a señor Paco Vilariño. Por suposto que eu estou de acordo ca emenda que el pon e que temos que solicitar á Diputación unha línea de axudas que foi a única Diputación que eu sepa daqui de Galicia que non puxo ni un solo euro para as axudas. O PSOE, evidentemente, ningún sector afectado vai quedar fora. Eso, nin peluqueras, nin floristerías, nin comercio, nin hostelería. Nos aquí non miramos solamente polo comercio, que para min o comercio son todos, o sea, non é solamente comercio, tendas de roupa, para min comercio son todos. E desde o minuto 1, falando con eles, creo que quedou claro que cada un ten a súa necesidade de distinta maneira e vaise mirar un por un os sectores, vale? Decir que a Xunta non mira para o comercio e non nombrar a Diputación que non dou só o euro, señor Santalla, creo que non é adecuado. Foi a única, como dixen antes, en Galicia, a Diputación de Pontevedra, que non sacou un solo euro. E non digamos o Estado, que pouco ou nada fixo polo comercio. O sea, que non critique solamente a Xunta de Galicia, que aquí estamos todos faltos de axudas. Contestarlle a señora Ana Varela. Olvídase vostede dos microcréditos, non solamente lle demos os 1.200 euros aos comerciantes, e máis os 300, dependendo de se tiñan aberto ou non,
tamén lle demos a axuda dos microcréditos a persoas que necesitaran máis cartos, vale? E necesitan financiación. Tamén fomos o único concello en Galicia que sacou o tema dos microcréditos, evidentemente consensuado con vos. Estuveste nese pacto. Ou non me expliquei ben, señora Varela, ou eu non dixen nada de xaneiro, dixen os primeiros meses do ano, en canto a lei non lo permita, en canto non falei de xaneiro. Si falei de xaneiro, equivoqueime. Pido disculpas. Nos primeiros meses do ano, se o damos quitado en xaneiro, se o déramos quitado en diciembre, non esperábamos a xaneiro. Temos que consensuar con todos os comerciantes e hosteleros e logo, canto antes, según a lei nos permita, vanse sacar as axudas e vanse axudar, non teña dúbida ninguna. Que a diferencia de vostedes, nós imos a mirar para todos, non para uns cuantos. Nós imos a axudar a todos, absolutamente todos, comerciantes, hosteleiros, peluquerías, floristerías, todos os sectores, non a uns cuantos, como vostedes pretendían, por eso lles votamos en contra. E eu non teño nada máis que decir. Gracias, Karen. Vamos co... Perdón. Ten a palabra Paco Vilariño. Espera, Paco. Activa. Sí, pero non me parece. Ben, a ver, eu creo que está sendo un pleno tranquilo, ter intervencións de pirón. A ver, empezo outra vez. Digo, estamos tendo un pleno... Carlos. Sí, a ver. De novo, nada, eu creo que estamos tendo un pleno tranquilo, constructivo, e intervencións de pirómano ou de pirómana neste caso, incendiarias, eu creo que non axudan. Por que digo isto? Porque, a ver, cando vostede di a diferencia de vostedes, mire, nos, desde logo, as propostas que aquí se fan son para o conxunto da poboación, non para uns poucos. Eu, uns poucos entendo cando, por exemplo, se lle dá a empresas de fora, non? Como denunciamos nos onte cando podían quedar en negocios e empresas de la LIN, verdad? Aí sí que son uns poucos e escollidos. E, desde logo, as propostas teñen que pasar por ser transversais e teñen que pasar, como di, desde o inicio desta pandemia BNG, porque ninguén queda atrás. E iso é o gran reto que ten a administración e que temos os que estamos en política. Mire, vostede, na primeira e na segunda intervención, insistí moito en que lle demos. Mire, os cartos vostedes non lle deron nada. Os cartos son públicos, vale? Non son do Partido Popular. E, polo tanto, foron incluso, no primeiro momento, pactado, como eu creo que había que ter feito tamén, e teríamos que ter feito nesta ocasión. E, desde logo, vostedes non se dignaron, nin tan siquiera en chamarnos a ningunha reunión para falar absolutamente de nada disto. E, insisto, para o BNG vaise sentar sempre co chamen para sumar. E son momentos, desde logo, que hai que deixar o sectarismo a un lado e, desde logo, o tacticismo político, porque eu creo que hai moitísima xente que o está pasando mal. A quen xa lle pechan non ten debate, é imposible que teña ingresos, pero, insisto, a día de hoxe non ten ningunha axuda. E os que están nunha profunda crise nun sector tan básico como o comercio no noso concello, que alguén se imagine a LIN sin concello, ou sin comercio, perdón, é o que vai ser. E iso ten que ser xa, e vostede, efectivamente, pois tivo un lapsus, non ten máis importancia, vostede dixo que en xaneiro iban ter cobrado, quero dicir, se un lapsus, punto, por eso lle dixen que era imposible e que o galla fora certo que di, pero que non mo creía, pero, efectivamente, o corrixe, punto, non ten máis relevancia. En todo caso, eu insisto, debatiremos ao longo deste pleno, é prioritario que saquen, deixense de tantas reunións, deixense de tanto paripé. A xente necesita xa, porque ten un serio problema de ingresos, de liquidez, e é onde nos temos que ocupar. E eu vexo como pasan as semanas e non hai absolutamente nada. E no caso da Xunta é máis que evidente. E sumamos a Diputación en planos distintos. Claro que en planos distintos. Quen ten competencias e quen pecha negocios
Eu xa non entendo como podes decretar o peche de negocios sin ao mesmo tempo concretar as axudas e publicalas, porque iso vai supoñer de retraso, non? Por lo tanto, cada un desde a súa competencia, pero eu entendo que todas as administracións teñen que poñer para que, desde logo, e así o temos solicitado, como BNG neste pleno, en dúas ocasións que me lembre como mínimo dúas iniciativas que presentamos, para que, desde logo, darlle cobertura a xente que está pasando moi mal de distintos sectores e que eu creo que non podemos deixar atrás a ninguén, como dixe. Ahora che dou a palabra. Déxame silenciar a todos. Tes a palabra, Román. Activa o micro. Debe estar. Sí. Bueno, pois hai que centrarse, señora Karen, hai que centrarse na realidade da vida diaria, que quero dar por feito que vostede a conoce. Vostede conoce, desgraciadamente, pois a situación que se está vivindo en la LIN, que é de precariedade absoluta. E, polo tanto, a nós, os socialistas, gustaríamos que usted centrase ben a súa moción, no sentido de non andar sempre buscando culpables, se o culpable pois, é a Diputación, se o culpable é o Goberno Central, se o culpable tamén é porque non se fan ben do comercio da hostalería, que podían facer máis, que podían utilizar máis a página web, que xa os convocamos e nunca están de acordo nada que lle dicimos, é dicir, vostedes pasan a vida buscando culpables e con esa forma de traballar non van a solucionar o problema. E logo, depois, pasan a vida, señora Karen, vencindo, porque vostedes para o mes de xaneiro non teñen nada, porque a día de hoxe, desgraciadamente, non teñen nada. Non teñen un presupuesto, non teñen unha línea de axudas e non teñen absolutamente nada. Con todo o respeto yo digo, pero é que non teñen absolutamente nada. E digo que a xente hai que dicir as cousas claras. De que presuposto dispón en estes momentos o Concello de Lalín para poderlle axudar a estes sectores afectados? Teñen que falarlle vostedes a xente clara. O outro día dixemos, dixo o propio Crespo, que a Diputación lle anticipara 300.000 euros. Por que vostedes non incluyen 300.000 euros de cobros anticipados na línea de axudas xa directamente sumando, señora Karen, sumando sempre, para conseguir, efectivamente, unha línea de axudas de que a xente poida ter algunha esperanza do que o Concello de Lalín lles vai axudar. Eu pégame bastante a risa cando se fala tanto dos microcréditos. É dicir, aquí sacamos peito cando o Estado dou créditos a interés moi preto do cero e donde en Pontevedra os créditos chegaron precisamente a 12.000 empresas, aquí montamos os microcréditos. Nos congratulámonos de que algunha xente os pediron, pero hai que centrarse nas cousas importantes, porque os microcréditos en esos momentos daban a favor do ICO. Así que, mire, se eu creo que usted debía nesta moción centrarse en que van efectivamente facer, en este caso, por as víctimas, porque, desde logo, a Xunta sí que fixo moito por cerrarlle a porta, por facerlle a vida imposible durante este mes e os meses pasados, pero non está facendo nada en términos económicos por solucionarlle a súa papeleta. Que van a facer? Como lle dixen antes, de que presupuesto dispoñen? De que tipo de axudas van a plantear? Porque a oposición, en este caso os socialistas, xa nunha moción do mes pasado, conxuntamente con Converxencia por la LIN, fixemos un plantexamento ben claro de unha línea de axudas, que son axudas directas, lóxicamente, que son un bono de 40 euros para poder comprar na nosa vila, que todo o mundo está de acordo con el, todo o mundo está de acordo con as axudas directas, pero ustedes teñen que xa dispoñer dun presuposto. Están ustedes, afortunadamente, en termos económicos, na mellor etapa da historia de la LIN. Van a dispoñer dos remanentes, estíranos aí, van a dispoñer, afortunadamente, de capacidade incluso de endeudamento e van a poder dispoñer tamén neses viaxes que fai o señor Crespo
3 veces á semana a Xunta de Galicia de traer algún presupuesto para o noso comercio e os sectores afectados, porque senón non acabamos de ver todas as semanas esos viaxes. E iso é un pouco, señora Karen, que ten que centrarse en xa concretar a línea de axudas que lle van dar ao comercio. Vale. Sí, Rafa, tes a palabra. Ben, teño que recoñecer que me costa debatir coa señora Fernández Lamela. Non quero ser ofensivo, entón vou directamente a ceñirme os argumentos. Mira, señora Fernández Lamela, que vostede fale dos microcréditos cando o goberno estaba en contra da liña de microcréditos é cando menos curioso. Porque, como sabe vostede, foi unha proposta que fixen eu e tamén o presidente da EDE. E vostedes non o vían. Entón, polo tanto, como sempre digo, o pai putativo da idea sonlle eu, non o goberno de la LIN. Entón, claro, que voten cara precisamente a cuestión dos microcréditos é cando menos cómico. Eu dígolles claramente, falaremos nas mocións que presentamos despois compromiso, hai que poñer en la LIN un plan de rescate nas diferentes partidas que non baixe de 1 millón de euros. E témonos sentado a falar no noso grupo, a mirar polo miúdo esta liña, a outra liña. 1 millón de euros cando menos, señora Fernández Lamela, porque senón moitos que a día de hoxe están tremendo aínda non van poder nin volver a levantar a súa reixa. E isto é absolutamente así. A cuestión das perruquerías. Vostedes queren metelos dentro do propio PAC do comercio. As perruquerías teñen outras tipo de problemática. Por exemplo, isto non é con vostedes, é co goberno do Estado. O señor Pablo Iglesias, de Podemos, prometeulle as perruquerías baixar o 10% o IBI, a día de hoxe non se fixo, non se cumpliu. E tamén están pasando gravísimos problemas. E as axudas, hai que decirlle a xente, señora Fernández Lamela, ser un poquinho máis concreta. Sabe por qué? Porque cada día que pasa a problemática acentúase nos comercios e na hostelería, que probablemente vai ser moi complicado que antes da Semana Santa poidan estar en marcha. É moi complicado dende un punto de vista administrativo. Entón, hai que decirlle a xente a verdade. E eu entendo os procesos administrativos, pero que o que molesta é que vostedes, a golpe de mércores, a golpe de xoves, estean coa retaíla de non, ímonos reunir a semana que ven. Cada día que pasa, cada hora que pasa, son plazos administrativos que se prolongan e, polo tanto, que van a tardar máis en poder cobrar estas axudas ao comercio. E, aparte, a vostede, e constame que o sabe perfectamente que os comerciantes, as plataformas, etc., comparten absolutamente as teses de compromiso en canto ás propostas. E olvídense de que vostedes non as fixeron e que as fixeron outros. Póñanas en marcha. Sabe por qué? Porque son boas para o povo de la LIN. Olvídense de que son a autoría das axudas. E póñanas en marcha porque son realmente moi necesarias. Falaremos máis adiante. Moitas gracias. Ben, moitas grazas. Vamos a votar a moción que engádega que fai o Bloque Nacionalista Galego que quedaría da seguinte maneira. O punto 1 é que instar a Xunta de Galicia que estableza un paquete de medidas económicas para o sector do comercio que lle axuda a paliar os efectos derivados da pandemia, ao igual que ven de facer o sector da hostelería. O punto 2 é instar ao Goberno do Estado, a Vicepresidencia Terceira, ao Ministerio dos Asuntos Económicos, que habilite unha reducción temporal do IBE na hostelería do 4% e que prorrogue os ERTEs para o comercio e a hostelería e que active canto antes un plan de rescate ao sector da hostelería e do comercio que contempla a habilitación de axudas directas e de medidas económicas e fiscais que incentiven o consumo nestes dous sectores. No caso da hostelería, cando poida reabrir, pois que se axude a paliar os efectos derivados da COVID-19. Poñéramos un punto 3 que a instar a Deputación de Pontevedra a que estableza un paquete de medidas económicas para o sector do comercio que lle axuda a paliar os efectos derivados da pandemia, ou igual que ven de facer co sector da hostelería. Aquí non quedaría, había que lle quitar a última parte. Entón, quedaría como da Xunta hasta onde os efectos derivados da pandemia. E sería o punto 3, a instancia do Bloque Nacionalista Galego, de Francisco Xavier Vilariño. Esa é como vamos votar a moción.
Señor secretario, votamos a enmenda, votamos todo de acordo, todo. Ben, entón, señor Santalla, a Diputación ben ve, a Diputación de Pontevedra ben ve, vamos a votalo. Señor Vilariño, voto a favor. Compromiso, voto a favor. Santalla, voto a favor. E o Goberno tamén votamos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Imos co punto seguinte, que é moción do Grupo de Goberno para solicitar ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axencia Urbana que acometa a retirada urxente de vagóns e restos férreos no río Deza da Ponte Taboada. César, vas ter 3 minutos. Vas ter 3 minutos, César. 3 minutos que é o que vamos dar para todo o mundo, que é o que acordamos. Entón non te estendas moito, por favor. Vamos a ver, Cesario. Ten a palabra. Vamos, esta é unha moción para instar ao Ministerio de Transporte, Mobilidade e Agenda Urbana a que atenda a petición do Concello de Lalín, como atendeu a doutros concellos, para a retirada dos vagóns do río Sil, que de unha vez por todas saquen os restos férreos que están depositados no leito do río Deza. Non é a primeira vez que se pide, aquí o noso goberno xa no 2010 xa se solicitou, de feito dixeron que pronto serían retirados, pero hasta a data doxe pois non o fixeron. Tamén foi mencionado polo eurodeputado Adrián en Europa, fixo constancia desto, nada, o que queremos é que o Ministerio atenda a nosa demanda, que entendemos que é xusta, e que os danos medioambientais que hai ali, pois claro, son importantes, pois gustaríanos que, bueno, pois que de unha vez por todas, pois que se producera isto. Non teño nada máis que dicir. Moitas gracias, César. Moi ben. Espera. Moitas gracias, César. Moi ben. Turno para Francisco Xavier Vilariño. Ten a palabra. Sí, bueno, antes dixo o concelleiro que textualmente que o Concello de Lalín era un referente ambiental, non? Bueno, eu creo que absolutamente o contrario a día de hoxe. E esta moción así o reflite, porque vostedes non lle importa absolutamente nada ao medio ambiente, senón o único que buscan é darlle un zasca ao goberno do Estado, non? E por que digo isto? Porque hai que ser sinceiros e non hai que ser trileiros nestes temas. Por que? Porque o caso de Ponte, asimilar, o caso de Ponte Taboada de Sobradelo, polo tempo transcorrido, é unha absoluta mentira, é unha absoluta falacia, falta de rigor, xa que, bueno, a día de hoxe, con total probabilidade, e sin erro de equivocarme, xa non presenta ningún risco de contaminación. Absolutamente ningún. Estamos falando do ano para que a xente se dé conta do nivel de debate e de proposta que vostedes trasladan do ano 1974, cando se produce, polo tanto, nese tempo transcurridos, xa está, xa, obviamente, a contaminación que se trasladou ao río xa foi alá, non? No de Sobradelo, no Sil, esos vagós, hoxe sí que tiñan risco de contaminación química por líquidos, aceites, gases de sistemas de freno, componentes eléctricos, etc. Esos, obviamente, a actuación foi distinta porque se evitou que se producira. O que agora pasa ali é que, obviamente, están unhos ferros nun sitio que non teñen que estar, pero a súa contaminación xa produciron, e isto din os expertos, non un diputado do Partido Popular en Europa, senón que é o que din os expertos na materia, non? E non hai falta ser moi listo para entendelo. Por nós, xa lle digo, non vai quedar a aprobar esta moción se ora a vostedes lle ven esta repentina preocupación por quitar dali unhos ferros, non? Pero mire, nós condicionamos o apoio a que, obviamente, a elaboración dunha memoria ambiental, ao plan de extracción. Por qué? Porque agora, que eso xa non ten ningún risco de contaminación, o que pode ter moitísimo máis impacto a actuación que vostedes propoñen no medio ambiente que
a situación actual. E iso que nós, obviamente, pedimos que ten que haber unha memoria ambiental e un plan de extracción para que iso non aconteza, para que o paripé que vostedes fan, para quedar ben neste tema, non ten, en termos medioambientais, máis alá de con os ferros ali non pintan nada, pero desde logo baixar o pé e toda esa actuación que tería nesa zona tería consecuencias, non? E que esta repentina preocupación nos tamén agardamos, non? Polas agresións históricas que sufre o Deza, non? Pois, bueno, a ver se se estende, non? Outras problemáticas ambientais que sufre o propio Deza, comenzando pola máis grave, non? Que é a carga de contaminación que ten que soportar, por exemplo, polos purins, non? Ou as captacións sin sentido que van contra a propia planificación hidrolóxica aprobada pola Xunta de Galicia, non? Para nós, bueno, pois nada, vou rematando, para nós é un auténtico paripé, insisto, pois nós non vai quedar a aprobación desta iniciativa, pero, insisto, condicionamos ya a elaboración desa memoria ambiental para que, desde logo, unha actuación cara a galería non teña máis consecuencias, non sexa máis lesiva ao medio ambiente, que hoxe en día deixaron os ferros, porque, insisto, desde o 74 que está ali iso, xa o impacto ambiental de contaminación xa o fixo nese río evidente, vamos. Moitas grazas, señor Vilariño. Ten a palabra, por parte do Partido Socialista, María Luz Iglesias. Active o micrófono, por favor. Hola. Bo día. A ver, comparar os vagóns do Deza cos vagóns do Sil é unha auténtica, non sei, é aventurarse demasiado. O caso do Sil foi un descarrilamento e despois tiráronse os vagóns monte abaixo, destrozando ecolóxicamente unha paisaxe e o propio río. Os vagóns do río Deza non discuto que foi unha catástrofe ambiental, pero no 74. Agora mesmo, eso está totalmente naturalizado. Eses ferros teñen ao redor a súa flora e a súa fauna, non sei se destrozou vexetación da ribeira ao caer, porque a verdade non fun nunca hasta ali, pero non o creo. Non o creo porque entendo que caeron desde unha ponte. Creo que produciríase o doble ou o triple de dano ambiental agora mesmo se intentaran extraer, porque habería que quitar ou destrozar o bosque que está no borde do río, o bosque ripario, para poder extraelos, quitarían os sedimentos que están depositados en riba e destruiríase flora e fauna. Non só as troitas do propio río, senón tamén insectos e anfibios que teñen ao redor e que son máis importantes incluso que as troitas. Produciríase tal catástrofe ambiental que nós estamos totalmente en contra e debería facerse un estudio de impacto ambiental no caso de que quixerades plantexar extraelo, pero xa casi estou segura de que sairía negativo. De todos modos, se tan preocupado estades polo medio ambiente no Concello de Lalín, en vez de preocuparse tanto por vagóns que caeron ao río fai 50 anos, deberíamos preocupar polos refugallos contaminantes no medio das casas dos pobos, que hai nunha parcela municipal próxima a Rolda Leste, ao lado do Colexio Manuel Rivero. Nada máis que dicir. Moitas gracias. Moitas gracias. A ver onde está Medela. Vaya. Ten a palabra por compromiso Miguel Medela. Activo. Ahora sí, non? Sí, hola, bons días a todos e a todas. Bueno, pois nós, consultando con xente entendida en medio ambiente, vamos votar en contra desta moción, porque para se creemos que se fará máis dano medioambientalmente a retirada deses restos agora de vagós que deixalos aí, que están totalmente integrados no entorno, como así os ferros xa están inocuos. Agora non é o momento de retiralos. Tivo moito tempo o Partido Popular de pedirlle ao Ministerio a súa retirada e cando sí estaban a facer dano ecolóxico. E nada teñen que ver estes vagóns cos do mes de agosto no río Sil.
En cambio, sí que pedimos a retirada da antena e panel que se encontran no castro de Don Ramiro, que se encontran inservibles e facendo un atentado paisaxístico no entorno. Nada máis. Gracias, Miguel. Vamos a ver, para non alargar, porque imos terminar moi tarde, para non alargar máis o debate. Vamos a ver, nós estes vagóns solicitamos que os quiten, porque xa vexo que sempre hai moitos entendidos o medio ambiente, pero nós solicitamos que os quiten porque levan aí moito tempo, sí, é certo. En parte poden estar naturalizados, sí, pero nós consultámoslo e dixeron que era bo quitalo. En todo caso, que ten que fazer é o Ministerio. Fíxense vostedes o rocambolesco da idea. Un eurodiputado que ten que ver con estas terras fai alusión aos mesmos. Un eurodiputado que ademais é familiar de algún da corporación. Fai alusión a estes temas. Mirámoslo, digo, oye, pero realmente levan aí os vagóns aí tanto tempo. Mirámoslo, preguntamos e o mellor era que o sacaran. E non será mellor non sacalo que se leva moito tempo. Non, mellor sempre é sacalos. Iso díxenos a nós. Mellor é sacalos. Pois vamos a pedir que o saque. Falo cos de Renfe. Os de Renfe remiten aos do Adif. Falo cos do Adif. Os do Adif volvenme remitir aos de Renfe e ao final os de Renfe dícenme que non é asunto deles porque nin do Adif que nos dirixamos ao Ministerio porque iso ten co Ministerio estudialos restos e despois ordenarlle ao Adif ou a Renfe sacalos. Esa é a película que se nos conta. Por eso a moción que inicialmente iba ao Adif cambiámosla para o Ministerio porque o propio Ministerio nos dice que nos dirixamos ao Ministerio. Entón, diriximos ao Ministerio porque así se nos dixo por parte de Renfe. Dirixímonos ao Ministerio para que o Ministerio, señor Vilariño, analice os restos, faga o que teña que facer co Ministerio de Medio Ambiente ou con quen corresponda e decidan o que facer con eles, punto. Por lo tanto, nós queremos que os quiten. Por que? Porque a nós dixemos que era mellor quitalos, inda que fora tarde, que era mellor quitalos que seguir ali. Punto pelota, non por outra cousa. Entón, bueno, pois moi ben, un eurodiputado que é desta zona, bueno, natural desta zona, non é desta zona, pero natural desta zona, pois fai esa aseveración, nós preguntámosle, pois mira, vamos a quitalos, se hai que quitalos. Preguntamos de si mellor era quitalos. Habrá dúbidas, pero mellor é quitalos. Entón, agora, o Ministerio que o faga o que estime oportuno. Nós agora diriximos ao Ministerio. O Ministerio que analice como está esos restos e que proceda o que diga el. E o que me dixeron de Renfe, nos quitámolos, se o Ministerio nos ordena. Nós agora non somos competentes para facelo. Por lo tanto, ese é un contubernio que non hai quen non entenda. E como lles digo, falei persoalmente eu, falei co responsable de Adif de Galicia e falei co responsable de Renfe Galicia, que non son os mesmos. E ao final, pois, non quedou máis remedio que ir ao Ministerio. Que os van quitar ou non? Non o sei. Nin crean vostedes que me preocupa moito. Simplemente que quero quedar claro é que se fixe a xestión pertinente para que se quiten. Si procede. Si non procede, que non nos quiten. Pero, bueno, alguén dixo que había esos vagóns aí no noso río e, por lo tanto, é o motivo polo que facemos a moción. E mira unha cousa, señor Vilariño, xa está ben tamén de ningunear as nosas iniciativas. Se a vostedes se lles ocurrira, sería a noticia máis bonita do mundo, e sería preocupación polo medio ambiente a tope, sería tal. Se o facemos nós, pois parece ser que como por favor, un pouquiño de rigor. Nós non estamos exigindo nada que o Ministerio é quen vai decidir todo o final. Nós diximos ao Ministerio é que el faga de súa capa un sallo que é quen lle corresponde. Por tanto, se que nos fagamos eco deso non lle debe parecer mal a ninguén, que é casi como se matáramos a alguén, por favor. Non é para tanto. Nos presentamos as mocións que nos dá a gana e ustedes presentan a que nos dá a gana. As mocións nosas para ustedes serán unha chorrada e as nosas para ustedes son unha super chorrada. É dicir, eso depende co color con que se mire. Por tanto, nós queremos que, se é preceptivo, se o Ministerio considera que están ben, vai nos deixar. E se o Ministerio considera que está mal, vai nos quitar. Punto pelota, nada máis, ni máis ni menos. E nós facemos a xestión que nos toca. Fixémoslo vía moción e podemos haber feito unha carta do alcalde, sí, pero quixémoslo facer vía moción, unha vez que un eurodiputado fixo alusión ao mesmo punto, para que, polo menos, quede claro que respaldamos esa idea.
Moitas gracias. Se vos parece, casi mellor votámoslo, eh? Sí, eu diría, sí, non hai problema, pero espera. Sin entrar en debate, en todo caso, nos, digo, porque vostedes, se lee o apartado resolutivo, o que piden é a retirada na maior premura posible, non? Entón, se non se aceptan o tema de que vaya condicionado, obviamente, unha memoria ambiental, un plan de extracción, porque, joder, a ver, non é ser aquí nin querer meter o dedo nun ollo, pero baixar o pé do río a maquinaria de corte, equipos de extracción e elevación e efecto mobilizar esos fondos, pois obviamente ten consecuencias. Por iso pedir, que en todo caso esa memoria ambiental, eu creo que non é querer a vostedes nin ningunealos, nin desprecialos, nin moitísimo menos, pero que haxa garantías. Entón, é a proposta que nos facemos para votarlle a favor, Pouco, pero o Ministerio, nos o pedido ao Ministerio, o Ministerio dirá, procede quitalos ou non. E se non manda unha carta dicindo que é peor o remedio que a enfermedade, que non la mande. Entón teremos que dicir, oye, pois sí. Ben, por parte do PSOE, Mariluz Iglesias, doulle palabra a Mariluz. Mariluz, activa o micrófono, por favor. Ninguén criticou que se presente unha moción. O que criticamos e o que dixemos que non tiña sentido era comparar o caso do SIL co caso do Deza. Vos na moción pedides que se quiten e dicides ao Ministerio que queredes que se quiten, non que se faga unha evaluación ambiental para quitalos. E gustaríame saber quen foi o que dixo, quen é o experto que dixo que era mellor quitalos que deixalos aí. Porque falades de que houve alguén que o dixo, pero non dicides quen. E nada máis. Rafa xa está. Espera un momento. Era Miguel. Doulle a palabra a Miguel. Miguel, queres a palabra? Medela. Dime que a cabeza, por favor, porque... Sí. Espera. Medela. Vale. Activa, sí, dixo que... Aí está. Bueno, nos o que nos votamos en contra, porque sobre esa falamos con xente entendida no tema e dixo que era moito peor agora que sacalos. O sea que nós seguimos co votar en contra. Non sei, digo como a Marilu, non sei quen foi o técnico que lle dixo que era mellor sacalo que deixalos aí. Nada máis. Ben, pola nosa parte, nós mantemos a moción e se o Ministerio os quere quitar, que os quite, e se non, que diga que é peor o remedio que a enfermedade, que o digan eles, que para iso son os doctores na materia. Por o demais, nós vamos a votalo e cada un que voto que estime... Como? Non, facemos así, tal como vai, que votamos a moción tal como está, porque eu creo que é unha perda de tempo. Entón, empezamos polo Bloque Nacionalista Galego. Paco? Paco, Bloque en contra. Santalla? Sí, non son contra. Vale. O soy en contra. Rafa? Rafa en contra. O Partido Popular vota a favor. Apróbase por maioría. Imos co punto 9. Moción de compromiso para exixir aos Sergas a información diaria sobre o número de contagios. Quen... A mí iso xa un erro por parte da presentación da moción que se nos metía no bloque ordinario, o sea, que non se trataba ao final do pleno. E xa, antes non me pasa, non hai problema. A nos danos igual, pero vamos a ver, pero aquí, vamos a ver, as mocións que non están no orden do día trátanse no apartado de mocións cando acaba a moción. Non é que este presentada para el plazo, está presentada no día de paseo. E secretaria pasou, se que me queda. Xa non poden as comisións. Pero cal é o problema de tratala despois do punto 13, no 14? É un error da casa. Eu me refiero que cuando teño tanta que se mete... Hombre, pero, a ver, metela no pleno, sí, pero simplemente que vai 3 puntos máis atrás, non máis. Veña. Sí.
Pero a mí o que me dixo Maripaz é que se metía no pleno, pero no bloque, como vas meter no bloque agora? A ver, eu non sei, pero que digo ao secretario, como agora o punto, o sea, como que creamos un punto 8 bis? Porque os puntos están concretados. Hai un erro na convocatoria, hai un erro na convocatoria, pero os puntos están concretados. Outra cousa é que se debata, pero eu non sei técnicamente como se pode meter. Estás todo de acordo, te pido, xa que o erro non foi de compromiso, non foi desta casa, se meta agora. Porque non hai máis problema. Hombre, a ver, non hai maior problema que se meta, eu respeto se ti o pataches con Maripaz, pois pactado está, pero obviamente eu non estou de acordo, pero respeto o vosso acordo, por lo tanto non hai ningún problema. Por que? Porque no pleno sí que se mete, pero unha vez que está o pleno convocado, se ten un erro pleno. O normal é que se meta dentro do orden do día, sin que sexa por urxencia nin nada. Pero, a ver, a mí o que me dixeron é que nas comisións informativas que non dixestes nada, por exemplo, contame Maripaz. Pero nas comisións informativas non vos destes conta que non foi. Pode ser. Digo, Antonte, dime Paco Vilarín, oye, non sale aquí, entendé por Paco Vilarín. Porque a ninguén se le pasou, porque nunca pasou nesta casa, se presentes unha moción en tempo de forma, é que non vai. Como dice? Que dice, dona Santalla, que non escoitaba? Dele volumen Ah, bueno. a ellos, a los que están aquí dentro. Pero, e como? Como? Rafa. Bueno, ben, é igual. A ver, secretario, como facemos para arreglar este? Pero estamos todos de acordo? Creamos un punto novo, entón? Debe ser único. Pero lo tratamos ahora, pero tratámoslo ahora. Vale, veña, é igual, é igual. Que máis dá? Que máis dá? Que máis dá? Pero, por favor, eu que vos pido é que cando haxa as cousas informativas que estedes atentos, cada un polo menos a súa emoción. A ver, se ti me dices o mínimo que pode facer, esta casa é que unha moción dun partido da oposición está registrada en forma que vai as comisións de manera... Bueno, pero se hai un erro dun técnico, hai un erro dun técnico. Veña, é igual. Venga, ningún problema. Vamos a intentar axilizar todo o que poidamos. Entonces, vamos a ver, espera, que vou activar. Entonces, temos que tratar unha moción que eu non teño aquí. No, espera, que debo tela aquí, non. Aquí está. Entón, en vez do punto 9, facemos un inciso e metemos unha moción distinta, que é unha moción de compromiso que quedou traspapelada nas comisións informativas. Non ten dictamen de comisión informativa. Bueno, vale, o sea que hai que votala dúas veces. O sea, hai que votar a urxencia, entón votamos a urxencia. Pero se me dices eso, vou decir que é a primeira vez na historia que pasa e se existe unha moción que non, se secretaría para todo. Non, a primeira vez na historia aseguro que non, A historia que eu vou. Ben, entón vamos votar a urxencia. Vamos votar a urxencia. Non, hai que votar a urxencia primeiro, porque esta non está determinada. Entón, a ver, votos da urxencia, Paco Vilariño, Román Santalla tamén, Compromiso tamén, e o Partido Popular tamén. Vamos ca moción de compromiso. A que lle dou a palabra? Vamos a ver.
Ten a palabra. Estamos. Moi ben, pois estamos no momento, por así decirlo, polo menos na miña opinión, neurálxico do pleno, onde temos que falar dun problema grave, evidentemente, que están padecendo sectores económicos importantes en la LIN. O noso partido, Compromiso, o principal partido da oposición, que está intentando, e tamén me consta que en este caso imos da man tamén dos propios grupos da oposición que concordan nomeadamente o Partido Socialista en este tema, non? Queremos ser parte da solución e non parte do problema. É curioso que en la LIN en este momento estamos vendo como hai acción da oposición con achegas lóxicas, racionais, en favor de sectores tan perxudicados en este momento pola pandemia do COVID, fronte a, digamos, a dinámica do goberno de, o que decía na moción pasada, de estar permanentemente, reunirémonos a semana que ven, cando non acabamos de ver axudas que vayan saindo. Ofrecímonos a retirar esta moción a plataforma de comerciantes e a outros comerciantes que non forman parte desta plataforma, se saían satisfeitos despois da reunión que tiveron estes días precisamente co goberno, e o que nos comunicaron a saída desa reunión é que seguísemos coa moción porque non estaban precisamente contentos. A veces dá a sensación de que aquí o goberno o que pretende en este caso, cando deberíamos ir todos da man, aínda que está legitimada a oposición precisamente pois para ter iniciativas en este sentido, é que primeiro estará buscando, lóxicamente, os cartos necesarios para poder facer fronte a isto. Despois, estará tamén, ou dá a sensación de que está esperando a que escampe esta crise antes de tomar medidas para as que xa, por desgracia, para moita xente se vai chegar tarde, e despois dá a sensación tamén de que están preparando un traballo no sentido de que non parezca que ven por petición da oposición. E claro, esta é a tristeza. Por iso decía antes que non é unha cuestión aquí de tantos políticos, senón de dar solucións axeitadas precisamente a quen máis o está necesitando. É curioso porque, como sabe o señor Rexidor, eu teño amistades en varios partidos, pero tamén, ainda me quedan no Partido Popular, falando co portavoz, por exemplo, en Pontevedra capital do Partido Popular, o onte que veía tamén iniciativas en ese mesmo sentido no pleno en Agolada e en un montón de concellos de Galicia, o Partido Popular, cando está na oposición, está pedindo medidas moi semellantes ás que está plantexando o Compromiso. E en aqueles sitios nos que goberna, nomeadamente la LIN, ou tamén, teño que decirlo, na Estrada, a inacción é preocupante. O la LIN por vir partiu dun consenso, ainda que moitas veces na prensa hai que ler o la LIN por vir esa acción que saliu do goberno local, o cal non é certo, ou polo menos non é absolutamente certo, porque, como sabes, sentámonos a consensuala e moléstanos profundamente que se digan este tipo de cuestións. Creemos que é necesaria unha mesa, señor Crespo, pola reactivación na que se poidan sentar os diferentes representantes políticos da ciudadanía os diferentes sectores económicos e sentarnos a falar de medidas de cara xa a máis medio e longo plazo, porque as inmediatas temos que sacar o antes posible. Minte vostede en termos políticos cando di que a oposición, en este caso por nós, non falamos da Deputación. Mire, eu estou de acordo co que dixo vostede como un mantra durante moitos anos. A Deputación de Pontevedra, basicamente, está funcionando para axudar ou subvencionar a Pontevedra e Vigo. Díxeno, recoñecino tamén, no pasado mandato e volvo a decilo. É absolutamente necesario que unha administración supramunicipal como a Deputación se molle... Bueno, remato en 20 segundos, parece. Entón, o que pedimos é precisamente que en un momento de tantísima dificultade, que as peticións que está facendo nas enquisas a plataforma, por exemplo, que representa máis de 110 comercios, que son as mesmas que está pedindo, curiosamente, Compromiso, que as asuma, por favor, polo ben de todos o goberno local. É complicado en 3 minutos. Mira que... 3 minutos para a moción. Claro, que... Carlos, aquí o monitor fixo un cambio de giro fixo aquí un inspector pois o que pasou se gustaría non cambiei nada cambiou un solo.
Vale. Perdón, Vale. quiere ver solamente esto, ¿no? No, porque así entero do que está falando, non sabes? Es que Porque se pone en como verde. estaba antes, que este no medio Mm. o que fale. Correcto. Sí, pero necesito o listado aquí, porque si non, non lle dou dado a palabra. Ahora este lo movió para ti. No sé qué le paró a ti, ¿eh? É igual, ti pon un listado para poder dar a palabra, se non, non. Ahí está. Vale, turno para Paco Vilariño. Francisco Vilariño. Vale. Sí, eu propoño abrir unha línea de axudas para os veciños que teñan gañas de ver este pleno, porque a verdad é que estáse facendo difícil, non? Ben, a cuestión para nós nesta moción que presenta Compromiso é de apoiala e non por coincidencia coas medidas, que tamén, pero sobre todo por poder falar de medidas concretas, medidas realizables. E eu vou ser moi claro, non? E isto creo que tamén nos caracteriza. Nos vamos a apoiar todas as medidas, estemos máis ou menos de acordo, que sexan realizables e que obviamente sexan medidas que beneficien a nosa poboación. E encántame ademais que haxa propostas destas no sentido de que permiten poñer sobre a mesa realidades e prioridades, como xa falamos, e xa dixen nun punto anterior, pero entendo que nos ten que ocupar o noso tempo e as nosas enerxías medidas que axuden os nosos veciños e veciñas e os sectores que desde logo están pasando moi mal e co demanda, non? Eu non me quero apoiar absolutamente ningunha plataforma, nin asociación, en absoluto. Eu só me quero apoiar e claramente no que é a representatividade das forzas políticas neste pleno. Que quero dicir con eso? Que temos a total legitimidade para facer propostas e poñelas en riba da mesa un problema, non? E iso é o que nos estamos, non? E nos sentaremos, insisto, e coincidiremos con calquera se esa é a línea e tamén, porque non, e xa yo dixen nun punto anterior, a mí me está tardando que vostede nos convoque aos partidos políticos para falar deste tema, estáme tardando que sumen e que non dividan, e estáme tardando desde logo que semana tras semana tras semana estas axudas sigan sin concretarse. Eu, para min, aquí non é unha cuestión de egos, a min aí non me vai atopar na cuestión de protagonismos, non? Eu creo que é o momento, desde logo, de pensar só nos veciños e veciñas que están pasando tan mal, e por iso, insisto unha vez máis, que teñen que concretarse esas axudas. Hoxe vai quedar, obviamente, polo resultado da votación anulado propostas que xa non van ter marcha atrás, como a anulación das tasas, vai ser imposible rectificar ese erro que vostedes non queren aplicar, pero outro tipo de medidas sí que se van poder facer e eu insisto, fáganas xa porque a xente as necesita xa e cada día e cada semana que vostedes marean con reunións con non sei que tacticismo, que sigo sin entendelo, desde o momento que vostedes as aproben a que a xente as cobre, xa tivemos a experiencia do Lalín por vir, van ser moitos meses que para moitísima xente, desgraciadamente, e vemos tamén a Xunta na dirección que vai de retrasalas o máximo posible, e van chegar moi tarde. Perdón se me pasei. Xa non falo no segundo. Román Santalla ten a palabra. Bueno, creo que se me debe de escoitar. Bueno, esta é unha moción que nós, de logo, vamos a apoiar. E, de feito, traemos unha, en términos moi similares, que queríamos incluso debatir por tema de urxencia, e máis, incluso se tuviéramos que retirar algunha por cuestión de cumplir o acordo de dúas mocións no pleno, pois retiraríamos. Pero eu estou seguro que o señor Cuíña e o seu grupo seguro que asumen unha parte. Entón, nós tamén queremos, neste aspecto, traballar baixo o paraguas da unión e da unidade e, polo tanto, tamén neste aspecto
o mismo que fixemos no pleno de presupostos, tamén queremos facerlle unha chamada ao equipo do goberno para que, baixo o paraguas da Unidade de Acción, se lle poida dar unha esperanza de vida, pois, en este caso, ao comercio, a hostelería e aos sectores afectados. Non hai nada mellor que reunirse ca xente para saber os seus problemas. Nada. Esa é a verdadeira realidade, señor Crespo. Vostede, cando chegan aquí e a xente lle pide as cousas, vostede escúdase sempre en algo. Bueno, a culpa ten a un, a culpa ten a outro, a xente marcha para os seus negocios e marcha, pois, a verdad, máis preocupada, eu podo asegurar, de o que viña. Porque a xente quere cuestións concretas en estes momentos. Que quere? Primeiro, saber se van a estar a corondela e se van a recibir algún tipo de axudas. Segundo, a xente xa o dixo na rúa. O outro día houve unha manifestación en Lalín convocada sobre todo por a hostelería, pero apoiada masivamente por o comercio, na que estaba demandando apoio. Lóxicamente, todos queremos pois, que as administracións en términos superiores, en este caso a Xunta de Galicia, que quen ten a responsabilidade casi total en este tipo de cousas, eu non lle vou sacar nin ao Goberno do Estado nin á Diputación as súas responsabilidades, pero en este tipo de cousas, pois quen ten as responsabilidades é a Xunta de Galicia. Se a Xunta de Galicia non é capaz, porque non quere, porque tacañía os cartos, porque por o que sea, de darlle unha axuda, en este caso, ao comercio, a hostelería vai haber algo absolutamente insuficiente, pero o comercio e o resto de sectores afectados que o precisan en términos seguramente parecidos ao que precisa a hostelería, por desde logo, os sectores máis importantes da economía de Lalín quedan nunha situación de absoluta precariedade, pero quedan, se lle podo asegurar, e según as reunións que nós mantivemos con eles, están xa na quiebra, están na URI. Por iso, que estas medidas que nós facemos súas, estamos convencidos de que se hai algo no que coincidimos ao 100% ou faremos coincidir ao 100%, sería moi importante que o Partido Popular hoxe e o goberno do Partido Popular as asuman tamén. Pero, insisto, isto necesita urxencia. Isto necesita urxencia, señor Crespo. Necesita dicirlle á xente de forma clara que o Concello de Lalín ten un paquete de medidas e, sobre todo, unha partida económica para axudarlle os graves problemas que ten. Ben, señores de Compromiso e máis do PSOE, vostedes unilateralmente, creendo que non lles era rendible políticamente o que habíamos feito na primeira vaga da pandemia, o pleno ordinario pasado tuveron, porque ademais deben pensar que nós que non somos suficientemente intelixentes como para non ver eso, deberon pensar que lles era pouco rentable e dixeron temos que lle sacar rendimento político á pandemia, como a oposición que somos. Están legitimados para facelo, teñen todo o dereito do mundo, pero non pensen que nós que non somos suficientemente listos. Señor Santalla, vostede no último pleno recoñeceu ali, está textualmente grabado, polo tanto, como está grabado, pode comprobalo se ten algunha dúbida, vostede empezou a súa locución dicindo esa moción conxunta entre PSOE e Compromiso, que non participou o BNG. Comezou vostede dicindo, probablemente tivemos un pequeno fallo non lle haber comentado antes a alcaldía. Mire, eso xa o delatou totalmente. Totalmente. Por lo tanto, mire, vostedes quixeron unilateralmente irse po monte. Están no seu dereito. Eu non lles vou a reclamar nada. Pero, señor Cuña, permítame, cando menos, ter a inteligencia suficiente como para saber diferenciar o touciño da velocidade. Se ustedes o quixeron facer, que está no seu direito, e o fixeron, non me pidan agora unidade de acción cando ustedes romperon unilateralmente. Por lo tanto, mire unha cousa. Eu dixeno públicamente e é o que vou manter. Nós estamos pactando co sector. Xa sei que a todo o mundo lle gustaría facelo antes posible. Nós vamos facer canto antes poidamos. Non teña a menor dúbida. Non teña a menor dúbida. O Concello de Lalín vai estar á altura. O Goberno de Lalín, non o Concello. O Goberno de Lalín vai estar á altura na nosa proposta. Non se preocupen que do que poidamos sacar
da Casa con total transparencia e con total, digamos, legalidade, porque saben que ás veces hai interpretacións dos técnicos dos corpos nacionais que ao mellor condicionan algunhas cousas, nós vamos sacar. Pero nós agora estamos facendo un plan sin ustedes, porque ustedes votaron a monte, sencillamente por eso. Por lo tanto, mire, a parte desta moción podíamos aprobar, por suposto que a podíamos aprobar, o que tiñamos que aprobar é, como fixemos na primeira vaga, todo xunto. Pero ustedes foi o que non quixeron aprobar todo xunto, traéndonos unha moción con alevosía, premeditación e notoriedade para que lle dixéramos que non. Sencillamente por eso, para quitar un mísero rédito político. Entón, agora que nos queiran facer de que ustedes están preocupados, vostedes o que están preocupados realmente, permítame, é a miña interpretación, é de quitarlle rendimiento político á pandemia. É do que están preocupados, ou polo menos é o que penso eu, que ao mellor tamén admito poder estar equivocado. Pero ese é o que creo eu. Entón, mire, nós tuvemos xa varias reunións e seguiremos las tendo. Eu espero na semana que ven concretalo. Por lo tanto, se o podo concretar na semana que ven, mellor, se non o concretado na semana que ven, o antes posible. Nós vamos intentar chegar a un acordo o mellor posible cos distintos sectores de la LIN. E vamos a intentar estar á altura. Asegúrolle que vamos a estar á altura bastante máis, señor Santalla, que tanto se enche a boca, e teño que terminar, vamos a estar á altura moito máis que a Diputación de Pontevedra, resida por vostedes, e máis que a moitos concellos resididos polo PSOE. Eu creo que casi todos os concellos resididos polo PSOE. Lamento non, envidio de Santiago, que na primeira vaga non chegaron a acordo e agora chegaron a acordo unánime os partidos políticos. Deixome, reservo para o segundo turno. Turno ahora para, perdón, que teño que facer aquí, turno ahora para Compromiso, pero un momento. Bueno, de novo o mantra de a semana que ven. A semana que ven xa é, unha vez máis, tarde. Mire, a mí non me meta no saco este que lle decía o señor Santalla das negociacións a avisar antes ao goberno, porque a mí non me pode meter en ese saco porque me teño ofrecido absolutamente a todo. A todos os niveis. Insisto, aínda que vostede lle daba risa, ata entrar no goberno circunstancialmente para axudar. Entón, a min non me pode meter en un saco de terme botado a monte de nada, porque é, primeiro, mentira, e segundo, que é injusto, por así decirlo. Eu o que lle digo, e tómeno os señores do goberno como consideren, é que non podemos baixar de 1 millón de euros postos na rúa entre Xunta de Galicia e Concello de Lalín, precisamente para os nosos comercios. Porque por debaixo deso, moitos non van poder levantar a reixa. Entón, eu o que os combino é que non baixen do 1 millón de euros. Saben que os comerciantes queren os bonos que propuxo o Compromiso precisamente para que haxa circulación de capital en Lalín. Teñan a... É que xa non sei como calificalo, pero non quero facer palabras gruesas, pero teñan, cando menos, a bonomía de aceptar que é unha proposta boa e póñana en marcha. E non digan 40 euros, poñan 39 se queren, para que parezca que a proposta é súa, pero que é unha proposta boa. E tamén teñen que decirlle que as axudas directas que non lle din a xente nas reunións tributan, e que incluso, como van a entrar por un lado, seguramente van a sair a nivel tributario por outro. O que non tributan son as exencións. E están no último momento para poder quitar a taxa de lixo, quitar a taxa de agua e quitar a taxa de terrazas. Están no último momento. E se non o van facer, sei que lle están dicindo a comerciantes reunidas as facturas porque imos vos compensar precisamente por esas tasas, esas axudas tributan posteriormente. E isto hai que decirlo á xente. E vostede pasou dos 3 minutos e pico que falou, falando, bueno, dos 3:30 que falou, pasou 3/4 partes falando de botarse ao monte, falando do continente e non do contido, non dixo unha soa medida que vayan a poñer en práctica aquí aos representantes da ciudadanía, ningunha soa, e escapou con subterfuxios dicindo que se non me chamaron, que se non quixeron, que se non fixeron. Mentres, hai xente en estes momentos, posteriormente en esta grabación, escoitando nos seus comercios, desesperados porque non saben se o mes que ven van poder levantar a reixa. E vostede o que nos está dicindo aquí é a ver se o damos solucionado a semana que ven. O mesmo que dixo a semana pasada. Nada máis.
Sí. Ten a palabra, señor Vilariño. Nada, a min de verdade que non se me ocorre que haxa nada neste goberno que ocupe o seu tempo máis prioritario que este tema, non? Por lo tanto, eu creo que non é cuestión de escudarse en semanas, senón que, como dixen antes, para o BNG xa está tardando moito en que estas axudas sexan unha realidade, porque, insisto, desde que se aproban até que a xente a reciba, pois vai pasar o tempo os administrativos que se van facer moi longos para quen as precisa, non? E isto, se obviamente non fora acompañado que a Xunta de Galiza pois tamén está na mesma situación sin publicar ou publicando parcialmente ditas axudas que van tardar meses en poder recibir, pois, claro, e con unha crisis, ademais, un sector tan tocado que viña dunha crisis, non, da do 2008, tan grave e que ainda casi se estaba saindo dela cando veu esta pandemia, pois entendemos que a xente ten moi pouca capacidade de aturar. Aquí estáse falando de cifras que evidentemente serían irrisorias noutros momentos, pero que neste momento a xente precisa delas e eu creo que a administración nestes momentos temos que estar á altura e ten que volcarse niso, non? E insisto, díganme a que están o resto dos días, díganme como poden estar planificando reunións semanas vista ou a de días vista, non? Eu, de verdade, que creo que isto tense que pechar xa, isto tense que aprobar xa, tense que publicar xa, facer os requisitos, porque, insisto, e sin ningún reproche nese sentido, máis que o sentido constructivo. Temos que ter a experiencia do Lalín por vir para reducir as trabas que impediron que moita xente pudera acceder a eles e, polo tanto, que a xente, bueno, pois, dentro do que é a competencia municipal, faltaría máis, e iso tamén creo que temos que ser serios e cada un ten que asumir as súas competencias, pois que nese sentido sexamos realmente útiles para a nosa veciñanza, non? E, insisto, reúnase con quen queira reunirse, reúnase con nós si quere, e se non xa lle digo, a mí non me doi, non me dou ego en absoluto, o que sí que me doi é que pasen os días e isto non saia. Señor Santalla, ten a palabra. Apreta aí o aparello. Bueno, señor Crespo, como son 3 minutos, non quería demorar un segundo ni siquiera nunha mínima introdución. Vostede hoxe ten a súa oposición. Estamos votados ao monte. Mire, vostede ten unha oposición que non se merece, digo eu, unha oposición que non se merece. Pero mire, tamén lle vou dicir outra cousa. Se non chega a ser por a moción que presentou o Partido Socialista de Lalín e Compromiso no anterior pleno, vostede non estaría facendo nada, señor Crespo. Pero para iso estamos na oposición, lóxicamente. Nós non estamos no goberno, estamos na oposición. Para iso temos que estar a carón da xente que ten os problemas. E mire, usted agora que se está rascando a nariz, eu voulle dicir unha cousa. Para os problemas e para empatizar ca xente e para intentar resolver os problemas, sobre todo os problemas sociais e económicos como nestes momentos, tamén outros de carácter sanitario, mire, para iso teño seguramente máis olfato que a vostede. Porque, volvo a insistir, se non fora por o que nós fixemos no anterior pleno, vostede seguiría neste Concello porque vostede non ten ningún problema, nunca tuvo ningún problema económico, nunca tuvo ningún problema de crise de ninguna clase. E vostede, polo tanto, non ten esa empatía que en este caso me ten que disculpar, pero sí nos a temos e particularmente, se me permite eu, por a miña trayectoria sempre ao lado da xente que ten os problemas. Mire, dixenlle no anterior pleno, fíxese se conozco a xente de Lalín ou non conozco, dixen, señor Crespo,
Usted non acepta a moción de compromiso e dos socialistas de Lalín e vais a encontrar de forma inmediata ca xente na rúa. Canto tardou, señor Crespo? Pois mire, vostede, xa que repudia a oposición, vai ter a ocasión agora de negociar directamente cos representantes do comercio. Para nós é totalmente válido, e tamén eu quero dicir, non se equivoque vostede, se vostede negocia con eles e eles o aceptan, totalmente válido. Pero tamén lle vou dicir, mire o que negocia, porque se non é bo para eles, vostede que sepa que vamos a estar con eles e vamos a estar ao frente da pancarta, non lle quepa a menor dúda, e moito me temo que o que usted lle está presentando non é bo para eles, porque non hai nada do que lle está planteando, non hai nada en termos económicos, non hai nada en términos presupuestarios, non estamos facendo un planteamento claramente presupuestario, e non hai nada no tempo, señor Crespo, cando vai vir esa axuda ou ese plantexamento que vostede plantexa. Así que, bueno, se pasou o tempo, é un pouco o que lle quería decir, pero xa lle digo, non as cousas non están evolucionando ben, e vostede vai a ter unha parte de responsabilidade de que as cousas podían ir mellor. Moitas gracias. Ben, bueno, o señor Vilariño está facendo postura, que é o que lle toca nesta moción, por non rirse. Eu creo que por non escarallarse de risa. Señor Santalla, mire, eu é que non me quero meter con vostede, pero ten que ser un pouquiño máis modesto, porque dicir que vostede ten máis olfato que a min, neste da nariz sí, porque eu tuve COVID-19 e ainda non recuperei de todo, que foi a única secuela que me queda, e ainda non cheiro ben de todo. Pero dicir que fora deste que ten vostede máis olfato político a min, pode ser, ao mellor estou moi equivocado. E, señor Santalla, de verdad que non repuda a oposición, A mí non me pareceu coherente o que fixeron vostede no outro pleno. E digo yo claramente, se repudiara a oposición, no primeira vaga fomos dos pouquiños ayuntamientos que tuvemos un acordo unánime da oposición. O que fixe agora Santiago de Compostela, fixémoslo na primeira vaga. E vostedes, por pensar que podíalle quitar máis rendimento, por eso non o quixeron facer na segunda, porque a min, ese cando presentaron a moción, e vostede sabe, porque debeuse de idea do PSOE e debeuse sumar o señor Cuña. Se vostedes cando presentaron a moción me chaman unha reunión de... Bueno, pues, pudo ser ao revés, é igual. Se vostedes me chaman a mí unha reunión de portavoces que non me chamaron, podíamos haber arreglado, non teña ninguna dúbida, pero é que, vamos a ver, mire, perdón, entón, mire, que teño pouco tempo, non quero perder o tempo. Entón, señor Santalla, non ten razón. A oposición dice que non me merezco, probablemente, pero non no sentido que usted pensa, sino no contrario. E eu de repudiaros a ustedes deso nada, A min iso non me pode decir porque é un insulto. Eu non repudio a ninguén, e menos a ustedes que os coñezo a todos. Vale? Eu repudio outras cousas. Eu repudio os de Bildu, porque estuve amenazado por ETA, eu repudio esas cousas, pero a vostede non o repudio, Vale? Por lo tanto, mire, o que usted queira. Señor Cuña, eu sinto porque ás veces vostede di unha cousa, pero fai a contraria. Entón, eu non me queixo das súas palabras non me queixo, porque as súas palabras sempre son moderadas, sempre son conciliadoras, pero os feitos son os que contan. E mire, aquí conocémonos todos, por lo tanto, mire, non se preocupen. Nós, dicía o señor Santalla, que lles vale igual que negocio con eles. É que non me deixaron vostedes outra alternativa. Entonces, eu vou negociar con eles, señor Santalla, de verdad, vou negociar con eles o mellor que sepa. E vamos quitar do Concello, non se preocupe. Vamos fazer despois un escangallo, señor Cuña, vamos fazer un escangallo do que deu calquer Concello de Galicia, para todo, en todo este proceso. Vamos fazer un escangallo, vamos poñer aí, e asegúrolle que vamos a estar entre os 5 primeiros que máis puxemos de Galicia, porcentualmente non teña ningunha dúbida, entre as dúas vagas, en diñeiro contante, sonante e directo de fondos propios do Concello. Por tanto, non se preocupe que nós vamos estar á altura. Eu me gustaríame que estas reunións que estou tendo cos colectivos, podelas ter os colectivos e con ustedes, pero foron ustedes quen se votaron a monte. Lamento que non lles guste que o diga, pero é así, porque eu houbera estado encantado como alcalde, igual que na primeira vaga, sacar acordos. E dá igual que nos propuxera. Se chegáramos a un acordo, e saben que sempre temos aquí o escollo dos técnicos, oye, por mira, podes facer desta maneira desta. Saben que cando foi do outro,
algún técnico dicía que non era posible, e o noso dixo que era posible. Eu houbera feito sin duda, e créanme que iba a ser así, pero vostedes foron os que quixeron que fora desta outra maneira. E eu claro que intentarei negociar co sector. E non se preocupe que intentarei, non. Se non dou mala sorte, pero intentarei, non. E, señor Cuña, solamente lle digo unha cousa. Porque consulteino, porque eu tiña as miñas dúdas, porque eu non son técnico nesa materia. Consulteino, e eu, mire, se damos fondos directos, como demos de outra vez, non sabes, demos 1.200 euros por negocio cerrado, eso eso cotiza en Hacienda? Non. As axudas tributarias como esa, eso é mentira que coticen en Hacienda. Mire, escoite, mire, se están en estimación directa, que é o 90% deles, 99% deles, considérase ingreso que se compensaría co gasto. Por lo tanto, non tributa. No caso de la LIN, os que están en estimación directa, que creo que é o 99%, o 99% non, pero o 97%, os que están en estimación directa non colle computa, por lo tanto non van pagar nada. Van pagar que tal. E mira unha cousa, se nós, podese dar unha subvención, perdón, podese anular unha tasa ou darlle o que vale a tasa. Sabe por que é máis interesante darlle o que vale a tasa? Por unha sinxela razón. Porque ti a tasa anúlala para todo, anulado nun proceso que, ao mellor, unha parte tiene que pagar en marzo, outra, son trimestrales, como sabe. Unha parte pagarías en marzo, outra en xuño, outra en outubro e outra en diciembre. Entón, nós queremos darlle en xaneiro, e se non é xaneiro, febreiro, o que discutemos, vamos dar todo xunto, co cal anticipámoslo, e eles despois irán pagando cando poden. E para o Concello, administrativamente, polo que me xeron a intervención, é moito mellor porque non baixamos o teito do Concello. E mire, agora 2 anos estamos a centro de regla de gasto, pero no 23 volve a haber, perdón, no 22, no 21 non, volve a haber regla de gasto. Entón, se temos os ingresos aquí, é moito mellor que estén aquí. Entón, eu prefiro darlles cunha mão e que eles nos den con outra. A eles non lle vai costar nada. E para nós é máis rentable, desde logo, administrativamente, e para eles tamén. Por lo tanto, todo eso podemos haber negociado, non tiña ninguna duda. Por tanto, negociarei con eles que non me queda outra alternativa. Gracias. Se quere, no, por alusións o que presentou a moción. O señor Cuña na máis. Eu que creo que é unha cuestión cuantitativa. Para o Concello ten problemas. Se che dou 10 euros e ti pagas por 10 euros que che dou e pagas ao Concello, para o Concello administrativamente Perdón, sabe que eu sempre falei do equilibrio, sí. Eu sempre falei do equilibrio. Señor Crespo. Sí. Perdona, espera que che vou dar a palabra. Mira, Carlos, isto a verdade é que é un pouco complicado, demais. A ver, espera, que ando buscando. Pero estaba aquí e desapareceume. Eu teño o micro aberto ahora, me parece. Ah, vale, perdona. Digo que eu insisto que acertar onde meter os cartos, non é tirar os cartos, punto 1. Punto 2, coñezo esta casa, non vou dicir, ou casi tamén como a vostede, e sei perfectamente, e falo sempre, falei pasado pleno, vou a falar agora, de sempre que sexa posible con equilibrio económico-financiero para o Concello. Quero dicir, non se está buscando a ruína. Se os servicios de intervención desta casa din que a partir de determinada cuantía non é posible por o equilibrio económico-financiero, eu non vou pedir o que non é posible. Por eso sempre falei da racionalidade nas propostas de compromiso. Nada máis. Moitas gracias, señor Cuña. O que lle digo, mire, nós vamos a facer un bon plan, o mellor que poidamos, vamos a facer un bon plan. Eso non teña ninguna dúbida, pero nunca tuve outra dúbida. É dicir, se pensa que tiña outra dúbida, como dicía o señor Román, usted non estaba facendo nada. Non estaba vendo un pouquiño como desenvolver a pelota e, sobre todo, dese conta que cando vostedes me trouxeron eso, estábamos elaborando os orzamentos do ano 2020. Se nós cambiamos as ordenanzas, como dicía Tobi,
o ano 21, perdón, tiñamos que revolver todo. O sea, o proceso no que nos metíamos era complicadísimo administrativamente para nós. Esta casa ten os medios que ten. E aí creo que usted, dos que estamos aquí, é o único que non coñece os medios que ten esta casa, porque non viveu con eles. Entón, non porque non teña capacidade, sino porque o señor Vilariño pegouse de bruces para sacar seguro que máis dunha obra contra esta casa, contra esta parede, o señor Cuña tamén e eu tamén, vostede non. Entonces, cando me fala de presupostos, ás veces eu dudo se usted confunda a palabra presuposto con outra cousa que non ten nada que ver cos presupostos. Os presupostos ou orzamentos son unha cousa totalmente distinta do que os chama vostede moitas veces. Así que, señor Santalla, créame... No, que non conoce como funciona esta casa porque non estuvo aquí antes. Vale. Non me vai dicir que non, que me pasei o tempo lendo. Román, hasta alguén da oposición che meteu un zasca. Pero que non sabe. Non, a oposición aquí vota moito zasca. No, pero hasta a oposición che meteu... Bueno, a ver, non vamos a discutir eso. Cada un ten o que ten, punto. E vamos, a ver, señores, mire, eu o que vou facer é creo, porque é un tema que, se ustedes queren, podemos retomalo, pero eu agora o que vou facer é o seguinte. É a miña idea, que de equivocado non. Vou intentar pactar co sector unha partida, a ver como damos feito e a ver que capacidades temos, e antes de leválo ao pleno, eu vou non ter pactado con eles, que foi o que dixen, eu vou facer o que dixen, punto. E o que teña pactado con eles, eu explico a vostede, non se preocupen, e digo onde ven, onde o sacamos, como imos facer para non cometer algún problema que houve na primeira tandada, e voulle dicir, mire, isto desta maneira, desta. Temos todo na cabeza, temos que traballar. E créeme que Karen está traballando neste tema con toda a súa capacidade, con todo o seu esforzo. Eu estou traballando nese tema, os técnicos están traballando neste tema e faremos o mellor posible, pero, a ver, estamos así porque ustedes quixeron. Que me boten a culpa a min, señor Santalla. O señor Cuña, que neso ten bagaxe, e listo, non me bota a culpa a min, por lo menos non me bota a ninguén. Pero vostede, que me bota a min, eso xa é o colmo da paciencia. Que me diga que teño pouco olfato político, moito non terei, pero que vostede me diga que ten máis que a min, pois, bueno, é igual. Veña, admito que vostede ten máis olfato que a min. Veña, vamos a votala, nos vamos a votar en contra, pola razón que dixen, pero tranquilos que se queren participar, ides poder, pero non metendo o dedo no ollo. Sí, bueno, agora, a ver, na semana, mire, vamos a ver, eu na semana que ven, estamos en interventora, pero non se preocupe que estamos en interventora, pero está activa igual, o sea, está de vacacións porque lle tocaba, pero podemos la chamar que quedamos neso. Por tanto, vamos ver, estamos vendo aí uns flecos, e nós intentaremos negociar co sector, de verdad que vamos negociar o mellor que poidamos. E tamén lle garantizo que cando vexan o que pon la link, hai que sumar todo, porque aquí todo, cando sumemos todo o que puxemos, non o que se puxe inicialmente, que non sumeu, o que se gastou de verdad. Cando se puño o que se gastou aí nas dúas vagas, vamos poñer a la link, vamos poñer a Silleda, vamos poñer a Vila García, vamos poñer todos os concellos do PP, do PSOE, do Bloque, vamos poñer todos, e facemos unha comparativa. E miren a ver car vai a ver que máis que a nós. Asegúrolle que moi poucos. Home, eu xa lles digo, nós non podemos chegar ás axudas de Arteixo porque é un concello supermillonario e eso, máis que Arteixo non damos dado, punto. É imposible. Pero despois vamos estar aí dentro da Champions, créame. E se facemos ese esforzo, claro que o queremos dar canto antes. Hasta o ano que ven non o podemos dar, porque non é posible. Pero se o preparamos unhas bases no ano deste ano, acordámolo, e despois, cando se fai a modificación de crédito, mentre se fai a modificación de crédito, xa se poden ir facendo as solicitudes. En fin. A ver, non se pode pagar hasta xaneiro, pero obviamente non se pode pagar hasta que, se en xaneiro se poden empezar, mira, a modificación de crédito non se pode facer hasta 1º de xaneiro, polo tanto ten que estar 20 días posto ao público. E despois, ainda, o que si pode se solapar, como fixemos daquelas, as peticións que a exposición pública. E cando acaba a exposición pública, xa poden estarse tramitando as peticións que quero que sexan máis áxiles do que foron antes porque non tiñamos persoal. Sí, pero as que tiñan problema. Pero este vai tardar menos, ou polo menos
A eso espero. Ben, vamos a votalo. Señor Vilariño, a favor. Señor Santalla, a favor. Señor Cuña, a favor. O Grupo Popular vota en contra pola razón que dixe. Vamos co punto 9. Expediente rechazada, queda rechazada. Vamos co punto 9. Moción de compromiso para exixir aos Sergas a información diaria do número de contagiados. Quen lle dou a palabra? Eu, se ustedes queren, por mí non hai problema. Entón, estamos falando da 9 ya, o punto 9 no punto 10, debatilos en conxunto. Decidido vos. Pois, se compromiso e máis o señor Santalla queren debatir conxuntamente o punto 9 e o punto 10, debatímolos en conxunto. Vamos con entonces, que a intervención. Canto tempo poñemos? En vez de 3 minutos poñemos máis ou seguimos cos 3 minutos? Veña, 4 minutos. Espera que che dou a palabra. Espera que che dou a palabra. Bueno, pois esta é unha, máis que unha moción de compromiso, eu considero que é unha reclamación da propia veciñanza de Lalín, que estou convencido que comparten tamén outros concellos. A verdade é que a pandemia do COVID mudou as nosas vidas e sobre todo en moitísimas situacións. A xente sigue, estamos na segunda vagada, a xente sigue absolutamente asustada, a xente protesta a veciñanza por falta de información, en moitísimos casos non saben nin a quen dirixirse en determinado tipo de situacións. O que estamos pedindo dende compromiso en esta moción son cuestións bastante claras. Houve moitísimas críticas ao goberno do Estado durante o chamado estado de alarma, que eu en grande parte podo compartir, aínda que é certo que é un tema novo que nos veu encima e moita xente non sabía como xestionar. Posteriormente, asumiron as competencias as comunidades autónomas e nomeadamente vimos como desapareceu da faz televisiva o señor presidente da Xunta, que o estado de alarma salía todos os días e a partir de que tivo as competencias desapareceu das pantallas dos televisores a nivel Galicia. A veciñanza está pedindo información, está pedindo saber cantos casos de COVID hai en Lalín en este momento. A Xunta de Galicia foi mudando o criterio en función da presión veciñal. Primeiro decían que era peligrosísimo dar eses datos, que non contradigan, lóxicamente, a Lei de Protección de Datos, senón datos cuantitativos, por así decirlo, número de contagios ou número de persoas confinadas. E a día de hoxe parece que hai algún avance en ese sentido. Antes, e eu respeto, faltaría máis o traballo xornalístico, tiñámonos que enterar pola prensa, por determinado tipo de prensa, sobre os casos que había en Lalín, e eu creo que, claro, a veciñanza quere saber directamente do seu concello que informe desta situación polos diferentes medios que poida ter o concello en ese momento, respetando, como non podía ser outro xeito, o traballo xornalístico. Despois hai veciños que se dirixen a min concretamente que nos din que é absolutamente escandaloso. Eu vivi unha situación moi directa na que, dende que tes un contacto con unha persona contaxiada, pois e avisas, lóxicamente, os rastrexadores tardan cando menos 9-10 días en poñerse en contacto contigo para indicarte que tes que ir a facer as probas PCR a Compostela. Hoxe publícase que hai 441 casos máis en Galicia de persoas contaxiadas. Na nosa área, en Compostela, hai 57 novos casos. Non sabemos en este momento, eu falo con xente dos Sergas, máis ou menos fanme aproximacións ao que eles consideran, porque teñen unha especie de regla de cálculo tamén, e dime que hai sobre 120 persoas en este momento confinadas en Lalín e 50 e pico casos, non? Pero creemos que hai que reclamarlle precisamente á Xunta de Galicia que o faga así o Concello de Lalín transparencia, porque está demandando a cidadanía. E creo que non estou pedindo nada que non sexa posible. E despois hai veciños que, por desgracia, non teñen medios para poder desplazarse a Compostela e que lle están pedindo, incluso dende os Sergas, que collen un autobús, eu creo que de xeito absolutamente irresponsable, e se trasladen a Compostela a facer un PCR, ou que a veces teñen que tirar dos seus propios medios, por exemplo, familiares, e piden ou teñen que ser acompañados por un familiar que non está contaxiado, unha persona contaxiada. Entón, eu creo que o Concello ten unha certa responsabilidade en tomar esta situación
coller o toro polos cornos, como se di coloquialmente, e intentar facilitar que estes veciños podan acceder a Compostela a facerse estas probas PCR. Precisamente este día estamos vendo como está facendo unha carpa diante do ambulatorio determinado tipo de probas de antíxenos. Non sabemos ata que punto son fiables, se son ao 100% ou non, pero, dende logo, eu o que lle estou transmitindo a este pleno é a queixa formal da cidadanía, dunha cidadanía que está informativamente perdida e da falta de transparencia das autoridades galegas, en este caso autonómicas, con respecto a esta cuestión, e que pedimos que chegou un momento no que o Concello de Lalín ten que mollarse e dar información contrastada á cidadanía do que realmente está pasando. Moita xente, sobre todo en algunhas entrevistas en medios de comunicación ou algunhas noticias en xornais, comenzan a decir, bueno, pois agora a curva está empezando a descender, está estabilizada, e o que digo, que me din autoridades sanitarias bastante contrastadas en este país, é que, por desgracia, isto é como unha especie de montaña rusa. Igual vamos a estar a semana que ven en 30 casos, como pode haber un gromo por calquera motivo e estar en 70 dentro de unhos días que ninguén o quere. Polo tanto, isto debe quedarse, polo menos, ata que haxa unha vacina mínimamente crible e que as autoridades sanitarias españolas garanticen que todos os galegos e o resto do conxunto do Estado que se poidan vacinar e, polo tanto, empezar a retomar unha vida, cando menos, medianamente normal. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Rafa. Ben, correcto. Gracias, Rafa. Como a moción é conxunta, en vez de darlle a Paco Vilariño a palabra ahora, por Santalla, e despois facemos o turno, parecemos. Entonces, Santalla, tes a palabra, pisa aí o micro, Román. Bueno, pois eu vou ser brevísimo, primeiro por ahora, por segundo por respeto tamén aos medios de comunicación que nos acompañan aquí, e terceiro porque o señor Cuíña eu creo que os puxo como podríamos tranquilamente expoñernos, porque os termos son moi similares e nos sentimos tamén, pois, por o que el dixo, pois, perfectamente aludidos en canto a todos os problemas que el planteou. Pero o que é verdade é que en Lalín, que leva pois, a tanto tempo en unha situación de estado de alarma, é unha das cousas non melloran absolutamente nada despois incluso das durísimas restriccións que estamos tendo en Lalín, porque a verdade é que son restriccións extremadamente duras, que, como dixemos antes, pois, están afectando sobre todo pois, a sectores económicos de forma extraordinaria, que os efectos están aí. Sí que é verdade que a xente, a ciudadanía, nos estaba demandando que hai unha falta total e absoluta de información e transparencia. Todo o que fomos conocendo a través dos medios. Foron os únicos que, bueno, pois iban xerando información, creo que con 14 días despois de que iban surxindo os datos, e eu creo que despois do que nós denunciamos, socialistas denunciamos, actualizouse un pouco a situación, pero a situación sigue sendo, pois, absolutamente mala en termos sanitarios. Que pensa a xente? Pois a xente, efectivamente, pensa que non se lle está dicindo a verdade. En un tema de esta envergadura, o máis importante é esa veracidade en canto á información. Todos recordamos o PSOE sempre neste aspecto foi extremadamente prudente, señor Crespo. Cousa que vostedes non o foron. Todos recordamos ao señor presidente da Xunta de Galicia contrarrestando rodas de prensa que daba o señor presidente do Estado español. Todos lo recordamos. Efectivamente, coincido co señor Cuíña, onde está agochada ahora mesmo o señor presidente da Xunta de Galicia para decir os casos que hai en Lalín, para falar de Lalín, cando imos mellorar en Lalín, como van a evolucionar nos próximos días ou nas próximas semanas os casos de Lalín? Non se olle por ningún lado. O señor presidente da Xunta de Galicia agóchase por detrás do vicepresidente ou detrás de quen pode e nos equipos técnicos en que efectivamente de cara a diciembre pois os rapaces contabilicen ou non contabilicen no número de
de persoas que poden pois, comer e cear eses días. É dicir, nese tipo de cousas. Pero nas cousas que realmente interesan á xente, señor Crespo, que é facerlle os test, que é darlle os resultados dos test, que é que non chamen a un sin facer ningún test e que lle digan que ten un test negativo ou positivo. En poder facer os test en la LIN, señor Crespo, que usted deso e a súa concelleira tampouco se preocuparon de nada. É dicir, vostedes é que están. É dicir, a xente resulta que sale positivo ou mandan un mensaje e tal e ten que desplazarse a Santiago para facer o test. Pasou o tempo, pois, eso é o que lle queríamos dicir, solo, permítame un segundo. E creo sinceramente que non mellorou nada despois de usted crear esta policía de balcón, porque non estamos notando ninguna... Feito, xa está. Vostede xa sabe que eu son cumpridor dos tempos. Ten a palabra. Espera un momentinho, por favor. Ai, Dios mío. Este ordenador vai. Paco, tes a palabra. 3 minutos, por favor. Sí, a posición non é sabida, porque a posición pública nos medios así está recollida e, en todo caso, cando vimos a moción de compromiso, se decidimos, pois, obviamente, non repetir unha moción que xa está presentada para non perder as dúas que temos acordadas. En todo caso, nos dixémoslo, non? Quero dicir, o que non se pode ter un goberno tan irresponsable como que nós temos, que pecha negocios, atendiendo unha crise brutal, con todas as consecuencias directas e indirectas, como se ten demostrado, que están acontecendo, e despois non fan o que teñen que facer, non? Incluso chegando ao que a máis, falta de decencia política, e Feijóo demostrouno de sobra, non? Ao longo desta pandemia, pero claro, chegando a mandarle unha circular, non nos esquezamos, os médicos dos centros de saúde para que non lle fixeran PCRs os contactos directos. Despois, claro, unha semana despois da que se armou, tivo que rectificar. E isto pasou fai poucos días. Isto é como este goberno que temos quere baixar a curva, pero desde logo nada ten que ver coa realidade. Para nós é fundamental que alguén que toma medidas, como pudo ser o de pechar a hostelería, pois esas medidas, insisto, xa o dixen antes, tiñen que ir acompañadas ese mesmo día das axudas económicas, pero tamén da responsabilidade de facer o que ten que facer. E que é o que ten que facer a administración? Pois o seu papel, e o seu papel, desde logo, é facer as PCRs a que precise facelas, agotar, obviamente, esos contactos. Mira, que hai casos en Larín, que a mí me chamaban, mira, hai casos en Larín de xente que deu positivos, que como non lle facían a PCR, tivo que chamar, tivo que ir á privada, fixo unha privada, trasladoulle a pública, entón, obviamente, fixeron ya, confinaron e lle mandaron ese mesmo día que fixeron a listaxe da xente que tivera contacto nos 2 últimos días. Pasaron 20 algo días desde este caso en concreto que estou contando e nin tan siquiera se dignaron a chamar os contactos. Chamou 2 veces e a contestación é non, iso cousa dos rastrexadores. Esta é a situación indecente que temos. Como vamos combatir unha pandemia se os encargados de combatila non exercen as súas funcións? Estamos vendo como noutros concellos, ante brotes moi concretos, se actúa moi contundentemente facendo, obviamente, PCRs e probas a toda a contorna afectada. Aquí tivemos contagios moi concretos, que obviamente tiveron unhas consecuencias elevadísimas e que nos meteron neste estado de alarma e vimos que non se fixo iso. E máis, temos xente que por non facer o seu traballo se lle puxo en perigo a súa vida. Esta é a realidade que estamos padecendo. Paco, van 3 minutos. Tes outro turno despois, por favor. Vale. Tes outro turno despois. Perdón, de momento. Vamos a ver. Eva Montoto.
Eva, ten a palabra. Activa o micro. Sí. Hola, bo día, que non Sí. tivera ocasión antes. Nada, eu, antes de nada, queríalle agradecer o ton ao señor Cuíña, porque, bueno, choca un pouco a min gusta máis esta actitude e creo que non foi a que se veu tendo nos últimos tempos co tema do COVID. O mesmo pasa co Partido Socialista, que obviamente aproveita para dispararnos ao goberno local. Nada que decir en este sentido do BNG, porque hei de decir que neste caso creo que está sendo máis ético, por así decirlo, pero por parte do resto de grupos, pois eu penso que se está facendo un uso do COVID político que a mí me gustaría que non se fixera cando se chegou a decir que pola ineptitude, se dixo algunhas palabras similar, do noso goberno local, que logo a Xunta tuvo que intervir en la LIN e pechar cando todos sabemos que as medidas que toma a Xunta son medidas que non se poden tomar dentro do Concello e cando dentro do Concello se estaban a tomar medidas que en moitos outros non se estaban a tomar e que non hai ningunha outra cousa en canto a medidas de contención que se poida facer dentro do noso Concello nin dentro de ningún outro. Sorpréndeme que poñan de exemplo a outros concellos cando a mí me gustaría preguntarlle cales foron as medidas locais que se tomaron en outros sitios que consideran que foron mellores ou máis que as que se tomaron en Lalín. O sea, que penso que fomos os pioneiros en moitas cousas desde o principio desta pandemia, os primeiros en pechar o 13 de marzo, en poñer hidroxel, en dar mascarillas, nas axudas ao comercio e a todos os negocios que o pasaron mal no seu momento, nas desinfeccións e en todo. Co cal eu penso que pola parte do goberno local pouco podemos facer máis que estar supervisando e coordinando coa Xunta, como así intentamos facer, bueno, mellor dito, co Sergas e coa nosa área sanitaria e co noso centro de saúde, que ao fin e ao cabo temos que ser todos moi conscientes de que dende o Concello tampouco se pode facer máis, e eu creo que todos vós sodes conscientes delo, e dame moita rabia que moitas veces o esteades utilizando. O mesmo pasa con esa comisión COVID, que, señor Cuíña, ten que me disculpar, porque, repito, agradezo o ton que tuvo nesta intervención, pero ben é certo que non é o que vimos observando nos últimos tempos, e como agora tamén facía o señor Román Santalla, critican unha comisión COVID na que eu penso que eu xa sei que para eles o mellor non é a ideal, seguramente eles saben máis que ninguén dos que están en esa comisión. Eu creo que humildemente toda a xente que está en esa comisión é xente que sabe do que pasa en Lalín, que sabe do que está falando e que pode aportar moita máis información da que poderíamos aportar calquera de nós. Co cal, eu quero agradecerlle a esa comisión que o están facendo dun xeito altruísta e que moitas veces se está atacando cando eu creo que están facendo unha boa labor dentro do que podemos facer e, polo tanto, quería tamén deixar eso moi claro. Preguntaríalle cales son as medidas locais que se tomaron en outros concellos e que aquí non fixemos, por que somos os culpables de toda esta situación? E gustaríame que me responder. En canto, porque quería introducir algunha transaccional ou algunha modificación nas súas mocións, fago agora para que poidan comentarmo despois. Tes que ir rematando, por favor. Vale, solamente sería un momentiño isto, no caso de que, por exemplo, na de, como pasou en moitos outros concellos, nós fomos os primeiros en que cando había reunións coa Consellería ou co Sergas se solicitaban os datos e eu penso que agora isto é algo que se solventou, sabedes todos que hai unha páxina na que se poden mirar diariamente os casos que temos e, polo tanto, eu penso que o primeiro punto da moción de compromiso se podería poñer como que se manteña esa información. Rematouche o tempo, por favor, da segunda vez. Era por facer as transaccións, por poñer as transaccións. Señor Cuíña, tes a palabra. Espera. A ver... Sí, tes a palabra. Sí. Señora Montoto, no mesmo tono que estamos falando. Oiga, vostede do Partido Popular, Vostede escoita todos os días ao seu líder nacional, estatal para min, señor Casado, o que está dicindo absolutamente todos os días contra o goberno en cuestións sanitarias. Vostede escoita, despois das reunións da Xunta de Galicia, do Consello da Xunta de Galicia,
as roldas de prensa que fai o señor Feijóo atacando duramente tamén, en termos políticos, ao goberno do Estado. Estáme falando a min de ética no tratamento da pandemia. Mire, está absolutamente equivocada. Eu creo que son un blando en esta circunstancia. Estou convencido que vostede, digo en tono normal, señora Montoto, se eu son o alcalde, vostede estaría dicindo que teño culpa ata da orixe en Wuhan, pero estou absolutamente convencido. Vostede e o aquelarre aquel habitual que tiñamos que non era do seu partido precisamente. Ou sí, non sei se era ou non era. Despois, con respecto á comisión do COVID, eu, como sabe vostede, fun o primeiro en propoñer que existise esa comisión. E pedimos entrar en esa comisión para traballar con absoluta lealdade. E vostede non sei se o sabe, o señor Crespo si o sabe, que eu teño amigos persoais dentro desa comisión do COVID. E que non se pon en cuestión as persoas. Ponse en cuestión legítimamente, porque somos representantes da ciudadanía, ponse en cuestión as decisións. Pero que isto é legítimo. Non estamos entrando en un debate sobre coñecementos sanitarios ou non. Estou convencido que hai persoas aí que son de primeirísima liña en ese sentido. Nós o que pedimos é que somos representantes de miles de veciños e que despois de estar proposto esta comisión poder entrar. É o que estamos pedindo. Non estamos pedindo cuestións tan graves, non? E eu insistir que valoren esta moción porque vostedes saben tamén que é unha petición da veciñanza de transparencia, que eu non lle estou botando a culpa da falta de transparencia ao goberno de Lalín, senón que estou pedindo ao goberno de Lalín que pida á Xunta de Galicia esta transparencia se poda comunicar aos veciños e veciñas. Non lles estou vostedes falando nin dicíndoles que son colaboradores necesarios desta situación, senón que fagamos un esforzo en ese sentido, señora Montoto. E non tome esta moción como un ataque, porque non é un ataque ao goberno de Lalín. Pero, por favor, non me veña dicindo que aproveitamos a pandemia, porque iso é cansino, porque vostede é do Partido Popular do señor Casado, que está dicindo auténticos despropósitos con respecto ao goberno do Estado. Cuestión que non está pasando en ningún país de Europa, en ningún país de Europa. E o que lle comentaba, cando as competencias eran do Estado, tiñamos ao señor Feijóo todos os días nos medios de comunicación. Dende que as competencias volveron a ser autonómicas, está desaparecido. Só comparece aos xoves. E para qué? Para atacar novamente o goberno do Estado. Entón, falemos en serio. Eu pídolle, por favor, que non me diga que estou utilizando esta pandemia porque non se corresponde coa realidade e é absolutamente injusto. E pídolle de corazón, ademais. Nada máis. Sí. Pero xa o que digo o señor Santalla, que ás veces dá a sensación. Ten a palabra, señor Santalla. Eu creo que co que pedimos na moción son cuestións que a xente, a ciudadanía, se sinte moi identificada, porque o feito de pedirlle aos Sergas que mellore os protocolos de detención e que os faga públicos e que faga un rastrexo como corresponde, que aumente o número de PCRs e todo iso, eu penso que a veciñanza se sinte totalmente reflexada en este aspecto. Instar ao goberno local a que mellore a súa coordinación, que neste caso, que a Xunta de Galicia, bueno, con un problema tal como ten a Lalín desde fai tantas semanas, e como parece que incluso vai a seguir sendo, desgraciadamente, nas próximas semanas, eu creo que é unha cousa que vai de sí. A mí me gustaría que a señora concelleira de Sanidade me dixera non, que iso xa está feito, pero por o que vexo non dixo que estaba feito, senón que, bueno, que dá por feito que efectivamente hai un certo descontrol. O pedir que en Lalín se poidan, ademais, facer os PCRs e que os resultados proveñan do propio Concello dos Sergas e todo iso, sin que a nosa veciñanza teña que desplazarse como está facendo cos seus propios medios hasta Santiago. Parece unha cousa normal. Mire, eu salín agora por unha chamada relacionada precisamente por un caso de coronavirus. E a xente hai que ver a energía e a disposición que pon. Son traballadores e traballadoras todos e directamente van a tomar a iniciativa
por a súa mau, se me permite esa expresión, porque non van a esperar por a Xunta. Son eles os que chaman aos Sergas, son eles os que van a ir incluso a facer o PCR, e son eles o que toma iniciativa, porque dos Sergas non hai iniciativas, e sobre todo de información en este tema. Xusto agora, vos digo, xusto agora acabo de salir, cando estaba intervindo o señor Vilariño, pois para recibir unha chamada destas. Así que eu creo que o goberno local, lóxicamente, non ten as responsabilidades, faltaría máis, pero sí que ten as responsabilidades en eso de que exige a Xunta de que a veciñanza de Lalín necesita sobre este tema saber a verdad, porque aquí está claro que non se contou toda a verdad. Saber os casos. E eu creo que o mellor das mellores cousas que se poden facer nun caso de pandemia como esta é facer ser transparentes e, sobre todo, dar moita información. Ese é o que máis agradezo a veciñanza. Moitas gracias, señor Santalla. Ten a palabra o señor Vilariño. Ben, bueno, na anterior pleno xa se aprobou aquí unha moción do BNG que pedía precisamente para que as PCR se puderan facer na liña, a xente non tivera que facer os desplazamentos, pois unha proposta que o BNG fixo a nivel comarcal e que aprobamos neste mesmo pleno, que é o do auto-COVID, non? Porque, bueno, estamos vendo todas as deficiencias que se están producindo e, sobre todo, tamén moitísimos problemas que a xente ten a hora de desplazarse. E tamén estamos vendo que a actitude do Partido Popular o que supón que sexa un auténtico negocio, unha vez máis, que a sanidade privada se convirta nun auténtico negocio para a sanidade pública, para a sanidade privada. E ese negocio vémolo porque cando o público non cubre o seu campo, pois evidentemente a sanidade privada ve que hai negocio e, como sempre, a sanidade privada pode acceder, quen pode acceder, pero non a maioría da xente. E aí hai quen se está facendo de ouro gracias á incapacidade do Partido Popular a hora de xestionar esta pandemia. E mire, esta pandemia é terrible para todo o mundo. E o impacto que está tendo sobre os concellos que están en estado de alarma, polo tanto, os que teñen pechados sectores fundamentais como a hostelería, é terrible, pero sexamos tamén sinceros sobre quen está tendo máis incidencia en Lalín. Por qué? Porque en Lalín nos está tocando nunha época moi importante económicamente para a hostelería como é a do cocido. Por tanto, ten moita máis incidencia no noso concello que noutros concellos por esa sinxela razón. E todo o que arrastre que se demostrou e o que se demostrou que pechando a hostelería todo o que arrastra detrás. Mire, para nós é fundamental que quen ordena pechar polo menos faga as cousas ben. Quen se ve fastidiado e co seu negocio pechado que vexa a quen o está administrando que fai as súas cousas. Pero ver os despropósitos que se están vendo, a indefensión total que a cidadanía estamos percibindo respecto a que nos está gobernando nesta pandemia, porque isto xa non é que nos collera de sorpresa ni nada deste tipo. Isto, de verdade, é auténtica incapacidade. E a transparencia tamén é fundamental para concienciar. A mí me preocupa moito que a día de hoxe, ou estes días haxa, e insisto, porque sai nos medios, porque non temos outro xeito de enterarnos, que haxa máis casos que cando se decretou o peche e o estado de alarma en Lalín. A ver, aquí algo está pasando e é evidente que non se están facendo ben as cousas. Teñamos un mínimo de autocrítica e exixade vos, como goberno, remato xa, exixidelle vos o goberno que faga as cousas para quen está fastidiado, polo menos que entenda algo e que non se sinta, desde logo, ainda que lle están tomando pelo. Rematei. Moitas grazas, señor Vilariño. Eva Montoto, ten a palabra. Sí, bueno, a verdad que 3 minutos dan para pouco e eu reconozco que son das que falo moito. Nada, decir en torno a todo o que decides que nós estamos de acordo totalmente en que se fagan a maior número de PCRs posible, que o ideal é que se fagan en Lalín e así se empezaron a facer agora
os test antíxenos que van a evitar un montón de viaxes a Santiago. Entón, pola nosa parte, todas as solicitudes van a ser apoiadas sempre. Pero ben é certo que hai cousas como que se den os datos, que eso xa se está facendo. Hai unha páxina na que podemos ver os datos, e de feito, eu hoxe pola mañá comprobaba que la LIN hoxe encontrámonos en 51, co cal estamos baixando, e iso é un alivio para pensar que o mellor dentro dunha semana temos máis probabilidades de que poidamos volver a abrir os nosos locais, que ao final a todos nos interesa e moito, e polo tanto eu creo que a mellor a nós tamén nos dá a veces a sensación de que se fan poucas PCRs ou así, ou cando miras comparas con outros concellos e ves que se están facendo o mismo número de PCRs, e tamén é certo que moitas veces eu creo que o sistema, o que é o protocolo, non está mal, co cal eu creo que non son os protocolos o que hai que mellorar. Ben é certo que a veces está sobresaturado ou como se lle queira chamar, e polo tanto é importante que a cidadanía saiba que a veces, se eses rastrexadores non chaman, se pode chamar ao noso médico de cabeceira. E a min constame que no centro de saúde de Lalín se están solicitando moitas probas de antíxenos, moitas PCRs, e que, polo tanto, eu penso que se pode, que se todos colaboramos en poñer a sumar e non a restar, eu creo que pode ser moito máis beneficioso. Vai concluindo a intención de voto porque por non lle dá tempo. Por parte do noso goberno, decir que, por exemplo, na moción de compromiso estamos de acordo no tema, no punto 1, que se manteña a información, que nos sigan dando a información como se dá agora. No punto 2 estamos totalmente de acordo, e logo no que é o punto 3, respecto do tema do transporte, eu teño unha compañeira, unha amiga directa que traballa facendo as PCRs e que me di que día sí, día non, últimamente están vindo a Lalín. O sábado eu pola mañá, viñeron os compañeiros pola tarde, volveron a vir o domingo. Eso significa que se o médico de cabeceira ve criterio para que se lle realicen na casa, esas probas estánse facendo no domicilio, e penso que é algo que ten que asumir os Sergas e que non temos que asumir dentro do Concello. Entón, eu eliminaría ese punto e, polo demais, nos votaríamos a favor en este tema. Respecto a do PSOE, decir que, bueno, creo que a intencionalidade xa é moi diferente e, sobre todo, hai unha cousa que me dá especialmente, que é cando nos queren tachar de que ainda por encima queremos dividir a veciñanza. Nadie falou en ningún momento de policía de balcón, como ponen no seu punto número 7, polo tanto, votaremos en contra desta moción, porque nadie falou de policía de balcón, senón que se falou de que todos sumemos. E non sei en que mundo vivían vostedes, pero sempre que houve unha festa nun piso, facían demasiado ruido, non chamaba o que facía a festa, chamaba do piso do lado. E non se trata de ser policías de balcón, nin de estar ás preitas sabendo que fai o veciño. Pero sí que é certo que estamos nun momento delicado para a economía e para a saúde do noso povo, e, polo tanto, eu penso que todos debemos de sumar, e isto non é para nada enfrontar a xente, nin moito menos. Eso foi algo que dixemos que íbamos a cambiar. Vaya terminando, por favor. Este goberno é algo que quere cambiar e non somos precisamente nós os expertos en confrontar e facer dous bandos en este pobo. E, polo tanto, eu pediría a compromiso, se elimina ese terceiro punto e modificamos o punto primeiro, nós votaremos a favor. E en canto ao do PSOE, eu creo que a intencionalidade é diferente e que hai moitas das cousas que se nos están pedindo, como, por exemplo, xa, basicamente... Begoña, levo un minuto dicíndoche, por favor, que termines. Perdón, rematei. Sí, no, mira, vamos a aclarar de siguiente maneira. Nos vamos a apoyar, nos vamos a votar. A moción do PSOE é infumable, polo tanto, vamos a votar en contra toda ela, vale? Entón, vamos a votar en contra disto. Bueno, eu xa sei que vostedes teñen festa porque un periódico se lle ocorreu chamarlle policía de balcón, pois fixolles gracia, entón, como lle fixo gracia, pois pensa que eu son un pouco menos que aquí, que o inspector Gache. Mira, eu son un tipo serio, aunque o PSOE me queira ridiculizar, e, sobre todo, como estou vendo, señor Santalla, iso é peligroso, que iso non lle vou admitir, intentar xogar ca miña integridade persoal, vale? Eu non son ningún delincuente. E, por lo tanto, teñan cuidado porque xa me meteron nun fregado as súas mismas huestes hai 5 anos. E non lle vou a tolerar, E non lle vou a tolerar. Eu podo comer con que me dá a gana e con que me dá a gana vindo de traballo donde queira, non donde me digo o PSOE. Vale? E, desde logo, eu teño a conciencia moi tranquila donde o como porque como. E se onte comín fora da casa, non é como di o PSOE porque fun de viaxe de excursión a Cruces. Non, non. Estiven nunha reunión con Nava Castro, estiven no Parlamento, fun á Consellería con empresaria máis con Karen, e de volta viñamos para aquí e comemos o menú do día os 3 xuntos, de acordo?
Eu non ando facendo ninguna jatoelada por aí, como vostedes queren poñer constantemente. Por lo tanto, pois, por favor, pidolle ese respeto que eu creo que con vostedes o estou tendo. Señor Cuiña, aquí parece ser que o punto 3, que o transporte sabe que non nos van dicir, retire ese punto 3 e votamos a favor. Parecelle? Vale. Sí, no, espera. Bueno, Román, ti... Lo siento, no te he oído bien. Bueno, ahora o teléfono non me ha oído bien. A ver, espera un momento, por favor. Sí, non te preocupes. Ben, se me permiten, no pleno, señora Montoto, ningún problema. En aras do consenso retiramos o punto 3 e agradecemos ao grupo do goberno o voto afirmativo a cara a nosa moción. Mire, eu insisto, podíamos sacar un montón de cousas se quixésemos facer dano. Por que agora non fan pois precisamente desinfeccións cando estaban facendo con 12 casos? Habría un montón de casos, e son circunstancias que eu entendo. Se tiveron algún tipo de problema dende un punto de vista de facturas económico coa empresa coa que se xestionou este tema porque querían cobrar unha cantidade que vostedes non querían pagar, que eu estou a favor do que dixo o Concello en este, polo que me contan, de pagar menos. Vale. E entón, nós non quixemos facer precisamente guerra con temas que ao mellor con outro tipo de oposición podíanse facer e queríamoslo aclarar. E efectivamente, hoxe pásame tamén, como a señora Montoto, o dato de que en Lalín hai 51 casos. Insisto que non vayamos moito polo tema de, bueno, está ben vender optimismo, eu eso comparto, vale? Pero sabe que mañán poden aumentar por desgraza outra vez e polo tanto que temos que manter entre todos, sobre todo a firmeza e seriedade e pedir a responsabilidade. Eu non me vou meter no tema de policía de balcón, eu creo que foi explicado e seguramente pois podense interpretar as cousas en un sentido ou en outro, pero sí apelar a todos os que nos estén escoitando a responsabilidade, que é o máis importante, porque desa responsabilidade é onde sairá o triunfo desta situación tan caótica para todos. Vale, e moitas gracias por votar a favor. Román, eu se che dou un minuto ben, pero non te enrolles, porque xa está ben de que outros levemos a fama. Xa está ben. Xa está, non? Bueno, pois un minuto a partir de ahora, alcalde. Mire, eu sinto moitísimo que non voten a favor da nosa moción, porque a verdade que eu creo que é unha moción, como facemos os socialistas sempre, ben argumentada, seguramente usted non leu o argumento, pero a señora Eva Montoto sí, e, polo tanto, por unha alusión que eu quero facer, é dicir, nós non inventamos da policía de balcón, señor Crespo, iso é público, é notorio. É dicir, que o poñamos nun documento, pois tampouco a usted debe parecerlle tan mal, porque iso non o inventamos. Tennos que creer, e usted sabe perfectamente eso. Mire, e termino. Queríamos vostede que eu non uso calificativos que uso habitualmente vostede. E digo yo tamén, non me gustan. É dicir, nós somos de distinto partido, pero nos respetamos toda a vida e nos teremos que seguir respetando os anos que nos quedan. Por lo tanto, a min, sinceramente, non me gusta, eu non sei se houve algún calificativo deso, inventou, creo que o dixo vostede, non o dixemos os socialistas, que creo que sempre temos o máximo respeto. E por último, de verdad, se fai 5 anos que pasou algo, o desconozco nos termos que vostede plantee, non sei, xa lle digo, eu non me sinto aludido neste caso porque teño que sentirme aludido, lóxicamente, por meus feitos. Moitas gracias. Vamos a votar. Votamos primeiro, como son votos distintos, votamos primeiro a moción de compromiso co retiro do punto 3 porque eses datos non os podemos ter, serían ilegales. Que eso defendió eu. Cando vos votastes a min, Rafa, cando vos votastes a min a da oposición, cando eu pedín ter datos dos positivos de Lalín, acordo-me, sabe como se votou a mí. Sí, pero verás, pero como se votou a min? Sin embargo, agora o señor Santalla pide o mesmo. Por favor, que hai que ser un pouquinho máis... Coño, que non podemos ter eses datos, non podemos ter a lei de protección de datos e máis a lei de non sei que sanitaria impide uno dúas leis. Bueno, pois ou cambiamos as leis... Pero os datos publicanse ben. Pero se ti vai fazer un PCR, ten que che dicir que fulano non vai fazer un PCR, xa non se pode saber.
Pero, Non. Crespo, alcalde, agora xa se publican os datos, pero que fai 15 días publicaba os periódicos. O nombre non se poden publicar. No, os datos agora sí, agora xa o señor Piña acaba de dicilos, a señora Eva Montota acaba de dicilos. A ver. Déxame a min, non? Venga, non te preocupes, está bien. Ya controlo total. Fala cousa regular igual. Veña, non te preocupes. Vamos a votalo. Vamos a votar primeiro a moción de compromiso. Paco Vilariño. Bloque a favor. Señor Cuña a favor. Santalla. A favor. Nos a favor. Apróbase por unanimidade. Vamos a votar a do PSOE. El señor Vilariño. A favor. Señor Santalla. Sí, a favor. Bueno, perdón. Señor Santalla, a favor. Señor Cuña, Partido Popular en contra, queda rexeitada. Imos co punto 11. Moción de PSG-PSOE para solicitar a elaboración de biogás a través do residuo da depuradora municipal. Ten a palabra, señor Santalla. Cídanllenseme aos 3 minutos, por favor, vale? Señor Santalla. Sí, María. Vai a defender María. A María, que María? Mariluz. Mariluz. Santalla. Mariluz. Mariluz. Ten a palabra. A ver, a moción do biogás. O COVID está nos demostrando a moita xente que a natureza devolve os paus que lle damos. Entonces, presentámola agora porque agora mesmo hai un plan director para o saneamento do centro urbano de Lalín. Crespo, creo que tes que apagar o micrófono para que non haya retorno. Agora mesmo plantexámolo porque está o plan director para o saneamento do centro urbano de Lalín e acaba de a Unión Europea aprobar fondos de recuperación polo caso do COVID. Entonces, hai medidas que se aplicaron xa desde fai moito tempo, que foron introducíndose pouco a pouco e aprendemos como eliminar os vertedoiros, facer un tratamento de augas residuais. Vos tamén falades moito do alumeado sostible, que son medidas que se foron implantando desde a Unión Europea e agora vemos a utilidade. Eu son das que opina que unha obtención de recursos a partir dos residuos acabará tamén sendo obrigatorio, inda que agora sexa opcional. Plantexamos a creación da planta de biogás para obtelo xa sexa como combustible de vehículos, como combustible de calefacción, como xerador de electricidade. E, ademais, hai casos tanto en España como en Galicia. Por exemplo, combustible de vehículos na Coruña. Vou ler aquí unha nota que di: la depuradora de A Coruña podría generar biometano suficiente para abastecer a 1.400 coches diarios solo con sus residuos. Como combustible de calefacción e xerador de enerxía en Vitoria-Gasteiz, hasta el 50% de la energía que consume la depuradora se extrae del biogás producido por ella misma. Y además, el calor residual de los motores permite calentar los residuos y coadyuvar en el proceso de digestión. Tamén en Lalín temos un exemplo, inda que só é con xurros, que o de Mouriscade, que implantastes vos, inda que probablemente a planta este obsoleta xa, de fai demasiados anos e a tecnoloxía avanzou bastante. Entonces, creemos que plantexar unha planta de biogás ao lado da depuradora dun tamaño proporcional reduciría bastante a pegada ecolóxica do concello e iso traería varias ventaxas. A primeira, que baixaría bastante o volumen do residuo, de modo que o transporte a Somozas tamén baixaría a concentración, a cantidade de CO2 emitido, neutralizaríase un residuo perigoso, xa que os lodos de depuradora teñen alta concentración de patóxenos e de metais pesados. Entonces acabaría ocupando... Pasaron os 3 minutos, despois vas ter outra intervención. Estou acabando, quédame dúas cousas. Evitaríase a emisión de gases invernadoiros de modo incontrolado e conseguiríase os obxectivos da PACE. Non nos custaría nada porque están os fondos de recuperación europeos que, polas características, serían perfectamente conseguibles, entonces consideramos que é unha moción que simplemente se debería aprobar por todo o mundo, por unanimidade. Xa está. Xa está.
Moitas gracias. Vamos co turno de portavoces. Señor Vilariño, ten a palabra? Non. O señor Vilariño non fala. Compromiso. A quen lle dou a palabra, Rafa? Ten a palabra... A ver, se vai isto por arriba. Espera, non é que non me corre a rodiña isto. Ai, Dios mío. Carlos. Isto, a ver, non corre para arriba porque quero chegar ao señor Cuña, non me chega. Está para baixo. R. Sí, claro. Pero o señor Cuña tiña que ser na C, non na R. Pero non vai que non corre. Menos mal que estamos acabando. Ahora, Rafa, ten a palabra. Como decía, é simplemente para anunciar o noso voto positivo á moción dos compañeros e compañeras do PSDG, nada máis. Moitas grazas. Un momento, por favor. Abelino Souto ten a palabra. Ben, bons días de novo. A verdade é que a moción que presenta o Partido Socialista parece-nos unha moción de quedar ben, é interesante, pero a verdade da maneira que falou vostede, dito así rápido, que parece hasta fácil de facer. Casi parece xa que temos aquí os cartos do fondo esperando nunha hucha, cando ainda algúns países da Unión Europea parece que se botan xa atrás deses fondos de recuperación. Independentemente deso, vostedes non puñeron na moción algúns datos que lles vou a dar eu para un pouco situarnos no do que estamos a falar, non? Estas plantas de biogás en España, a maioría están como experimentos pilotos, que están ben, pero polo momento a súa rentabilidade, como está o marco normativo, é a que é, a existente. En Europa, actualmente hai unhas 18.000 plantas de biogás instaladas. En España tan só temos unhas 50 e, como vostede ben dixo, unha das máis importantes está en Coruña. En Lalín, efectivamente, temos unha situada desde o ano 2013 que se fixo con Energy Lab, que, por certo, que é a que suele financiar estas plantas. En Lalín xa ten unha planta e, se lle digo a verdade, eu non teño moi claro que queira instalar unha segunda despois de que actualmente parece que está media abandonada, ou polo menos nós pouco sabemos dela, sobre todo estes últimos 5 anos. Mira, unha planta asociada á depuradora, como a que plantea vostede, pode superar con creces os 2 millóns de euros, máis proxecto, máis mantemento, máis, por suposto, en torno a unhas 3 hectáreas de terreo que farían falta para situala. Vostede fala de que van sair unhas axudas, pero que a día de hoxe non hai absolutamente nada aprobado nin concretadas. De feito, os acordos tomados parece que agora xa hai quen se pon en contra daqueles acordos que tiñan para os fondos europeos. Mire, decide tamén que se informen porque o plan director está rematado. Entón non ten sentido xa o que piden vostedes no punto 1, porque actualmente o plan director, desde fai xa uns meses, está terminado. Co consecuente, ese punto 1 da súa moción xa non ten sentido. Logo, no punto 2 piden que apaguemos con fondos municipales un anteproxecto para unha planta que vai ter unha financiación moi complicada e que neste momento non ten sentido. Mire, sabe o que suelen pasar con esas plantas? Abelino, vaya terminando, por favor. Termino ahora mismo. O que suele pasar con esas plantas, e seguramente o señor Santalla nos poida decir, en países como a Alemania, que eu fun a moitas granxas, téñenas, porque lles é rentable. E sabe o que lle acaban botando? Botan hectáreas e hectáreas de millo, ensílanos, para despois botalos á fermentación anaeróbica, porque lle é rentable económicamente, pero non para reducir residuos. O que si lles digo... Gracias, Abelino. Despois ten o segundo turno. Vale, decir que imos a votar en contra. Vamos ahora con
Volvo a olvidar a Mariluz. Ay, Dios mío. ¿Dónde está? Ahí. Mariluz, ten a palabra. Mariluz, pisa Ahora o sí, micrófono, por favor. Ahora Vale. sí. Antes non. A ver, estásme dicindo que como hai poucas a nivel España, entonces é mellor non poñela en la LIN. Non vai a ser que vayamos de primeiros ou de primeiros, non, pero nun puesto avanzado en algo. É mellor ir de últimos e sempre andar ao final. Dis que non é interesante, é moito mellor que o metano se produza dun modo incontrolado e saia á atmosfera e estemos aumentando a cantidade de CO2 e de metano exposto. Nós o que dicimos é que se pida o proxecto para pedir a axuda, non estamos dicendo directamente que se faga, se non me confundo. E queremos pedir unha axuda para facer esa planta, tampouco estábamos pensando en plantexalo. E non sabíamos que estaba o plan director, por eso puxemos o punto 1 por se non estaba e o punto 2 por se si estaba. É simplemente a facer un anteproxecto e facer un anexo ao plan director. E respecto a... creo que nada máis. É o que lle tiña que contestar a Avelino. Non sei se ten algunha outra pregunta interesante. Xa está. Moitas gracias, Mariluz. Turno para Paco Vilariño. Non intervén. Turno para Rafa. Non intervén. Turno para Avelino. Ten a palabra, Avelino. Moi brevemente. No punto 1, como dixen, xa non ten obxecto porque é onde se refire ao plan director, e no punto 2 solicita o Concello que desempeñe. Entón, como comprenderá, solicitando o Concello que desempeñe o anteproxecto, entendemos que o quere facer con fondos municipais. En todo caso, como xa lle dixen, vamos a votar en contra desta moción e nós, por suposto, que nos vamos facer cargo do que nos compete en materia medioambiental e asegúrolle que dentro de para o ano 2023 poderemos ver os alcantarillados que leva feito este goberno e o que leva traballado en auga e o que leva traballado en materia medioambiental. Eu xa, como non houve máis réplica, tamén xa termino o meu turno de intervención dicindo que eso, que votamos en contra. Moitas grazas. Moitas gracias, Avelino, moitas gracias a todos. Vamos a votala. Paco Vilariño. Paco Vilariño a favor. Señor Cuña a favor. Señor Santalla a favor. O Partido Popular en contra. Queda rexeitada por maioría. Sí, ben, nós aquí o que pedimos é, vamos, de dotarnos de, bueno, as traballadoras do SAF, de dotalas dunha ferramenta que lle garantice que se cumplan ni máis ni menos cos seus dereitos laborais, ni máis ni menos co convenio que teñen escrito. Isto é o nivel de debate que o BNG está plantexando aquí. E se se plantexa aquí porque evidentemente isto non se cumple, e se se plantexa aquí é porque evidentemente para o BNG é fundamental que así sexa. Nos entendemos, ademais, co mal endémico desta situación pois, que se acaba de facer, de feito, no anterior pleno, é a privatización deste servizo, non? Eu creo que é un servizo que tiña que estar municipalizado, pero non quero entrar nese debate porque é un debate no que quero sumar. Non vou nin na exposición de motivos, nin na propia moción, vai unha mala palabra sobre este goberno porque obviamente quero que apoyen e que se forme esta mesa. Unha mesa e vamos, que estaría constituída por tres partes. Por un lado, a parte, obviamente, do goberno, por outra parte, a empresa e por outra parte,
representantes das traballadoras que elixiran elas libremente e que non, obviamente, poderían ser rotatorios, non sempre as mesmas, non? Non estamos ante unha situación que, con total sinceridade tamén, quero dicir que eu descoñecía e que me achegaron as propias traballadoras e que me pareceu de extrema gravidade, e eu creo que hai dos planos, o político, que é no que estamos agora traballando, non? Coa presentación desta proposta e, obviamente, o sindical, que tamén ten que ter o seu percorrido e non pequeno, por certo. Eu, neste tema, tamén quero agradecer a Paz públicamente e que eu non son moi dado máis a Paz a agradecerlle as cousas e non a darlle diario, pero en todo caso a información tamén que facilitou. E ela sabe que nós aquí non politizamos este tema, sino co que nos move, e así yo dixen, pois é que isto, cuestións que están pasando gravísimas, non volvan a pasar, porque entendemos que é tan importante que o servizo que o Concello de Lalín presta a través do SAF teña unha boa valoración, como quen consigue que teña esa boa valoración, que son as traballadoras do SAF, teñan unhas condicións dignas de traballo. Iso para nós é fundamental. E, evidentemente, isto nada ten que ver coas traballadoras municipais do Concello de Servizos Sociais que fan un traballo que, obviamente, eu valoro dun xeito destacado. Por lo tanto, é de recibo e non pode pasar que descuidemos a que nos coida. Non pode pasar que teñamos unha posición de equidistancia entre a administración e a empresa a hora de impartir este servizo. Non podemos despreocuparnos dun servizo que é tan importante, un dos servizos económicamente dos máis potentes que este Concello ten, pero que humanamente tamén, pola finalidade que cubre, obviamente, eu creo que ninguén discutirá isto, o máis importante, e que nese sentido, para nós, é fundamental que a xente, as mulleres que imparten ese traballo, que teñan garantido as súas condicións, que, desde logo, o Goberno, sexa este outro, vou rematando e incluso... Sí. Como? Non, remato enseguida. Entón, a cuestión, insisto, isto vai dar moito máis que falar, obviamente por parte do BNG, non vai ser esta ocasión, senón para a semana, pero en todo caso pídolle que aproben esta proposta porque creo que é moi necesaria vista a situación que hai. Moitas gracias. Turno para Román Santalla. Non interés. Rafa, non interés. Paz. Paz, tes a palabra. Paz. A ver, Paz, tes a palabra. Paz. Ahora sí, é que non tiña audio. Bos días de novo. Bueno, vaya por diante que nós esta moción a vamos a votar a favor, non porque o consideramos necesario nin imprescindible, nin moitísimo menos, porque consideramos que no pliego de licitación queda reflexado xa que a empresa resultante da nova adxudicación pois vai a ter que cumplir estrictamente e a todo o detalle íntegramente o convenio laboral concreto do Servicio de Axuda no Fogar, pero non así, e non queremos escatimar ningún esforzo para volcarnos e exixir que así se cumpla. Para nós tamén sería garantía deste convenio que se vai a cumplir, porque tamén queda reflexado que van a facerse seguimento por parte dos técnicos municipais, tanto dos específicos que xa lle corresponde
dentro do ámbito da Consellería de Política Social, pero ao mesmo tempo tamén dentro dos servicios de inspección que ten esta casa. Pero non considerando aínda que poida ser suficiente, porque vamos a vivir tamén en breves días unha subrogación de todo o grupo de traballadores que a empresa, que presumimos que todo conduzca hasta o final, porque todavía ainda non está resolto a adxudicación definitiva, ainda estamos todavía en prazo para que se poida asignar ese contrato definitivo. Queremos que se faga dentro da normalidade, o que se considera que a subrogación ten que ser, e que ao longo da vixencia de todo este contrato, pois todo o que necesitan as traballadoras, tanto económicamente como en apoios que sí son necesarios en todos os servicios, pero donde hai un desgaste persoal e emocional polo traballo que están a desenrolar, queremos que sexa ao 100%. Polo tanto, vamos a apoiar esta petición. Pediríalle, como vostede tamén xa mencionou, que non fagamos política con este servicio, porque a quen vai dirixido pois é o máis sensible que podemos considerar dentro de calquer concello e incluso polo montante económico. Todos, e eu a primeira, como responsabilidade que me toca en primeira línea, estaremos pendientes, estaremos da man tamén das traballadoras, pero sí que o deixemos fora da liorta política. A data que barallan no servicio de contratación é que xa o día 16 de decembro poida estar xa prestando o servicio a nova empresa. E pola miña parte, pois nada máis. Queda aprobado por unanimidade. Votamos todos a favor. É que isto esqueceche de dar, hai que darlle 3 votos de cada vez, 4 ou 5. Que rollo. Isto non volvemos a fazer así, nin de broma. Vamos a ver. Imos coa última moción do BNG, relativa á frecuencia do transporte. Ten a palabra o señor Vilariño. Ten a palabra. Sí, nesta moción nos pedimos nada novidoso, ni nada que desde logo que iramos ser máis que ninguén, pero, como sempre dicimos no BNG, non queremos que os nosos veciños e veciñas sexan menos, e, polo tanto, o que pedimos é que se restablezan as líneas de Santiago a Lalín ou de Compostela, de Lalín a Compostela ou de Compostela a Lalín que tiñamos anteriormente, non? E entendemos que, bueno, é indiscutible, non? Os lazos que temos estreitos coa capital do noso país, non? Tanto en termos sanitarios, empresariais, educativos, culturais, etc. E, polo tanto, é moi necesario que estas líneas se restablezan. Non pode ser, como denunciábamos fai un mes, que non houbera un último autobús a Lalín pola semana fora de Compostela a Lalín a 6 da tarde. Despois da nosa denuncia, puxose unha línea ás 8, pero aquí nesta moción pedimos que se recuperen as que había anteriormente, non? Que serían 2 máis nese tramo de 8 a 10, bueno, de 20 horas a 22, non? E así nos lo demanda moitísima xente de Lalín, e tamén entendemos que incluso os propios sábados, o último autobús que sai de Compostela para Lalín é ás 4 da tarde, por iso tamén aí pedimos que se aumenten as frecuencias dos mesmos, non? E isto está causando moitísimos problemas en termos de xente que estuda ali, que por cuestións sanitarias ten que ir porque dependemos evidentemente do chus, ou por cuestións laborais, non? E insisto, para nós é moi importante que isto se modifique e que recuperemos, insisto, nada novo que non tiñamos. E tamén, ao mesmo tempo, pola situación de COVID, e así tamén o denunciamos,
os pasados días, ver como a xente nos seus autobuses, sobre todo nas horas de máis demanda, vai afinada, non? Nos entendemos que hai que reforzar as propias líneas para evitar, nesta plena pandemia, que os buses vayan completamente cheos e que, polo tanto, non prime única e exclusivamente, como vemos que é así, o aspecto económico, sino que, desde logo, o aspecto de seguridade, que é algo básico neste momento, e máximo tamén, como si estamos falando, de ser o máis estrictos posible e respetuosos coas normas, pois tamén no desplazamentos de autobuses iso temos que garantizalo, non? Por tanto, isto é así resumidamente a proposta que facemos. Moitas gracias, señor Vilariño. Deixe-me silenciar. Turno ahora para o señor Santalla. Rafa, non intervés. Señor Santalla non intervén. Señor Buña. Ana Varela. Vamos a Ana Varela. Pero un momento, por favor, deixe-me localizar. Ana Belén. Ana Belén. É que Ana Belén non me salía. Si, ten a palabra Ana Belén. Activa o micrófono, por favor, Ana Belén. Espera. Ahora. Ana, xa podes falar. Activa o micro, Ana Belén. Activa o micro ti. Dalle o micro ti, Ana, que a min ponme aquí que presiona o micro. A ver, espera un momento, a ver, va a volver a solicitar. Xa lle dei. Volve a activar o micro, Ana, a ver se vai agora. Dalle o teu micro, Ana. Sí, xa lle dou. Ahora. Sí, Crespo, escoitarme. Sí. Disculpado, o que pasa que eu doulle, pero non me activaba, vale? Nada, sobre esta moción que presenta o BNG, dende Compromiso, sin duda que vamos a votar a favor, xa que consideramos que neste momento actual de pandemia, pois pasa máis por activar servicios que poidan mellorar a seguridade dos veciños e veciñas, e neste caso evitar a masificación pois no transporte e, polo tanto, nada que decir, estamos a favor desta petición de incrementar as frecuencias no transporte. Grazas. Gracias, señora Varela. Vamos a Eva. A ver, ¿dónde está? Eva Montoto. Eva, ten a palabra. Hola. Nada, nos pola nosa parte simplemente, comentar que vamos a votar a favor porque ben sabido por todos que obviamente cantas máis posibilidades haxa, pois mellor para... Que che votemos en contra de nin así, para todos, pero tamén pedirlle ao señor Paco Vilariño que por favor tampouco faga tanta demagoxia de decir que hai 4 ou 5 viaxes ao día de ida e 4 ou 5 de volta, cando calquera pode entrar na páxina de Bonbús e mirar que hai 8. Entón, que tampouco sexamos exagerados, que contemos a realidade conforme é. Pola nosa parte vamos a apoiala e de todos xeitos votamos un pouco de menos e votamos en falta que por parte da oposición, cando no pleno pasado se trouxo tamén algo bo para os veciños, como é a gratuidade para os menores de 21 anos e outros descontos no resto de viaxeiros, pois que non votasen a favor desa moción como nós vamos a facer en este caso. Pero, parece que non todos opinamos o mesmo. Pola nosa parte, votamos a favor. Paco. Votamos xa, podemos votar? Perfecto. Entonces vamos a votar xa estamos todos de acordo, perdón.
Votos, señor Vilariño, a favor, señor Cuiña a favor, señor Santalla a favor, e nós tamén a favor, apróbase por unanimidade. Os rogos e preguntas, mandádernlos a Secretaría. Xeral, por favor. Non, sí que hai, pero mándanchos a ti por escrito, vale? No, pero pásalles ao secretario. Secretario, vanche pasar os... ti tes preguntas, non, Santalla? Ti tes preguntas, Rafa? Rafa non ten preguntas. Ti, Paco, tes preguntas? Paco, tes preguntas? Vale. PSOE e BNG. Bueno, pois... Entón, vamos a ver. Esperad un momentiño que temos que arreglar isto do próximo pleno porque isto con esta tecnoloxía non vai ben. E ben, entón, señor secretario, levantamos a sesión, vale? Moitas gracias. Queda levantada a sesión. Grazas a todos. Finalizar la reunión para todos. Carlos, ¿puedo ayudar aquí a finalizar para todos?